Bueno, teño o IES Castelao por este lado e o Compañía de María polo outro. Moi bos días, benvidas e benvidos a este primeiro debate da xornada. Nada, o primeiro agradecervos que esteades aquí, porque sabemos o traballo que conleva vir, entón gracias a vos por seguir apostando por este programa e tamén aos docentes por acompañalos neste traxecto, no? Benvidos a este novo debate do Parlamento Xove 2025, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. O primeiro que vamos facer é o sorteo de posturas, así despois tedes un ratiño para organizarvos e xa podedes ir comezando, vale? Se me acompaña un representante de cada equipo, sí? Vale, xenial. Colledes, ensinades á cámara. Favor, e en contra. Perfecto. Pois, pódeste quedar con el, non te preocupes. Tras o sorteo de posturas, decidiuse que os compañeiros do Compañía de María van facer a postura a favor e, polo tanto, os seus compañeiros do IES Castelao realizarán a postura en contra. No dilema que nos trae nesta fase aquí, que é si lle compensa realmente a Europa apostar pola reindustrialización. As persoas que formamos parte do equipo de xurado e que estamos aquí para valorar este encontro somos Coral Martín e a que vos fala, Natalia, e pola miña parte nada máis que engadir. Espero que disfrutedes moito do que vai ser o debate e que teñades moita sorte. En el colegio, todos hemos estudiado cómo Europa lideró la revolución industrial, cómo en los hornos de Birmingham y las minas de Gales se construyó el futuro de lo que para nosotros ahora es el pasado, cómo los obreros europeos lideraron esta revolución industrial. Y es por ello que la pregunta es si Europa debería de reindustrializarse. Bueno. Buenas tardes, mi nombre es Marta Torres y soy la encargada de realizar la exposición inicial en este debate, en el que mi equipo, Sofía Cambre, Mariana Saavedra, Inés Armenteros y yo nos posicionamos totalmente a favor respecto a la pregunta planteada. Es decir, consideramos que Europa debería de reindustrializarse. Pero antes de continuar con nuestros argumentos, vemos necesario matizar el significado de la pregunta. Y es que la Real Academia Española define reindustrialización como el conjunto de medidas gubernamentales adoptadas para resolver una crisis industrial. Apostar, como confiar en una persona, idea o iniciativa que entraña cierto riesgo. Compensar, como ser suficiente para que una persona considere bien empleado su esfuerzo. Y por último, consideramos Europa como la Unión Europea, en tanto aquí es una región económica diferenciada de otras como puede ser Rusia. Por todo esto, el debate girará en torno a si Europa debería o no reindustrializarse, postura que defendemos con nuestros tres sólidos argumentos: independencia económica, camino a seguir y reducción de la desigualdad. Todos ellos bajo la misma tesis: el sueño de las opciones no es más que ello, un sueño. En nuestra primera argumentación alegamos que la reindustrialización es clave para su independencia económica. Reducir la dependencia de potencias como Rusia, Estados Unidos o China fortalecería nuestras cadenas de suministro, lo que reduciría el riesgo en crisis globales, como fue la pandemia o como es ahora la guerra de Ucrania. Esto se refleja en el informe realizado por Mobile World Capital Barcelona, donde se concluye que esta vulnerabilidad de Europa por su dependencia exterior convierte la reindustrialización en una necesidad, no en una opción. En nuestro segundo argumento, defendemos que la reindustrialización en Europa debe centrarse en la calidad y no en la cantidad. Debemos liderar los dos grandes cambios de nuestro tiempo, la conversión a las energías renovables y la digitalización. Y es que no podemos depender de las energías fósiles, porque cuando se acaben, que les aseguro que lo harán, nosotros seremos los mejor preparados. De hecho, la Unión Europea ya ha lanzado iniciativas como el Green Deal Industrial Plan, enfocado a orientar la competitividad de las industrias limpias europeas y acelerar la descarbonización. En nuestro tercer y último argumento, alegamos que la reindustrialización puede impulsar el desarrollo de las regiones más desfavorecidas en Europa, ya que al llevar fábricas y empleos de calidad a estos lugares, reduciríamos la brecha con los países más ricos, fomentando la igualdad de oportunidades. Un ejemplo es la inversión manufacturera en Europa del Este, lo que ha convertido economías como la de Eslovaquia en el principal inversor de automóviles per cápita del mundo. Y por estos tres argumentos, independencia económica, camino a seguir y reducción de la desigualdad, nos reafirmamos en nuestra sólida tesis. La opción, el sueño de las opciones, no es más que ello, un sueño. Y es que, señoras y señores, ¿cómo no nos vamos a reindustrializar ante la situación global en la que nos vemos inmersos? Y es que estamos más cerca que nunca de una tercera guerra mundial, con Rusia cortando suministros a Europa, concretamente a Alemania, la cual ella sí que ha reaccionado remilitarizándose, y por otra parte Estados Unidos imponiendo aranceles al resto del mundo. Por lo que, señoras y señores, la pregunta del debate no debería de ser si Europa debería de reindustrializarse o no, sino ¿acaso tenemos opción de no hacerlo? Muchas gracias. Moitas gracias, Marta, por introducir a postura do teu equipo. Cando queira o equipo en contra tamén pode facer a súa exposición inicial. Ninguna sociedad puede ser feliz y próspera si la mayor parte de sus habitantes son pobres y miserables. Esta es una frase del filósofo y economista Adam Smith, y lo que nos recuerda es que en una organización social como la de un país hay algo más que su economía, y es su gente, su población, ya que es el reflejo directo de una nación. Yo soy Germán y este es mi equipo conformado por Alba, Lucia y Gael, y vamos a representar al Castelao en esta postura, en contra de la reindustrialización. Apoyándonos en nuestra tesis, la reindustrialización no es desarrollo, es destrucción, y en estos tres argumentos. Un primer argumento social, un segundo argumento económico y un tercer argumento ambiental. Empecemos por el primero de ellos, el argumento social. Y permítanme para ello hacerles una pequeña pregunta. Si ustedes están a favor de una reindustrialización, ¿están también a favor de la proliferación de una sociedad extremadamente materialista y consumista? Esto lo afirmamos apoyándonos en el ensayo filosófico La felicidad paradójica de Gilles Lipovetsky, en el cual se expone que exponer a una población a un desarrollo tecnológico e industrial tan grande fomentaría la pérdida de la felicidad real, es decir, fomentaríamos la felicidad falsa y materialista, que no realiza a las personas tal y como deberían, haciéndolas sentir vacías. Y es una prioridad para nosotros apoyar el bienestar de la población. En nuestro segundo argumento exponemos el argumento económico, en el cual exploraremos la idea de que, si ustedes quieren realmente preocuparse por la economía de Europa, están mirando en la dirección equivocada, ya que podemos verlo como una pirámide, en la cual los sectores primarios y secundarios serían las bases, con los terciarios en las partes superiores. Y en una pirámide, si quieren ustedes aumentar pisos superiores, deberán primero establecer una base sólida. Y es que el problema actual de Europa es que carecemos de una base. Esto lo apoyamos en que las actuales empresas están buscando sus materias primas fuera del continente. Esto hace que lo que debería ser un beneficio para Europa estaría desestabilizando y desfavoreciendo a nuestra economía. Esta preocupación la podemos ver en los propios Objetivos de Desarrollo de la Unión Europea para 2030, en los cuales se incluye el aumento de la industria primaria para abastecer a una población. Y con esto pasaremos a nuestro tercer argumento, el argumento ambiental. Y es que es tan simple como suena. Si nosotros aumentamos nuestra industria, aumentamos también nuestros residuos y nuestra contaminación. Y es que sé que ustedes podrán decirme que existen muchas medidas europeas que regularían este desarrollo, pero como podemos ver en esta evidencia, actualmente hay una gran contaminación de residuos textiles en Europa, de la fuente Agencia Europea de Medio Ambiente. Si actualmente tenemos esta cantidad de residuos, Nos asegura que nun futuro con una reindustrialización seguirá siendo así. Debemos preocuparnos, por lo tanto, por nuestra economía, por nuestra población y por nuestro medio ambiente. Y es que la gente, al final, acabará comiéndose aquello que le demos. Y nosotros debemos de estar seguros de darles aquello que merecen. Una buena Europa, una Europa en la que se merezcan estar, una Europa en la que se sientan seguros, felices, en un ambiente próspero y rico. Es por eso que reafirmamos que una reindustrialización no es desarrollo, es destrucción. Destrucción de nuestro medio ambiente, de nuestra economía y de nuestra estabilidad. Y es que la reindustrialización es un sacrificio para todos, incluso ustedes, cotidianamente. ¿Estarían dispuestos a sacrificar los cómodos precios del Made in China que tenemos actualmente? Lo podemos ver en un montón de ámbitos y por eso reafirmamos que una reindustrialización no es desarrollo, es destrucción. Muchas gracias. Moitas gracias a ti, Germán, pola exposición inicial. Cando queira o equipo a favor pode comezar ca súa primeira refutación. La reindustrialización es la herramienta del futuro que permitirá a Europa impulsarse sobre las demás potencias mundiales, proporcionándole la independencia necesaria para poder progresar hacia un futuro digno. Buenos días, mi nombre es Malena Saavedra y soy la encargada de realizar la primera refutación argumentativa en este debate, en el que mi equipo y yo nos posicionamos completamente a favor ante la pregunta planteada. Es decir, consideramos que Europa sí debe optar por la reindustrialización, afirmación que defendemos con nuestros tres sólidos argumentos: la independencia económica, el camino a seguir y la reducción de la desigualdad. Todos ellos bajo nuestra tesis. El sueño de las oportunidades no es más que eso, un sueño. En primer lugar, me gustaría hacer mención a su tercer argumento ambiental. Pues bien, en nuestro segundo argumento, camino a seguir, nosotros mencionamos que Europa no debe de optar como una reindustrialización como la que creamos hace 100 años. Debemos liderar una reindustrialización basada en las nuevas tecnologías, en la ecología, en las tecnologías verdes. Debemos realizar una transición hacia lo novedoso, hacia lo ecológico, hacia lo que tenemos que manejar para crear un mundo con el que podamos contar. Actualmente, la Unión Europea cuenta con instrumentos como el Fondo Next Generation EU, que cuenta con 750 millones de euros pospandemia, en el que muchos planes nacionales incluyeron apoyo a la industria verde y nacional. Esto es lo que nosotros queremos potenciar, aquellas iniciativas que vayan a defender cómo el mundo debe de progresar hacia un futuro limpio, verde, en el que sepamos generar una industria que proteja nuestro mundo. Porque sí, queremos crear una industria y estamos de acuerdo con ustedes de que hasta ahora no lo hemos hecho bien, pero tenemos que tener conciencia de cómo lo hacemos. Tenemos que tener cuidado con nuestro mundo, porque solo hay uno. Y por mucho que generemos una industria, si generamos una industria como lo hemos hecho hasta ahora, no funcionará. Pero con una nueva industria, como indicamos en nuestro argumento, camino a seguir, nuestro mundo podrá progresar. ¿Sí? Están ustedes hablando de las ayudas para intentar enfatizar. Las energías verdes, pero ¿cómo se financiaría una reindustrialización sin aumentar significativamente la deuda pública o los impuestos? Nosotros creemos que la reindustrialización es algo en lo que tenemos que invertir para luego poder potenciar todo eso que hayamos invertido. Tenemos que utilizar todo eso que hemos invertido para crear una nueva industria que vaya a merecernos la pena. Debemos de invertir para luego recoger lo que hemos sembrado. Tenemos que hacerlo en vista del futuro. Ahora sí, me gustaría continuar con nuestras argumentaciones. En nuestro primer argumento, referente a la independencia económica, afirmamos que es indispensable para el futuro de Europa que sea autosuficiente, ya que a lo largo de la historia Europa ha dependido en gran medida de otras potencias y países fuera de la Unión Europea como China, Rusia o Estados Unidos, para productos clave como lo son la tecnología y las materias primas. Reindustrializar Europa le permitiría formar alianzas más equitativas con otras economías clave, en lugar de depender de países de fuera de la Unión Europea. Como lo ha demostrado la crisis por la pandemia y la guerra de Ucrania, Europa ha mostrado grandes vulnerabilidades ante interrupciones globales en la cadena de suministros, ya que según la Comisión de la Unión Europea, el COVID-19 demostró que interrupciones en las cadenas globales pueden dejar a Europa sin productos esenciales, lo que mostró el riesgo de depender de esas fábricas lejanas para insumos críticos. Como respuesta, la Unión Europea busca garantizar el abastecimiento propio en sectores estratégicos. Esto vemos en planes como el EU Chips Act, un plan de 43.000 millones de euros para impulsar la producción de microchips en Europa, duplicando su cuota global del 10 al 20%. En nuestro segundo argumento, camino a seguir, afirmamos que la reindustrialización es una herramienta esencial para la economía europea, ya que industria es sinónimo de innovación y futuro. Por esto, debemos crear una industria con la que podamos contar, un futuro que podamos ver. Europa no debe pretender competir con aquellas grandes focos industriales que lo han sido durante los últimos 100 años y lo siguen siendo a día de hoy, sino que debemos potenciar aquellas cualidades que nos hacen destacar frente a otras industrias. No tenemos que generar una mayor producción, sino que lo tenemos que hacer mejor, ¿sí? Están hablando de dejar de depender tanto de otros países, pero ¿cómo competirían las nuevas industrias con países que ya tienen costos de producción más bajos y cadenas de producción mucho más eficientes? Me gustaría recordarles que los costes de producción bajos no son más que debidos a la explotación de gente que está trabajando bajo condiciones insalubres, horas de trabajo inhumanas y desde edades muy tempranas. No queremos promover una industria en la que dependamos de explotar a gente para proliferar. Queremos crear una industria basada en los derechos humanos. No podemos plantearnos la duda ante si reindustrializar o no, porque no podemos esperar a estar obligados. Europa debe de unificarse, convirtiéndose en un núcleo fuerte y unido. Y es por eso que nos reafirmamos completamente a favor. Muchas gracias. Malena pola refutación. Teño que dar un aviso ao IES Castelao por facer unha pregunta dentro do minuto protexido. Como sabedes, de momento non, bueno, o sea, non vai ser unha penalización, pero bueno, de momento tedes un aviso, vale? O sea, por si acaso recordo que no último minuto non podemos facer preguntas e a penalización vai caer no equipo que faga a pregunta, vale? ¿Realmente necesitamos más fábricas, más producción y más bienes materiales en un continente que ya está saturado de consumo? Buenos días a todos y a todas. Mi nombre es Alba y junto a mi equipo me encargaré de refutar la primera parte de este debate. Mi equipo y yo nos posicionamos firmemente en contra de la reindustrialización de Europa, como bien afirmamos en nuestra tesis. La reindustrialización no es desarrollo, sino que es destrucción. Me gustaría empezar mencionando la tesis de nuestro equipo rival, que habla sobre que el sueño de las opciones no es más que un sueño. Como todos bien sabemos, los sueños pueden acabar convirtiéndose en pesadillas y la reindustrialización nos puede llevar a un futuro oscuro, contaminado y, como bien afirmamos en nuestra tesis, a un futuro destruido. Hablaban en sus argumentos, en el primer caso, de independencia económica y nosotros, durante la segunda refutación, mi compañera procederá a refutarlo con nuestro argumento ambiental. En el caso del segundo argumento, hablaban del camino a seguir, que procederemos a refutarlo con el ambiental. Y en el caso de la desigualdad, lo procederemos a refutar con el argumento social, que más tarde profundizará mi compañera Lucia. El proyecto de la reindustrialización se presenta como una solución ante diversos problemas, pero debemos observar también la cara B de todo el asunto, que muchas veces acabamos ignorándola. Un hiperconsumo masivo e irresponsable que nos domina como sociedad. Como bien señalaba la Escuela Europea de Humanidades en un artículo que trata sobre la sociedad del hiperconsumo, publicado a 4 de abril de 2022, hemos dejado de vivir en la era del hiperconsumo y hemos entrado en una era hiperconsumista. Un concepto relevante durante este contexto que me gustaría mencionar es la felicidad paradójica, que el filósofo francés Gilles Lipovetsky explora en su libro La felicidad paradójica, un ensayo sobre la sociedad del hiperconsumo. El hiperconsumo nos lleva a buscar la felicidad en una acumulación constante de bienes materiales, generando de esta manera una insatisfacción permanente en lugar de un bienestar. Este ciclo nos deja con un vacío emocional. Sí, supongo. ¿De verdad creen que Europa puede proliferar dependiendo de otras potencias y estando completamente a su merced? Como bien hablaremos posteriormente, nosotros hablaremos sobre un argumento prioritario, que posteriormente les explicaré sobre qué trata y contestaré su pregunta en ese caso porque creo que es más oportuno. Permítame ilustrar esta idea con un ejemplo. ¿Alguna vez se han visto un perro, un Golden Retriever, una raza que creo que todos los aquí presentes conocemos? Pues el peso corporal de este perro es de 26 kilos y el de este otro, un Beagle, es de 11 kilos. Según la Agencia Europea de Medio Ambiente, cada europeo consume aproximadamente 26 kilos de productos textiles anualmente y desecha unos 11 kilos aproximadamente. De los 11 kilos desechados, el 87% es incinerado o llevado a vertederos y apenas el 1% es reciclado adecuadamente. Un informe de Innocenti titulado Report Card 17, Lugares y Espacios, establece que si todos los países del mundo consumieran recursos al ritmo de los países de la OCDE y la Unión Europea, necesitaríamos el equivalente a 3,3 planetas terrestres para sostener este nivel de consumo. Y, señoras y señores, no tenemos 3 planetas, tenemos uno y debemos cuidarlo. Ante este panorama, mi equipo y yo planteamos dos soluciones. Reducir el consumo irresponsable, disminuyendo así la producción de residuos y fomentando una cultura de ahorro, y mejorar las condiciones laborales y sociales de los países productores. Reduciendo la demanda y siendo más responsables con nuestras compras, podemos influir positivamente en estas sociedades, mejorando sus condiciones laborales y sociales. Como hemos sostenido en nuestra tesis, la reindustrialización no nos traerá desarrollo, sino que solo perpetuará un ciclo de destrucción ambiental y social. Ahora permítanme preguntarles, ¿realmente creen que el consumo desenfrenado puede llevarnos a una sociedad más feliz o, por el contrario, está generando más insatisfacción en sus individuos? Sí, supongo. ¿No creen que el consumismo radica directamente de la educación de la sociedad y no de la industria, que es la que asegura el estado de bienestar europeo? Por ello mismo, lo que hacemos es proponer culturas que pretendan fomentar el ahorro, ser conscientes de lo que consumimos, de lo que compramos, de lo que producimos. Y por ello debemos fomentar esta cultura de ahorro de la que hablábamos para poder incidir de manera positiva en ciertas sociedades que producen lo que consumimos. Me gustaría ahora mencionarles nuestro argumento prioritario, el segundo argumento. Como todos los aquí presentes sabemos, ningún médico puede operar sin haber aprendido las partes del cuerpo estando en primaria. Tampoco ningún deportista puede llegar a ganar medallas olímpicas sin haber aprendido a andar estando en primaria. Todo lo más grande que tenemos siempre se basa en una sólida base que nos ha llevado cierto tiempo conformar. Por lo tanto, ninguna gran empresa puede funcionar sin el tan necesario y siempre olvidado sector primario. Este sector abarca todas las actividades relacionadas con la obtención directa de recursos naturales, siendo la base fundamental de nuestra economía. Un ejemplo claro es la empresa europea, ASML Holding, productora de máquinas de litografía de semiconductores, una compañía ubicada en Países Bajos que compra su materia prima a la empresa estadounidense Zimmer. Además, según Eurostat y el Centro Común de Investigación de la Unión Europea, entre marzo de 2022 y julio de 2023, Europa importó materias primas claves de Rusia con valor de 13.700 millones de euros. La economía no puede centrarse únicamente en la reindustrialización, sino que debe centrarse en una redistribución equilibrada de los sectores económicos. Por eso, debemos invertir en la formación y empleo en el sector primario, haciendo dichos trabajos más atractivos para las nuevas generaciones. Además, debemos también promover la modernización y la incorporación de tecnologías en la producción agrícola y ganadera, lo que reduciría la necesidad de mano intensiva de obra que muchas veces condiciona a los trabajadores en este sector. Ahora la verdadera pregunta es, ¿qué sentido tiene fortalecer y modernizar el tejado de una casa si los cimientos siguen siendo frágiles y anticuados? La base, el sector primario, debe ser el primer paso para garantizar un crecimiento económico sostenido y estable. Muchas gracias. Moitas grazas, Alba. Temos que dar outro aviso por mor dun desaxuste de tempo superior aos 10 segundos. Nada, isto comprende unha falta leve, pero de momento non preocuparse, vale? Tamén vos quero recordar que estades super perto do orador, entón cando este ocurrindo o turno, intentamos baixar o volumen en mesa, vale? Sobre todo pa non molestar a persoa que está falando. Cando queira o equipo a favor, pode proceder ca súa segunda refutación. La industria es el motor del futuro. Buenos días, mi nombre es Sofía Cambre y soy la encargada de realizar la segunda refutación argumentativa en este debate, en el que mi equipo y yo nos posicionamos completamente a favor ante la pregunta planteada. Es decir, consideramos que Europa sí le compensa apostar por la reindustrialización. Antes de explicar mi tercer y último argumento, me gustaría rebatir su primer argumento, el argumento social, en el que hablan que las nuevas industrias fomentarían una felicidad falsa y materialista. Pero es que nosotros, con nuestro tercer argumento, reducción de la desigualdad, también estamos, gracias a las industrias, generando nuevos empleos. Y además, cabe decir y cabe destacar que Europa ya tiene medidas para reducir esta desigualdad y de esta manera promover la felicidad social de sus ciudadanos. Me gustaría citarles. Europa ya tiene medidas como los fondos de cohesión, que os explico qué son. Los fondos de cohesión son instrumentos financieros de la Unión Europea destinados a reducir las diferencias económicas y sociales entre sus Estados miembros, que cabe decir son la mayoría de los países europeos, fomentando un desarrollo sostenible, lo que se relaciona con nuestro segundo argumento, camino a seguir. Debemos crear una industria verde y sostenible que sea el futuro de todos los ciudadanos europeos. También estos fondos de cohesión se dirigen a aquellos países que tienen un PIB inferior al 90%. Ahora sí, me gustaría relacionarlo con vuestro segundo argumento, el económico, donde habláis de una base sólida para poder establecer nuestra economía. La base sólida es la propia industria. Sin industria no somos nada. Sin industria no hay economía. Por lo tanto, debemos de tener esto en cuenta para generar una industria sostenible que genere empleos. De hecho, el impulso de las inversiones en energías renovables permitirá contar con 42 millones de puestos de trabajo en el sector, en todo el mundo, y para 2050 será 4 veces más que en la actualidad, 4 veces. Esto es un estudio de IRENA, en el que es la Agencia Internacional de Energías Renovables. Yo creo que si existen más trabajos, la gente estará más feliz porque podrá optar a aquellos trabajos que sueñan desde niños. Además, Europa ya está fomentando este desarrollo de energías limpias, como la Conferencia de las Naciones Unidas sobre el Cambio Climático en noviembre de 2021, donde cito que la Unión Europea impulsó avances significativos que sirvieron de inspiración para de otros actores de su entorno. ¿Sí? ¿Cómo abastecerían esas industrias? ¿Qué? ¿Cómo abastecerían las industrias de las que hablan? Nosotros nos basamos en una interdependencia económica, es decir, depender de aquellos países para materiales que nosotros carecemos simplemente por el continente donde nos encontramos, pero nosotros aportarles lo que a ellos les falta, porque así sería una relación de beneficio mutuo. Yo te ayudo a ti, tú me ayudas a mí. Eso sí sería nuestra industria. También me gustaría recalcar que, aunque Europa siga dependiendo, esta reindustrialización puede eliminar hasta largo plazo mediante alianzas y desarrollo local, como el European Raw Materials, que identificará barreras, oportunidades y opciones de inversión para desarrollar la capacidad en todos los países miembros. ¿Sí? De la manera que ustedes hablan, ¿no seguirían apoyando relaciones internacionales de desigualdad, como por ejemplo la que tenemos actualmente con Estados Unidos? Yo creo que debemos de fomentar la comunicación entre países y sobre todo a la hora de hablar industria, como está pasando en la actualidad con la invasión a Ucrania. Estados Unidos y Rusia están hablando de la paz en Ucrania sin la propia Europa. Esto no tiene razón, por lo que nosotros fomentamos este diálogo para así crear una industria verde, todos juntos, internacionalmente. Ahora sí, me gustaría empezar a explicar nuestro tercer argumento. El renacimiento industrial podría promover el desarrollo en áreas de Europa que aún están en proceso de recuperación económica, mejorando la igualdad de oportunidades y reduciendo disparidades económicas. La deslocalización industrial golpeó con más dureza a ciertas zonas, como las regiones de los Balcanes o Europa del Este. En el caso de Eslovaquia, la inversión manufacturera extranjera transformó su economía, convirtiéndole hoy en día en el primer productor de automóviles per cápita del mundo, gracias a industrias como Volkswagen, PSA, Kia o Jaguar Land Rover. La industria automotriz supone el 13% del PIB eslovaco y más de la mitad de su producción industrial. Por esto, podemos afirmar que una reindustrialización inclusiva tendría el potencial de reducir desigualdades territoriales, por lo que nos estamos basando en crear una economía europea que ayude a todo el mundo. No podemos plantearnos la duda ante si reindustrializar o no. No podemos. Por estos tres sólidos argumentos, independencia económica, camino a seguir y reducción de desigualdad, nos apoyamos en nuestra tesis. El sueño de las opciones no es más que eso, un sueño. Aprendamos de los errores del pasado. Creemos la industria del futuro. Muchas gracias. Moitas gracias, Sofía, polo teu turno. Cando queira o equipo en contra pode facer tamén a súa segunda refutación. Muchísimas gracias. ¿Es realmente la reindustrialización tan beneficiosa como nos intentan hacer creer? ¿O es acaso otra mentira más que tratan de vendernos para intentar enriquecer cada vez más a los ricos y empobrecer cada vez más a los pobres? Buenos días a todos, mi nombre es Lucia y les explicaré por qué la reindustrialización es uno de los mayores errores que podríamos cometer. Primeramente, comenzaremos por refutar los argumentos del equipo contrario. Un primer argumento de independencia económica que refutaremos explicando cómo ustedes pretenden aportar una independencia económica a estos países, ya como dijimos en nuestra pregunta planteada al principio de su antigua intervención, si todo, absolutamente todo lo que hacemos depende explícitamente de los recursos necesarios que haya en nuestro área geopolítica. Un segundo argumento de camino a seguir, que refutaré ahora brevemente cuando explique nuestro argumento medioambiental. Y un tercer argumento de la reducción de la desigualdad, que nosotros consideramos que es bastante inconcluente, ya que ¿cómo pretenden ustedes reducir la desigualdad dejando de lado países en los que dependen muchas veces de nuestra industria? Países como Indonesia, de los que somos uno de los principales socios comerciales, y prácticamente todas las exportaciones a Europa son a Europa. Antes de continuar, me gustaría hacerles una pregunta. ¿Por qué siempre hablan del mismo lado del debate? ¿Por qué no plantean el otro lado de la pregunta? Así que hablemos del otro lado de la moneda. Cuando hablamos de reindustrialización, siempre se suelen nombrar países como China, que es uno de los países mayormente reindustrializados del mundo. Un país que hace tan solo 75 años estaba sumido en la pobreza absoluta y que hoy en día es una de las mayores potencias mundiales. Sin embargo, ¿esta riqueza es tan así como nos la plantean o es tan solo una mentira? ¿Sí? ¿No creen que una relación de mutuo beneficio es lo que va a potenciar esa relación entre países y cohesión entre el mundo que dicen que necesita Europa? ¿Puedes repetir un momento la pregunta, por favor? ¿No creen que una relación de mutuo beneficio entre las potencias mundiales es lo que necesita el mundo para poder prosperar de una manera que prolifere su economía y su manera de funcionar? Nosotros consideramos que las relaciones de mutuo acuerdo. como las que tenemos hoy en día, en muchos casos no funcionan correctamente y que reestructurarlas sería algo positivo siempre y cuando lo hicieran bien, pero viendo cómo nos ha funcionado en el pasado, ¿creen ustedes realmente que esto funcionaría correctamente? Uno de los aspectos más negativos de la reindustrialización es la destrucción medioambiental, que muchas veces se olvida en el debate. Por ejemplo, en el 2013, estudios realizados por las universidades de Tsinghua y Pekín, en colaboración con el Instituto Tecnológico de Massachusetts, revelaron que la contaminación en el noreste de China reducía la esperanza de vida con un 5,5 años de vida. Y este es un dato antiguo, pero ¿qué hay de actualmente? ¿Cómo es el aire hoy en día que respira la gente a lo largo del mundo? Como pueden ver en estos dos mapas recogidos, proporcionados por el proyecto del Índice Mundial de la Calidad del Aire, podemos ver la diferencia entre los niveles en Asia, concretamente China, un país totalmente reindustrializado, y Europa. ¿Quieren realmente ustedes vivir en este futuro? Un futuro contaminado, un futuro en el que sus hijos tengan que salir a la calle con mascarillas, un futuro en el que no poder respirar tranquilamente. Sí. ¿No creen que somos lo suficientemente capaces de aprender de nuestros errores para crear una industria sostenible? Nosotros consideramos que de la teoría a la práctica hay un salto bastante grande. Siempre hay muchísimas empresas que monetariamente preferirían simplemente tener que pagar la multa antes que aceptar las consecuencias o cambiar para mejorar. Nosotros ahora procederemos a hablar del otro lado de la reindustrialización, que además de ser altamente contaminante, también está vinculada a proyectos económicos desmedidos y mal planificados. Forest City sería un ejemplo perfecto de esto, que un proyecto que costó más de 100.000 millones de dólares y se detuvo al 15% de su construcción debido a la falta de demanda. Según los datos sacados del artículo de la BBC del 26 de diciembre del 2023, escrito por el corresponsal de negocios para Asia, Nick Marsh. Y este es uno de los muchos ejemplos de ciudad fantasma, como la ciudad de Xinjiang, en China, construida por el Grupo Groenlandia. Estas fotos son de esta misma ciudad, abandonada, concretamente con más de 260 mansiones, según datos recopilados por el Wall Street Journal en su artículo del 22 de febrero del pasado año sobre la crisis inmobiliaria. Estos derroches monetarios no son solo una mala inversión económica, sino que también representan un gasto irresponsable de recursos y un daño irreversible a nuestro entorno. El costo ambiental de la reindustrialización es claro, un desperdicio de recursos y un aumento de proyectos fallidos. ¿De verdad queremos seguir apoyando este modelo económico que pone en peligro nuestra salud? Por todo ello decimos que no. La reindustrialización no es la solución. Como dice nuestra tesis, no es avance, es destrucción. Muchas gracias. Invertir os turnos, polo tanto, comeza a conclusión en contra cando queiras. Vale. Después de lo que hemos escuchado hoy aquí, solo puedo hacer una cosa, que es aplaudir. Pero aplaudir porque casi conseguís que creamos que destruir el planeta es lo correcto. Porque como decimos en nuestra tesis, reindustrializar no es avance, es destrucción. A las preguntas planteadas por mis compañeros, Respondimos que cambiar de relaciones porque Estados Unidos abuse de nosotros solo fomentaría que quedar en desigualdad con otras potencias como China o India. Y con nuestros argumentos fuimos capaces de debatir, porque en el primer argumento, el de tipo social, sostenemos que una reindustrialización solo alimentaría el hiperconsumo en el que ya estamos sumidos. Esto queda claramente reflejado en la obra que presentó mi compañera Alba, La felicidad paradójica, de Gilles Lipovetsky, y la cual explica que para mantener el nivel de consumo en el que estamos necesitaríamos 3,3 planetas, y solo tenemos uno. Nuestra propuesta para solucionar estos problemas fue clara: un consumo responsable, fomentar el ahorro y reducir los residuos. En el segundo argumento, el prioritario, mostramos con hechos y cifras que para que Europa vuelva a ser líder mundial con la reindustrialización, como dicen nuestros compañeros, no bastaría, porque para poder ser líderes tenemos que diversificarnos en los tres sectores: el primario, el secundario y el terciario, como otras grandes potencias. Y finalmente, en nuestro tercer argumento, el medioambiental, mantenemos que una futura reindustrialización en Europa implicaría su propia destrucción. Los estudios de 2013, que comentó mi compañera Lucia, realizados por la Universidad de Pekín con el ayudo del Instituto Tecnológico de Massachusetts, demostraron que los altos niveles de contaminación reducirían la calidad del aire y, en consecuencia, nuestra esperanza de vida 5,5 años menos de media de todos los europeos. No sé si ustedes quieren vivir 5,5 años menos de media, pero yo no. En conclusión, reindustrializar a Europa solo disminuiría nuestra calidad de vida y nos volvería y nos destruiría como palacio natural que somos, o yo considero, porque tenemos unos paisajes turísticos y naturales inigualables en todo el mundo. Y esta destrucción nos llevaría a ser una sociedad paupérrima. Como dijo el filósofo Adam Smith, ninguna sociedad puede ser feliz y próspera si la mayor parte de sus ciudadanos son pobres y miserables. Por todo lo expuesto aquí, mantenemos un rotundo no a la reindustrialización europea. O, ¿están ustedes dispuestos a destruir el único planeta que poseemos por anteponer el pensamiento basado únicamente en el dinero y en la felicidad de unos pocos por el sufrimiento de muchos? Muchas gracias. Moitas gracias, Gael. Como sabes, téñoche que dar un aviso por mor dun desaxuste de tempo. Ai, que me morro. Inda así, non vai repercutir en ningún tipo de penalización porque xa é o último turno. Cando queira a conclusión a favor, pode proceder. Oye. Procuremos más ser padres de nuestro porvenir que hijos de nuestro pasado. Miguel de Unamuno. Buenos días, soy Inés Armenteros y soy la encargada de realizar la conclusión en este debate, en el que mi equipo y yo hemos defendido la postura totalmente a favor ante la pregunta planteada. Es decir, consideramos que Europa sí le compensa apostar por una reindustrialización. A diferencia del equipo oponente, quienes han defendido lo contrario. Recordemos que ustedes, en su primer argumento, un argumento social sobre el bienestar de la población, ha quedado totalmente rebatido con los fondos de cohesión que ha citado mi compañera, ya que son destinados a reducir las diferencias económicas y que ayudan a países a mejorar diferentes ámbitos sociales. En su segundo argumento nos han hablado de la economía y de crecer en materias primas, pero sin embargo mi compañera bien lo ha rebatido al decir que la generación de empleo que impulsa las inversiones de energías renovables permitirán contar con 42 millones de puestos para 2050 en el sector industrial. En su tercer argumento, un argumento ambiental, lo hemos rebatido con nuestro segundo argumento sobre un camino a seguir, ya que hablamos de una nueva industria hacia lo tecnológico y ecológico, con la evidencia de Young Generation de la Unión Europea, que invirtió en un progreso de un futuro limpio. También me gustaría recalcar que mi compañera ha realizado una pregunta en su primera refutación, bueno, en su primera argumentativa y no ha sido contestada explícitamente. Además, repitieron continuamente que pretendemos destruir el mundo con esta reindustrialización, cuando nuestro segundo argumento deja claro que pretendemos hacerlo de una forma renovable. En cambio, nosotros, mediante nuestra tesis principal, el sueño de las opciones, no es más que eso, un sueño, hemos apoyado nuestras tres argumentaciones. Nuestro primer argumento, de independencia económica, que ponía de manifiesto cómo deberíamos tener un crecimiento interior para dejar de ser tan dependientes del exterior. Ha quedado totalmente probado con la situación del COVID-19, en la que la Comisión Europea demostró que interrupciones en las cadenas globales pueden dejar a Europa sin productos esenciales. En respuesta a situaciones similares, Europa ya ha actuado, creando planes como CHIPS Act, en el que se ha invertido una cantidad de 43.000 millones de euros, con la finalidad de corregir años de declive de la inversión de semiconductores en la Unión Europea y construir una industria más autónoma. En nuestra segunda argumentación, un camino a seguir, hemos explicado cómo es mejor optar por una industria que priorice la calidad a la cantidad, basándonos en un avance tecnológico y una transición ecológica, mencionando que actualmente ya se están tomando medidas para dar paso hacia las energías renovables, ya que desde marzo de 2022 la Comisión de la Unión Europea estableció que por norma todos los productos de mercado deben ser sostenibles. En nuestra tercera y última argumentación hemos hablado sobre la reducción de la desigualdad para incentivar la inversión en regiones desfavorecidas, ejemplificando esto con el éxito de la industria automotriz de Eslovaquia, ya que cuenta con más de la mitad de su producción industrial y el 13% de su PIB o Producto Interior Bruto. ¿Hasta cuándo vamos a seguir dependiendo de otros países para satisfacer nuestras necesidades básicas? ¿Cuándo vamos a empezar a ser autónomos? Dentro de 100 años, los jóvenes de futuro, sentados en sus pupitres, estudiarán como hoy, siglo XXI, Europa ha tomado el camino a seguir, cual fénix resurgiendo de las cenizas, volviendo a su esplendor, liderando el presente de esos jóvenes, nuestro anhelado futuro. Muchas gracias. Moitísimas gracias, Inés, gracias aos dous equipos. Noraboa polo debate. Nós necesitamos un segundiño, ui, que golpe. Nós necesitamos un segundiño para reflexionar sobre o que acabamos de ver e despois enseguida estamos con vos para feedback, vale? Gracias. Bo día, benvidos e benvidas a esta nova edición da competición Parlamento Xove organizada pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Antes de nada, lembro a pregunta deste debate, que é: compénsalle a Europa apostar pola reindustrialización? Imos xa co sorteo de posturas, así que, por favor, un representante de cada... En contra. O equipo de Peñarredonda defenderá a postura en contra e o equipo de Francisco Seré a postura a favor. Os membros do xurado para este debate somos María Calo, Carlota Rey e eu mesmo, Roberto Alvite. Lembro ao público presente, por favor, ter os móviles en silencio e, sen máis, comezamos en breve coa postura a favor. Desfrutade. Espera, como se sienten... Sí, sin problema. Sí, no. As brancas moven primeiro. Europa ten a oportunidade de facer a apertura correcta. Se xogamos con precisión e con estratexema, imporemos o ritmo da partida. Non obstante, se dubidamos, quedaremos nunha posición de desvantaxe, obrigados a reaccionar aos movementos dos nosos rivais. Así, a nosa proposta é clara. A reindustrialización non é unha simple xogada, é a clave para o control do taboleiro. Bos días, eu son Héctor González Prego e xunto aos meus compañeiros Denis, Anxo e Diego represento o IES Francisco Asorey. Antes que nada, gustaríame desexar sorte ao equipo rival e agradecer tanto ao xurado como ao público por esta oportunidade, así como tamén á organización. Ben, compénsalle a Europa apostar pola reindustrialización? É unha boa pregunta. Poderíamos pensar que sí ou poderíamos pensar que non. Pero a realidade é que para determinar unha resposta precisa a esta pregunta debemos comezar por definir o propio concepto de reindustrialización, porque que é a reindustrialización? A reindustrialización defínese como o proceso político, económico e social de reorganizar os recursos dun país ou territorio para favorecer o regreso das industrias que o abandonaron ou do que desapareceron, fomentando así a recuperación e modernización do tecido industrial. Ben, a outra palabra que podería chamar a nosa atención é Europa, pois esta palabra alude meramente a un ámbito xeográfico. Por isto, falaremos de Europa e Unión Europea indistintamente, entendendo a Unión Europea como un proxecto de integración económico-política formado por 27 países europeos. Agora sí, fronte á cuestión plantexada de se Europa debe apostar pola reindustrialización, vimos para defender un rotundo sí. Para isto, baseámonos na nosa tese: Europa debe, pode e necesita reindustrializarse. Empregamos para defender a nosa tese tres argumentos. O primeiro é o argumento verde. Europa, pola súa situación xeográfica, é un dos continentes máis afectados polo quecemento global. Isto pon en risco o actual réxime demográfico e económico, dando lugar a unha perda de terreo habitable, á par que poñendo en risco o sector primario. Como di o Global Journal of Biological Science, para 2050 na zona do Mediterráneo perderemos un 25% de produción neste sector. O segundo argumento é o argumento I+D. Neste argumento defendemos que a Unión Europea debe aproveitar a súa vantaxe para producir enerxía e tecnoloxía verde, pois isto supón un gran desenvolvemento económico grazas ás patentes. Estas patentes requiren precisamente dun capital humano que hai e que existe na Unión Europea. Como di o Centro Económico Europeo, en 2021 houbo un 50% das patentes neste ámbito de tecnoloxía verde e enerxías renovables foron producidas por Europa. E por último, e moi importante, o noso argumento laboral. Neste argumento, defendemos que a actual situación laboral na meirande parte da UE xera perdas de poder adquisitivo da maior parte da poboación ante a inflación. A industria é unha oportunidade para crear máis traballo, mellor remunerado e máis estable. A máis, a industria posee un efecto multiplicador no resto de sectores, pois, como di o World Economic Forum, cada posto de traballo industrial dá lugar a 2,5 postos de traballo extra. A modo de recapitulación, quero recalcar a nosa tese que defendemos co noso argumento verde, I+D e o noso argumento laboral. Europa debe, pode e necesita reindustrializarse. A nosa proposta é clara. A reindustrialización non é unha simple xogada, é a clave para o control do taboleiro. Moitas grazas. Moléstavos? No. Menudo jugador acabamos de encontrar en la cantera del Levante. Madre mía. Adrián Gómez se hace llamar. Es un delantero que es alto, rápido, con un tiro increíble, pases increíbles, con muchísimo gol, con muchísimas asistencias, que me estoy quedando sin dedos para decir todo lo bueno que es. Desde la directiva del Real Madrid queremos que vista de blanco. Vamos, voy a hablar con mis superiores, pero estoy seguro que me van a dar el visto bueno para esta operación. En unos minutos vuelvo y les cuento que seguro que lo hemos fichado. Muy buenas, miembros del jurado de equipo contrario. Soy Ignacio Fernández y soy uno de los encargados de representar al Colegio Peñarredonda en este debate, donde respondemos completamente en contra ante la pregunta planteada. Es decir, creemos que Europa no debe apostar por la reindustrialización. Esto lo hacemos basándonos en nuestra tesis. A veces, no hacer nada es la mejor manera de evitar el fracaso. Tesis la cual sustentamos con tres argumentos, los cuales ahora procederé a explicarles. Nuestro primer argumento, el de prescindibilidad, porque apostar tomando un riesgo es ponerse en la posibilidad de perder. Para explicar este argumento tenemos que irnos a 1945 con el fin de la Segunda Guerra Mundial. Es entonces cuando Estados Unidos inicia el Plan Marshall, el cual son una serie de ayudas económicas al continente europeo a cambio de que los países de este continente sigan su hoja política. Es entonces cuando Europa inicia un proceso de dependencia de Estados Unidos que se ha acrecentado en estos últimos años. Y tanto mi equipo como yo creemos que esto no es algo negativo, de hecho todo lo contrario. Como bien nos dice la Universidad Abierta de Cataluña, que realizó estudios sobre este mismo caso, habla de que la dependencia de Europa de Estados Unidos ha sibeneficiosa beneficiosa en el ámbito internacional, ya que Europa ha encontrado en Estados Unidos un fuerte aliado contra las potencias mundiales. Es decir, que ha fortalecido al continente en este ámbito internacional. De igual manera, otro tema candente en la política de hoy, la contaminación. Según nos dice el Instituto de Salud de Barcelona, ha habido 60.000 muertes menos en estos últimos 5 años por la contaminación gracias a la externalización de empresas, por ejemplo, hacia Estados Unidos. Es entonces como nos damos cuenta de que esta reindustrialización no sería ni beneficiosa en un ámbito político, ni siquiera beneficiosa para nosotros mismos. Nuestro segundo argumento, nuestro argumento de inviabilidad, porque si no es posible, no es planteable. ¿Quién no quiere vivir en Europa, no? Buenos salarios, nos preocupamos por el medio ambiente. Y sin embargo son estas cosas que nos hacen tan felices las que imposibilitan una reindustrialización. Por ejemplo, un informe de Business Insider nos habla de que de media los salarios en Europa son considerablemente más altos que, por ejemplo, en Asia, donde la producción está al máximo. Es decir, que si decidiéramos producir en Europa, tendríamos un gran problema. El proceso productivo sería más caro y, por lo tanto, nuestro producto sería menos competitivo. De igual manera, la Unión Europea, en conjunto con países no miembros, ha ido aprobando medidas como por ejemplo la ley contra la deforestación, que, en pro de ayudar al medio ambiente, hará que se pierdan cientos de millones de euros de empresas que aprovechan este sector, como se contempla en este mismo plan. Es así como nos damos cuenta que con esta legislación y con esta economía no nos es posible, ni siquiera nos es planteable una reindustrialización. Y nuestro tercer y último argumento, nuestro argumento de coste, un coste insostenible en un mundo globalizado. Bueno, si queremos hablar de construir, alguien tendrá que pagar esa construcción. Y háganme caso que esta situación no nos va a salir nada barata. El uso de la energía, por ejemplo, sería el primer obstáculo que nos encontraríamos en el camino. Como bien nos dice un informe de la BBC News, Rusia ha cortado de manera drástica el suministro de gas hacia el continente europeo, lo que ha acrecentado esta crisis energética. Otras leyes aprobadas por la Unión Europea, por ejemplo, como la Ley de Industria Cero Emisiones en 2024, o por ejemplo el Pacto Verde Europeo, en que se van a gastar más de 3.000 millones de euros en energías que, aunque efectivamente sean renovables, son menos eficientes, nos indica de que no podemos arriesgarnos a tomar este tipo de medidas. Me gustaría dejarles con una reflexión. ¿Cómo vamos a iniciar un proceso productivo si no tenemos los fondos para ello? ¿Se comprarían ustedes un coche si ni siquiera pueden pagarlo? Y repasando nuestros tres argumentos, nuestro primer argumento, nuestro argumento de prescindibilidad, nuestro segundo argumento, nuestro argumento de inviabilidad, y nuestro tercer y último argumento, nuestro argumento de coste, y con nuestra tesis. A veces no hacer nada es la mejor manera de evitar el fracaso. Pues resulta que al final no se va a hacer el fichaje. Acabo de hablar con la directiva y me han dicho que tenemos 5 delanteros. Me han abierto los ojos. Es una pena porque era un jugadorazo. Pero en verdad no nos hace falta. Muchas gracias. O rival avanza e Europa debe responder. A deslocalización da cal vostedes falan é un ataque directo ao noso rei. Por eso, Europa debe reforzar a súa posición con peóns sostibles e torres industriais. Ademais, as medidas débense de levar a cabo axiña, porque a carreira pola reindustrialización xa comezou. Recorden, por favor, que a mellor defensa é un bo ataque e o noso movemento gañador é a reindustrialización sostible. Bos días, equipo rival e querido xurado. Eu son Denis Fernández e represento ao IES Francisco Asorey neste debate no que nos postulamos totalmente a favor da cuestión a debatir. Estamos totalmente a favor de que a Europa sí lle compensa unha reindustrialización. Déixeme decir, equipo rival, que a vosa postura que defenden de no hacer nada es la mejor forma de evitar el fracaso non é válida e non pode ser levado a cabo. Porque primeiro, recórdovos a nosa tese. Europa pode, Europa debe, Europa necesita. E temos que empezar falando de que Europa, por suposto e irrefutablemente, debe. Por qué? Polo contexto climático do que vostedes mesmos falaron. A situación climática é crítica e o continente europeo está nunhas condicións moi perigosas. Temos evidencias que o demostran, como este mapa do Ministerio de Medio Ambiente, datos de 2017, amosan que o 80% da Península Ibérica está en risco de desertificación de cara a 2100. Esta desertificación viría acompañada cunha desertización, o que daría lugar a unha perda de recursos e de capital humano. Si, adiante coa pregunta. ¿Podrían aportar evidencias que defiendan que la Europa debe, puede y necesita una reindustrialización para que sea tan irrefutable como defienden? Por suposto, primeiro que todo, debe porque a situación é crítica, o efecto que vai ter sobre nós é increíble, non só na Península Ibérica, senón nos nosos veciños como a Península Itálica, as illas gregas e, por exemplo, no norte de Europa, de Centro Europa, zonas como Bélxica ou Países Baixos estarían afectados pola subida do nivel do mar. E non só isto, os nosos seguintes argumentos amosan que Europa tamén necesita e que a Europa pode. Vostedes cuestionan como vamos iniciar un proceso productivo se non temos os recursos. Por favor, non teremos os recursos materiais, pero saben vostedes o que si ten Europa, un gran capital humano, como se demostrou tanto históricamente como actualmente. Ademais, existe unha tradición industrial que é imposible de refutar, así como unha gran inversión en I+D, a cal nos permite desenvolver novas formas de enerxía. Este é un dato que amosa que a Unión Europea ten a maior inversión en I+D, sendo un 24,9% mundial, só detrás de Estados Unidos. Si, tal vez non teñamos as materias primas necesarias para levar a cabo esta reindustrialización, pero temos un capital humano que nos pode axudar a atopar novas fontes de enerxías que nos diferenciarían dos rivais. Si, diga. Que se refire con capital humano? Capital humano é. Persoas altamente cualificadas que nos diferencian do resto do mundo. A cualificación que temos en Europa a nivel humano é moitísimo superior que a que teñen noutros continentes, como xa se demostrou históricamente. E imos falar do noso último argumento, que é o argumento laboral é que Europa necesita. Por qué? Porque a industria dá un traballo de cualidade. Xa non estamos no século XIX, xa non falamos dun proletariado. Agora falamos dun precariado e ese precariado xérao o seu sector terciario ou cuaternario que vostedes defenden. Temos evidencias de que a industria xera mellores postos de traballo, como por exemplo Alemaña, que ten unha taxa de desempleo de só un 3,2%, sendo un dos países máis industrializados da Unión Europea. Non obstante, España, que é un dos países cun menor desenvolvemento industrial, só ten unha das tasas de desempleos máis altas da Unión Europea. Con isto, imos reforzar a nosa tese. Europa pode, Europa debe e Europa necesita reindustrializarse debido á nosa capacidade de I+D, á nosa necesidade de xerar unha industria para mellorar as condicións e a sociedade e a que debemos facelo para mellorar a situación ambiental. Con isto, recorden, equipo rival e querido xurado, que a mellor defensa é un bo ataque. E o noso movimento gañador é a reindustrialización verde. Moitas grazas. Lo que va a ocurrir hoy en Donostia es espectacular. Desde la directiva del San Sebastián, desde la directiva de la Real Sociedad, estamos a punto de fichar a uno de los mejores jugadores de la temporada, Adrián Gómez. Hasta el mismo Real Madrid ha decidido ficharlo. Señores, ¿saben que tiene un 75% de regates completados? No sé cómo va a acabar la reunión, pero la verdad es que voy con muy buenas expectativas. Luego les comentaré qué tal ha ido. Buenos días, soy Ángel Arbito Silvestre y junto con mi equipo defenderemos la postura totalmente en contra de la pregunta formulada. ¿Le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Para ello contamos con tres argumentos que sustentan nuestra tesis. A veces no hacer nada es la mejor forma de evitar el fracaso. Me gustaría comenzar comentando la tesis del equipo rival. Europa debe, puede y necesita una reindustrialización. Esta tesis nos ha resultado curiosa por dos motivos. Europa. Utilizan el término Europa en su tesis, pero ustedes han dicho que al principio solo iban a considerar la Unión Europea dentro de este debate. Entonces les realizo la siguiente pregunta. ¿Qué consideran hacer con Turquía y Rusia? Si ustedes han hablado de un contexto geográfico, geográficamente estos países se encuentran dentro de Europa y a su vez defienden que van a hablar de la Unión Europea. Nos gustaría que nos aclarasen ese concepto. Y luego hablan del deber, el poder y la necesidad, sin arrojar unas evidencias que lo demuestren, comentando que esto es irrefutable y a la vez no aportan ninguna evidencia. Su primer argumento, el argumento verde, también nos resultó bastante curioso, porque hablan de un argumento verde, color que normalmente se asocia a la ecología. Señores, la industria contamina. Como nosotros arrojamos en nuestro primer argumento, un estudio de la ONU, la contaminación de la industria lastra la propia economía. Ya no solo perjudica nuestras propias vidas, sino que la economía que ustedes tanto defienden también la daña. Su segundo argumento, el argumento de I+D, en el que hablan de energía ecológica. Muy bien, ¿podrían arrojarnos evidencias de cómo esa energía ecológica que nosotros supuestamente fabricamos sería la suficiente para mantener toda una industria? Porque, señores, hasta donde yo sé, España, país miembro de la Unión Europea, que ustedes han comentado, sigue consumiendo petróleo de Argelia. Si somos tan independientes y podemos depender de nuestra propia energía ecológica, ¿por qué seguimos consumiendo energía de otros países? ¿Sí? Sí, bueno, con respecto ao voso primeiro argumento de prescindibilidade, realmente estamos nun momento da historia que hai un desequilibrio xeopolítico no que cada vez hai máis conflictos, no que cada vez parece que as relacións son máis complicadas. Entonces, nese contexto no que as cadeas de valor están diversificadas, realmente podémonos permitir depender de outros países, de terceiros países alleos á Unión Europea? Señores, no sé si tienen conocimiento político, pero España se ve involucrada en varias alianzas y en varios tratados. Uno de ellos, y los más importantes, es la OTAN, en el cual se garantiza la defensa de nuestros propios países. ¿Saben cuál es uno de los países a los cuales más les compramos? A Estados Unidos. Nosotros creemos profundamente que el comercio fomenta las relaciones internacionales. No solo lo creemos nosotros, sino, como una evidencia que ya comentó mi compañero Ignacio en nuestro primer argumento, la Universidad Abierta de Cataluña, en un estudio, ha demostrado que el comercio favorece las propias relaciones internacionales. No es nuestra propia opinión, es la opinión de los expertos. Ahora me gustaría comentar nuestro primer argumento, el argumento de prescindibilidad. Señores, pongámonos en un contexto. No sé si ustedes alguna vez han jugado con su familia en Navidad al bingo o al póker o a cualquier juego de apuestas. Pero señores, cuando yo no tengo unas buenas cartas, cuando no tengo una buena mano, prefiero retirarme y plantarme y no investir más dinero. Señores, las únicas consecuencias que tenemos claras que van a surgir de la supuesta reindustrialización sería la deterioración de las relaciones internacionales y el aumento de la contaminación. Alejémonos del contexto de macroeconomía, relaciones internacionales, términos geopolíticos. Ciñámonos a las propias vidas humanas, cosas tangibles. Señores, ha habido 60.000 muertes menos en Europa debido a la disminución de la contaminación. ¿En serio creen que esa no es una causa suficiente para no apostar por una industria que contaminaría una Europa que ahora mismo se está convirtiendo en una Europa verde? Nuestro segundo argumento, el argumento de inviabilidad. Señores, si no tenemos los fondos para realizar una reindustrialización, no la podemos hacer. Señores, como nos muestra un estudio del Business Insider, los salarios en Europa son sustancialmente mayores que en Asia. Y lo siento mucho, no vivimos en una sociedad comunista. No podemos obligar a las empresas de nuestros propios países a que decidan producir en España sí o sí, cuando otros países les ofrecen mejores condiciones. Y por último, nuestro argumento de costes. La reindustrialización en Europa sería costosa. Señores, no tenemos recursos. De la energía de la que ustedes tanto hablaban, no la tenemos. Señores, como muestra un estudio del Euronews, Europa se vio sustancialmente dañada porque Rusia le cortase su suministro de petróleo. Para terminar, me gustaría recalcar nuestra tesis. A veces no hacer nada es la mejor forma de evitar el fracaso. ¿Se acuerdan de este jugador que estábamos intentando fichar desde la directiva de la Real Sociedad? Nos pedía un salario desorbitado, unas condiciones locas. ¿Saben qué? Por muy bueno que sea, mi equipo no va a pasar unos ciertos límites. Muchas gracias. Exceder o 15 segundos na pregunta, vale? Xa non ten tampouco maior implicación, pero sabedes que dous avisos sería unha falta leve, entón ten cuidado coa xestión dos tempos. A vos. A presentación, porfa, e para manexar as diapositivas. O sea, para manexar as diapositivas como fago? Tenéis un pasador negativo. O sea, eu non sei. Si probas antes, porque así despois se nos olvida. Ah, está aquí, vale. Vale, gracias, perdón. Señores, señoras, chegamos á metade do xogo e as pezas están preparadas para o ataque. Europa ten unha raíña poderosa na investigación, ten cabalos áxiles na tecnoloxía e ten torres pesadas na súa infraestructura. Só precisamos de movimentos áxiles para dominar o centro do taboleiro, pero non podemos quedar obrigados a movimentos débiles. En definitiva, se xogamos con visión, a victoria será nosa. Hola a todos, eu son Anxo e veño do IES Francisco Asorey para ante a pregunta que se nos vén a presentar, defender a postura a favor. E para iso traémosvos unha tese. A Unión Europea debe, pode e necesita reindustrializarse. Como xa ben dixemos antes, nós falamos da Unión Europea porque é un organismo político que pode actuar ante a cuestión que se nos plantea. Así como Europa é un sector xeográfico, non pode tomar decisións per se. Entonces, traémosvos tres argumentos, cada argumento ligado a unha das palabras da nosa tese. É dicir, o primeiro argumento vén a explicarnos por que Europa debe. E é que ante o risco que temos. Ante o risco que se nos está a presentar polo cambio climático, Europa, pola súa situación xeográfica, é un dos continentes máis afectados. Así mesmo, o seu sector primario vese claramente atentado por este factor. Aquí traémosvos este mapa que fala do índice de aridez e da súa evolución no terreo español ao longo do vindeiro século. Temos unha destrucción da nosa paisaxe, dun 80, casi un 80% de risco de desertización. Ademais, isto traerá consecuencias económicas. E vos dicides que ante isto o que temos que facer é unha postura conservadora, non facer nada, non poñer algún tipo de control, algún tipo de límite á actividade económica, á actividade de contaminación que vai a destruir o noso sector primario. Ustedes justifican como medida para paliar la contaminación fomentar una industria que claramente, como hemos evidenciado, sí que contamina? Vamos a ver, a cuestión ante esta pregunta é que a Unión Europea leva xa tempo traballando para desenvolver unha industria verde e ademais a Unión Europea leva vantaxe a outros países, a outros continentes neste sector. Temos un pacto verde europeo, temos plans de cara ao ano 2030 para reducir as emisións de CO2, temos unha maior inversión nos diversos sectores económicos para paliar, para traballar na reducción de emisións de CO2, por exemplo. Entonces, si vemos os resultados económicos, as pérdidas económicas que xa tivemos, pero sobre todo as que vamos a ter. Falamos de mortes, falamos de perdas económicas non só no sector primario, porque tirar abaixo o sector primario afectará ao sector servizos, porque hai perdas humanas. Ademais, pois eso pode destruir todo o noso capital. Temos que ver como reorganizaríamos a demografía, porque temos unha, por exemplo, España ou Italia quedarían por zonas completamente deshabitadas. Entonces, xustamente é que a Unión Europea vén dando pasos neste camiño e esos son os pasos que ten que continuar. Xa os está dando e isto é unha evidencia. Así mesmo, esta industria é unha industria potente. Europa ten unha potencia porque foi no continente no que naceu un dos maiores sistemas económicos que se importou ao resto do mundo. E a día de hoxe temos que levar a iniciativa. Temos que demostrar que podemos crear unha industria verde que sexa competitiva e que ademais xere un valor competitivo con respecto a outras cuestións económicas. E así tenemos unha ventaxe á hora das nosas negociacións. ¿Podría evidenciar de alguna manera que esta energía verde de la que ustedes tanto hablan sea eficiente y suficiente para iniciar una reindustrialización? Bueno, nós pensamos que, ademais de ser a cuestión é que o resto de enerxías veñen de fora. Señores, o petróleo vaise a esgotar en algún momento. E ademais, este tipo de enerxías veñen de outros países. Entonces, o que non podemos defender é unha dependencia, sobre todo se non temos outras bazas coas que xogar. Entón, en definitiva, temos que producir a nosa industria e sobre todo a nosa enerxía para non depender de terceiros países. España, pois, produce enerxía solar, enerxía eólica e como España, outros países. E eu creo que Europa leva tempo traballando e non podemos tirar abaixo todo ese traballo. Ademais, temos un terceiro gráfico do INE 2 que nos falan da relación entre a industria e como xera traballo. Porque, sobre todo, Europa necesita a reindustrialización. Por que necesita a reindustrialización? Porque temos un problema, problemas de precariado do traballo e, ademais, temos problemas de poder adquisitivo. A industria xera riqueza e xera unha riqueza repartida e xera benestar social. En definitiva, permitídeme recordarvos a nosa tese. Europa pode, Europa debe, Europa necesita a reindustrialización. Así mesmo, temos un primeiro argumento, o noso argumento verde, temos un segundo argumento, o argumento I+D, e un terceiro argumento, o argumento laboral. Pero, ante todo, recordade que se xogamos con visión, a victoria será nosa. Moitas grazas. Estamos mal. Realmente estamos muy mal. Vamos a descender a Primera Federación. Estamos a punto de quedar de últimos en la Segunda División Española. Malas gestiones, malas decisiones, malos trámites. Desde el Racing de Ferrol vemos una luz. Adrián Gómez, un delantero de los que ya no quedan. De la cantera del Levante. Muchos, pero que muchos goles, regates, pases. Estoy convencido de que este terminará vistiendo de verde. Muy buenos días, mi nombre es Eduardo Ferreiro y soy el encargado de representar al Colegio Peñarredonda en este debate, en el que nos posicionamos completamente en contra de la pregunta planteada hoy, defendiéndolo bajo nuestra contundente tesis, porque a veces no hacer nada es la mejor forma de evitar el fracaso. Me gustaría comenzar comentando lo formulado por el equipo contrario. En primer lugar, me gustaría centrarme en su tesis, porque Europa debe, puede y necesita reindustrializarse. Bien, es una postura que se respeta. Pero, señores, Europa está tomando las medidas verdes que tanto defiende. Y me parece curioso que ustedes posicionen las medidas verdes a su favor. Les voy a explicar con un ejemplo. En el juego del ajedrez, si tú comes una pieza, la pieza tiene una consecuencia, deja de participar en el juego. Está claro que la industria contamina, es algo que no nos pueden negar, ya que por muchos planes que estén llevando a cabo, solo el 12% de empresas en España y de fábricas tienen algún tipo de plan verde. Señores, estamos intentando comer una pieza sin que esta pieza deje de jugar la partida. Dígame. Bien, pero si Europa no da ejemplo con una industria verde, ¿qué dicen ustedes que va a ser del mundo? Porque ya les digo yo que ni China, ni Rusia, ni Estados Unidos van a dar ejemplo con esta industria. ¿Puede explicar un poco con este ejemplo, por favor? ¿A qué se refiere? Bueno, pues si puede reformular su pregunta en otras palabras. Sí, si Europa no es quien da ejemplo con esta industria verde, con estas energías renovables y tecnología verde, ¿quién va a dar este ejemplo? Se lo voy a responder muy fácilmente. Ha hecho una afirmación, y es que Europa no dispone de capital. Señores, ¿quién tiene que dar un ejemplo en el que haga falta invertir mucho más capital que en otros? ¿El que tiene capital disponible o el que no lo tiene? Me gustaría hilar esto con esta peligrosa afirmación que dijeron. Si es que Europa tiene mucho capital humano, pero no tiene nada capital monetario, no tiene dinero. Les voy a poner el ejemplo de Juan. Juan es panadero y es un panadero increíble. Hace el mejor pan de toda la ciudad. Pero señores, si Juan sabe que no tiene harina para trabajar, ¿va a seguir yendo a la panadería? Me gustaría continuar con su primer argumento, el argumento verde, ya que dicen que hay un riesgo del régimen demográfico. Dicen que hay un riesgo del sector primario. Si es que, señores, ¿cómo lo pueden defender con la ecología? Si recortan, disculpe, si aumentan el presupuesto en invertir en ecología, asumiendo que la industria contamina, ¿en qué lo recortan? ¿En trabajadores? ¿En calidad del producto? ¿Nos compensa realmente? Sí. Sí, afirmando que temos un panadeiro tan bo como Juan, a solución correcta non sería darlle fariña a Juan para que leve a cabo o seu traballo que se diferencia do resto de panadeiros? Sí, pero si no queda harina, ¿qué hacemos? Juan es el mejor panadero, evidentemente. Si hubiese harina, Juan tendría toda la harina que quisiese. Pero es una simple cuestión. Si no hay harina, ¿cómo le va a llegar la harina a Juan? Me gustaría proseguir con su segundo argumento, y si me permite, voy a rechazar su pregunta. El argumento de I+D, ya que la Unión Europea debe aprobar la situación verde. Y es que, señores, no han explicado absolutamente nada este argumento. ¿Cuánto cuesta? ¿De dónde sale? ¿Es efectiva? ¿Es rentable? A Europa no muestra ninguna evidencia de que esto le compense. Y finalizando con su tercer argumento, el argumento laboral, ya que dicen que la industria fomenta otros puestos de trabajo aparte del propio. Y es que, señores, siguiendo una vez más con su plan verde, volviendo a lo mismo, ¿cómo puede fomentar la industria el trabajo si está invirtiendo en no contaminar? Está contraproduciendo su efecto. Me gustaría seguir recapitulando nuestra tesis, porque a veces no hacer nada es la mejor manera de evitar el fracaso. Y nuestros tres argumentos, un argumento de prescindibilidad, en el que decimos que apostar tomando un riesgo es ponerse en la posibilidad de perder. Un segundo argumento de inviabilidad, ya que decimos que si algo no es posible, no es directamente planteable, como la harina de Juan. Y un tercer argumento de costo, porque un costo insostenible está en un mundo globalizado. Me gustaría centrarme en una de las piezas de su ajedrez, concretamente en el alfil. El alfil es una pieza que se mueve diagonalmente, y al haber dos tipos de casillas, el alfil solo puede estar en su color. Señores, el alfil no tiene posibilidad de cambiarse de casilla. Europa lleva tantos años dependiendo de estas potencias que no tiene ni la posibilidad de pasar a depender de sí misma. Europa es un alfil, no es una reina. Bien, he hablado con la directiva del equipo y resulta que pedía un 50% más de dinero que tenemos disponible. Yo creo que seguiremos buscando porque no nos lo podemos permitir. Muchas gracias. ¿Bien? Sí. Ni el Racing de Ferrol, ni la Real Sociedad, ni el mismísimo Real Madrid fueron capaces de ficharlo. Parecía la gloria hecha futbolista, pero siempre resultaba ser un caramelo envenenado, que no permitía su fichaje. Nuestro jugador tendrá que desarrollarse fuera del fútbol europeo tras no encajar en numerosas ocasiones. Muy buenos días a todos, mi nombre es Javier González y junto a mis compañeros hemos venido a defender la postura completamente en contra ante la pregunta hoy formulada. A continuación, procederé a hacer un breve resumen de lo que ha ido sucediendo durante este debate. Me gustaría comenzar con el primer argumento que nos han propuesto, el argumento verde. Nos han hablado de la contaminación y, como ya les ha dicho mi compañero Ángel, nos resulta curioso que nos hayan hablado de ecología queriendo implantar fábricas industriales, culpables en un más de 35% del cambio climático, como muestra un estudio del Instituto Nacional de Estadística. Su segundo argumento, el argumento I más D, nos hablan también de la energía ecológica y también nos hablan de la independencia europea, argumento que los hemos rebatido diciéndoles que Europa depende en un más de 50% de otros países, como en el petróleo, y es que el más de 87% de las materias primas que utiliza Europa provienen del extranjero, como hemos evidenciado también con una evidencia de estatistas. Y por último, su tercer argumento, el argumento laboral. Nos hablan del trabajo, y se lo hemos rebatido diciéndoles que, sí, de verdad piensan que compensa aumentar los puestos de trabajo si estamos destrozando el mundo. Es que, ¿de qué nos sirve trabajar si no tenemos ni quién, para quién, ni en dónde trabajar? A continuación, me gustaría repasar nuestros tres argumentos, los cuales se han basado en nuestra sólida tesis. A veces, no hacer nada es la mejor forma de evitar el fracaso. Con nuestro primer argumento, el argumento de prescindibilidad. Apostar tomando un riesgo es ponerse en la posibilidad de perder. Es que tras el fin de la Segunda Guerra Mundial, el Plan Marshall inició la dependencia de Europa en Estados Unidos, lo que, lejos de debilitarla, ha fortalecido su economía y relaciones internacionales. Nuestro segundo argumento, inviabilidad. Si no es posible, no es planteable. Les hablamos de las altas tarifas salariales y las estrictas regulaciones medioambientales en Europa. Y por último, nuestro tercer argumento, coste. Un coste insostenible en un mundo completamente globalizado. La reindustrialización sería costosa, especialmente debido a la crisis energética en Europa, agravada por la guerra entre Ucrania y Rusia. Si el jugador, sí. Me gustaría acabar explicándoles el exordio que hemos globalizado durante todo el discurso. El jugador del que les hemos ido hablando no existe, pero en este caso hemos decidido llamarlo reindustrialización. Y cada equipo representa cada uno de nuestros argumentos. Prescindibilidad, inviabilidad y coste. Si es que reindustrializar está muy bien, pero si nos quedamos con los jugadores que tenemos, nosotros preferimos no fichar a la reindustrialización. Muchas gracias. Hemos entrado en el final del partido. Europa tiene un peón pasado, listo para ser coronado dama. Si lo avanzamos con determinación, conseguiremos garantizar empleo y bienestar. Si no, nuestros rivales nos darán jaque mate. Ahora es el momento decisivo. Llevaremos a cabo lo que debemos hacer o dejaremos que impongan las reglas de su juego. Buenos días, mi nombre es Diego y junto con mis compañeros Héctor, Anxo y Denis hemos defendido en este debate la postura a favor de la pregunta planteada. A Europa sí le compensa optar por la reindustrialización. En primer lugar, agradecer tanto al jurado como al equipo rival por su participación en el debate presente. Haré ahora un breve resumen de lo debatido el día de hoy. En primer lugar, comencemos con las preguntas. A nuestro compañero Denis le han preguntado por las evidencias para que Europa necesite, deba y pueda llevar a cabo una reindustrialización, a la que ha respondido contundentemente con datos sobre la desertificación y la necesidad aportados por el Ministerio de Medio Ambiente. Me gustaría continuar con su tesis, que también fue refutada por mi compañero Denis, que mediante la necesidad que tiene Europa de llevar a cabo una reindustrialización en pos del medio ambiente y la economía. Continúo ahora con sus argumentos. Un primer argumento de prescindibilidad, que fue puesto en duda por mi compañero Anxo mediante la pregunta sobre la dependencia del exterior, que no fueron capaces de responder ni con datos ni con argumentos sólidos. En segundo lugar, su argumento de inviabilidad, que careció de datos que avalen sus afirmaciones Y que fue refutado por nuestra información sobre la necesidad que tiene Europa de llevar a cabo la reindustrialización. Y finalmente, su último argumento de coste, que fue puesto en duda por mi compañero Héctor con su pregunta sobre el ejemplo de que Europa debe ser el ejemplo como líder en energías renovables. Recapitulemos ahora nuestros tres consolidados argumentos. Un primer argumento verde en el que explicamos que Europa debe liderar una industria basada en energías limpias. Un segundo argumento de I más D, en el que explicamos que Europa puede desenvolver un tejido industrial basado en la innovación y en la tecnología. Y finalmente, un tercer argumento laboral, con el cual demostramos el capital humano que Europa posee y que puede explotar tanto la innovación como el conocimiento. Así, recapitulamos con una tesis en la que explicamos la necesidad que Europa tiene. Europa debe, puede y necesita desenvolver un tejido industrial. Europa necesita reindustrializarse. Finalmente, me gustaría explicar un poco nuestro argumento verde, que ha quedado un poco en el aire. Este argumento ha sido consolidado por datos sobre la desertificación y nos parece importante recalcarlo para explicar los motivos de la necesidad que tiene Europa. Porque recuerden, solo gana aquel en el ajedrez que tiene las reglas a su favor. Y lo mismo ocurre en la economía. Muchas gracias. Moitas grazas aos dous equipos. Nós o xurado imos deliberar uns minutos e vémonos nuns minutos pro feedback. Minutos, minutos. Sec por aquí e pongo a Ramón por este lado. Vale, moi bos días, benvidas e benvidos a este Parlamento Xove 2025, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. Primeiro de nada, darvos as gracias, porque eso, sabemos que vos esforzades moito por estar hoxe aquí con nós, entón gracias por ese esforzo, por ese respeto que tedes tamén ao debate, que nos enorgullece e nos encanta vervos. Entón, gracias. E tamén gracias aos docentes pois por acompañalos e por facer o esforzo de que eles sigan aquí sendo protagonistas nesta xornada. Vamos a facer o sorteo de posturas para que así vos poidades organizar e xa podades ir pois, asentándovos na postura que vos corresponde. Se me acompaña un participante? Perfecto. Quedas, ensinades a cámara. A favor, en contra, veña, podes traer os papeis. Bueno, pois tralo sorteo de posturas decidiuse que os compañeiros do IES Rafael Pugarramón van defender a postura a favor, mentres que os seus compañeiros do SEC Atlántico defenderán a postura en contra no dilema que nos trae nesta fase aquí, que é se lle compensa a Europa apostar pola reindustrialización. Os membros do xurado que temos o placer de estar hoxe aquí convosco somos Martín, Coral e a que vos fala, Natalia. Pola miña parte nada máis que engadir, espero que teñades moita sorte e que disfrutedes moito do debate. Cando queirades. Bo día, son a primeira revolución industrial. Xa saben, a da máquina de vapor, a dos ferrocarrís. Estou máis que seguro que comigo vaise conseguir un gran progreso, e non só en Inglaterra, en todo o mundo. Moi bo día a todos, distinguidos membros do xurado, compoñentes do equipo contrario, moita sorte para vostedes tamén e querido público. O meu nome é Rebellón e xunto coas compañeras do equipo do Día Rafael Ramón defenderemos a postura totalmente a favor da cuestión presentada neste debate. Compensa a Europa apostar pola reindustrialización? Claramente consideramos que si lle compensa, e para defender a nosa postura baseámonos na nosa tese. Quen non evoluciona, morre. Pero antes de comenzar, para a básica comprensión da pregunta, gustaría definir un termo esencial: reindustrialización. Estrategia económica que implica a reinversión nos sectores industriais para fomentar o crecemento económico, o desenvolvemento do emprego e as innovacións tecnolóxicas. Unha vez aclarado este termo, pasaría á exposición dos nosos tres argumentos, nos que sostemos a nosa tese e nos que profundizaremos nas próximas intervencións. Un primeiro económico, un segundo de sustentabilidade e, finalmente, un de innovacións. Comezando co noso primeiro argumento económico, onde lles ensinamos como a reindustrialización dotará a Europa dunha independencia e mellora económica. A día de hoxe, Europa está vinculada e asoballada a potencias como China. Vemos no informe da Conferencia das Nacións Unidas sobre o Comercio e Desenvolvemento como unha pequena caída na produción chinesa produce unha gran perda de 15.597 millóns de dólares na Unión Europea. E, señoras e señores, que pensan se lles digo que Europa pode cambiar isto? Pois ben, segundo a Universidade Politécnica de Milán,. A reindustrialización axudará a incrementar a productividade económica en Europa. E podemos dicir noutras palabras, optar por unha estratexia que aposte pola nosa liberación de Europa e pola nosa sustentabilidade. Acaso non soa moi ben a certeza de emancipación económica? Continuando con o noso segundo argumento de sustentabilidade, evidenciamos como a reindustrialización non implica contaminación, senón unha vía ecolóxica. Pois ben, non fai falta presentar o cambio climático. Vemos no Green Deal publicado pola Comisión Europea como a reindustrialización verde creará en Europa máis dun millón de empregos sostibles na próxima década. Non só mellora a economía, senón que tamén axuda a loitar contra o cambio climático. E todo isto provocaría unha valiosísima economía circular, que segundo o Congreso Nacional do Medio Ambiente, ben nos confirma que esta economía sería un patrón impecable para reducir o impacto ambiental, onde se promove a reciclaxe e a reutilización óptima na cadea de valor. Por favor, xurado, equipo contrario, non nos lo poden negar, acaso non soa ben esta vía case utópica? Para finalizar, o noso último argumento é de innovación, onde clarificamos as enormes vantaxes que a da reindustrialización na sociedade europea. Unha sociedade que opta pola tecnoloxía en vez das arcaicas maquinarias. Esta opinión vén refrendada da man dun estudo de Iberdrola, que nos afirma que dende hai máis dunha década a Unión Europea aposta pola reindustrialización e mesmo a Comisión Europea instou ás industrias a aproveitar as innovacións técnicas. Innovacións mencionadas nun estudo de Cámara de Madrid, onde as fábricas intelixentes colaboran cos empregados. Esta dixitalización é un motor clave para reindustrializar, mellorando a calidade xeral de todos os empregos. Equipo contrario, en serio non queren ver as vantaxes? É hora de abrir os ollos aos beneficios reais. E mesmo o exdirector do Banco Central Europeo destacou a necesidade de impulsar a competitividade europea a través da reindustrialización. Estou de volta. Son a primeira e a mellor revolución industrial. Pois, eu vexo que Europa pode mellorar coas miñas novas maquinarias. E vaia a todo gas con os meus novos trens. Moitísimas grazas. Moitas gracias, Roi, por dar comezo ao debate. Cando queira o equipo en contra tamén pode facer a súa exposición inicial. Un viaxeiro atopou unha brúxola antiga e decidiu usala para orientarse. Pero a agulla, desgastada polo tempo, apuntaba en direccións erráticas. Por máis que intentase seguila, só terminaba dando voltas en círculos. Ás veces, aferrarse a vellas ferramentas non axuda a encontrar o camiño, senón a perderse aínda máis. Bos días, o meu nome é Mara Fajín e hoxe, xunto coas miñas compañeiras Ainara Oliveira, Fabiola Rozados e Carla González, defenderemos a postura totalmente en contra da pregunta planteada: compensa a Europa apostar pola reindustrialización? Primeiro, centremos o marco deste debate. A palabra industria ten unha connotación antiga na nosa imaxe. Pensamos nesas grandes fábricas cheas de fume, traballadores con eses petos e gorros como o compañeiro Roy, en cidades moi contaminantes, tamén nese orgullo obreiro e nas grandes loitas sociais. A industria tamén pode ter unha connotación afastada. Pensamos en enormes cadeas de montaxe en outros continentes, en centos de miles de traballadores que nos visten e nos alimentan dende o outro lado do planeta. Con todo, a palabra industria tamén é economía, pero lamentablemente a súa reactivación en Europa non é un camiño sen obstáculos, senón unha ruta con graves consecuencias económicas, de competitividade e xeopolíticas. A reindustrialización non é a solución, senón un risco claro para o futuro de Europa, e hoxe vos imos demostrar por qué cos nosos tres sinxelos pero eficaces argumentos económico, de competitividade e xeopolítico apoiados en todo momento pola nosa tese. Reindustrializar Europa é pagar máis por menos nun camiño que non avanza por outro sentido. En primeiro lugar, dende o punto de vista de economía, a reindustrialización en Europa enfróntase a serios obstáculos. O máis evidente é o alto custo enerxético que pon a Europa en desventaxe frente a competidores como Estados Unidos ou China. A electricidade para a industria na Unión Europea será, segundo o país, ata tres veces máis cara que nestes países, o que fai que a produción sea menos competitiva. Ademais, a crise enerxética derivada da guerra en Ucrania incrementou aínda máis os prezos, obrigando as empresas a deslocar as súas fábricas a rexións con custos máis baratos. Por outra banda, Europa depende de importacións de materias primas esenciais para a industria, o que a fai vulnerable ás fluctuacións de prezos e restriccións xeopolíticas. Por exemplo, China ya utilizou o seu control sobre minerais clave como o litio ou o galio como unha ferramenta xeopolítica. Esta dependencia expón a Europa a riscos de interrupcións no suministro, o que fai que a reindustrialización non sexa unha opción viable. O segundo argumento en contra da reindustrialización é a falta de necesidade dende unha perspectiva de competitividade global. Europa xa lidera en sectores de alto valor engadido como a tecnoloxía, a automación premium e a biotecnoloxía. Reforzar a produción de bens de consumo de baixo custo ou sectores obsoletos como a metalurxia ou a industria textil sería un error estratéxico. Competir directamente con países como China, que xa dominan estos sectores, sería unha tarefa casi imposible para Europa. Ademais, Europa ten unha economía fortemente orientada aos servicios e que representa o 72% do seu PIB según a propia Unión Europea. As economías avanzadas xa se están especializando en sectores tecnolóxicos e de alto coñecemento como a intelixencia artificial, a biotecnoloxía e os servicios digitais. Dirixir recursos a cara a unha reindustrialización masiva podería desincentivar a inversión nestes sectores. Finalmente, no campo xeopolítico, a reindustrialización de Europa presenta importantes desafíos. A fragmentación da gobernanza europea é un dos principais obstáculos. Os países membros da Unión Europea teñen diferentes niveis de desenvolvemento industrial e políticas nacionais contradictorias que dificultan a creación dunha estratexia común. Isto evidenciouse durante a crise enerxética. Porque, señoras e señores, aínda que a idea da reindustrialización pode parecer atractiva a primeira vista, os obstáculos económicos, a falta de competitividade e as tensións xeopolíticas fan que sexa unha aposta arriscada para Europa, como intentar sacar unha cara nunha moneda con dos cruces. Moitas gracias. Moitas gracias, Mara, por introducir a postura do teu equipo. Cando queira o equipo a favor pode comezar cas refutacións. Estou segura de que todos vostedes estarían perdidos de non ser por min. Si, eu fun a que me... Grazas a min, vostedes poden secarse o pelo, planchar a roupa, ver a televisión, por exemplo, porque eu, a segunda revolución industrial, fun o que trouxo a electricidade ao mundo. Moi bo día a todos. O meu nome é Ledicia Paz e son a encargada de realizar a refutación argumentativa neste debate, no que o meu equipo e máis eu nos posicionamos totalmente a favor. É dicir, defendemos que Europa si debería apostar pola reindustrialización. Así se ve na nosa tese, quen non evoluciona, morre. Antes de comenzar a expoñer os nosos argumentos, gustaríame comentar o exposto polo equipo contrario, é que no inicio da súa intervención falan de cidades contaminadas no seu exordio, de que a reindustrialización na industria lle recorda a iso. Mais, un informe de Carbon Brief destaca que a inversión en industrias verdes pode acelerar esta transición ecolóxica grazas, precisamente, á reindustrialización. Continuarei falando do seu primeiro argumento, o económico, no que falan do alto custo enerxético entre Estados Unidos e China e da producción pouco competitiva e a dependencia das exportacións en Europa. Especialmente gustaríame falar disto, é que, xustamente, segundo as pandemias do COVID-19 e a guerra en Ucrania expuxeron as vulnerabilidades de Europa ante interrupciones nas cadeas de suministros das que falan das importacións, e que a industrialización reducirá a dependencia de outros países. Gustaríame continuar falando do seu segundo argumento, o de competitividade, no que din que é un erro competir contra países como China, contra Estados Unidos, din que é imposible. Sen embargo, segundo, nun mundo, segundo o informe de European Council de Foreign Relations, nun mundo cada vez máis multipolar, unha base industrial forte é esencial para que Europa manteña a súa influencia xeopolítica e económica, é dicir, contra países como China e Estados Unidos. E ademais, segundo Financial Times, un seu análise, Europa necesita unha base industrial forte para competir especialmente contra China e Estados Unidos, sí? Como pode garantizar que as empresas europeas non se queiran trasladar a Estados Unidos cando eles ofrecen mellores ventaxas que Europa? Xustamente por iso, Europa debe apostar por unha reindustrialización, debe tomar acción nese asunto, axudar á industria, non a outros sectores como o sector servizos que xa está suficientemente desenvolvido. Continuarei falando do seu segundo argumento, de competitividade. Din que, perdón, o terceiro argumento, xeopolítico, que din que Europa está descompensada económicamente e falan dunha crise económica. Pois ben, segundo un informe do FMI, destaca que as economías con bases industriais diversificadas son máis fortes á hora de enfrontar as crises como as enerxéticas das que falan vostedes, sí? Como nos garantiza que funcione esta reindustrialización en Europa se cada vez hai máis límites á producción europea? É que precisamente estamos impulsando que a Unión Europea impulse ese desenvolvemento. Ademais, explicarémonos na nosa liña argumental, por exemplo, no noso primeiro argumento, o cal comezarei a expoñer agora mesmo. Comezarei polo primeiro, o económico, no que lles mostraremos como a reindustrialización vai a axudar á independencia e benestar económicos de Europa. Comecemos dando datos. Segundo un informe das Nacións Unidas sobre comerzo e desenvolvemento, a caída da produción en China provocou perdas de ata 15.597 millóns de dólares na Unión Europea. Como poden observar, os problemas alleos afectan a Europa, férena. Mais isto non debería ser así, teñen razón o equipo contrario, é que Europa ten agora mesmo nas súas mans a oportunidade de cambialo. Esa oportunidade é a reindustrialización. Tal e como nos di un estudo da Universidade Politécnica de Milán, a reindustrialización pode influir no crecemento da produtividade económica rexional e que unha estratexia de reindustrialización ben planificada pode contribuir á produtividade rexional, contribuindo ao crecemento económico sostible e emancipado. E que nós non temos por que estar atados aos demais continentes. Nós temos dereito a progresar, debemos mirar por nós mesmos e que xa o din os datos. Quen non evoluciona, morre. Continuarei co noso segundo argumento, o de sustentabilidade, porque non, a reindustrialización non vén da man da contaminación, máis ben fano da man da ecoloxización. A vista está que un dos principais retos que enfronta a Unión Europea agora mesmo é o cambio climático. E que me din equipo contrario se lles digo que coa reindustrialización Europa pode matar dous paxaros dun tiro? Segundo o Green Deal publicado pola Comisión Europea, a reindustrialización verde no vello continente achegará innumerables beneficios na industria e que xerará milleiros de empregos verdes e sostibles na próxima década. Efectivamente, beneficios económicos para as familias, mais tamén para o noso planeta. E que a reindustrialización tamén vén da man da economía circular segundo o Congreso Nacional de Medio Ambiente e debemos seguila para non seguir dañando o noso planeta con medidas anticuadas e negarnos os avances sostibles que nos trae esta nova oportunidade, porque iso chámase neofobia. Estou segura de que grazas a min na segunda revolución industrial Europa viviu un gran auxe no século XIX e que eu aportei o meu graniño de area. Moitas grazas. Moitas gracias, Ledicia, pola túa intervención. Cando queira o equipo en contra tamén pode facer a súa primeira refutación. Non intervas. Un comerciante atopou un barco abandonado e decidiu chearlo de ouro para aproveitarlo ao máximo. Pero cando intentou zarpar, o peso era tan grande que a embarcación hundiuse antes de poder saír do porto. Ás veces, o que parece un tesoro non é máis que un lastre. Bos días, membros do xurado, compañeros debatintes e público. O meu nome é Ainara Oliveira e son a primeira refutadora do equipo Seca Atlántico. En primeiro lugar, gustaríame comezar con unha refutación do que din o equipo a favor. Ben, en primeiro lugar presentan un argumento económico, donde din que a independencia donde di que a reindustrialización xeneraría unha independencia e unha mellora económica. Ben, está claro que a reindustrialización sí que xeneraría unha mellora para a economía de Europa. Sen embargo, é innegable el hecho de que, perdón, sen embargo, non nos están demostrando en ningún momento que se xenere independencia, porque é que é completamente imposible esta estrategia que está tratando de intentar mostrar o equipo contrario, posto que a economía mundial encóntrase ligada, polo tanto, é imposible que Europa deixe de depender de China ou de Estados Unidos. É que o 93% dos paneles solares, o 87% das baterías de litio que utiliza a Unión Europea provienen de China, según a Agencia Internacional de la Energía en 2023. Polo tanto, reproducir estas cadenas no territorio europeo implicaría unha inversión de billones de euros, según estimaciones de Bruegel 2023. Por lo tanto, no solamente financieramente inviable, sino que también se retrasarían objetivos críticos como la reducción de 55% de las emisiones de carbono para 2030. Ademais, no seu argumento de sustentabilidade din que se xeneraría unha economía circular. Bien, é certo, poderíase aplicar unha suposta economía circular, pero que a economía circular pódese aplicar actualmente sen a reindustrialización. Temos o exemplo de Países Bajos, que ha alcanzado altos índices de reciclaje e economía circular sin depender da reindustrialización forzada. Polo tanto, eso de que se xeneraría unha economía circular non ten nada que ver coa reindustrialización de Europa. Ben, gustaríame proseguir coa nosa consolidación dos argumentos. Nosotros estamos dicindo que a reindustrialización é irreal e innecesaria actualmente. En primeiro lugar, económicamente é inviable porque que Europa se reindustrialice. Por qué? Porque actualmente, como ben ustedes dixeron, dependemos moito das materias primas e da enerxía. É que Europa importa un 98% das terras raras, que ademais, debido aos aranceles impostos por Donald Trump, estos precios de materias primas das que Europa está dependiendo están cada vez aumentando máis. E coa enerxía pasa o mesmo, é que Europa, temos o caso de Alemania que paga 0,4 euros kilovatio hora, Estados Unidos 0,18 euros kilovatio hora. Polo tanto, por que as industrias van a quedarse en Europa cando teñen mellores costos de producción en outros lugares como, por exemplo, Estados Unidos ou China? É irreal. Entón, pretenden vostedes manterse á marxe da competitividade global fronte a economías como China ou Estados Unidos? Non, vou responder con o noso argumento de competitividade. Ben, primeiro continuaré con o noso argumento económico. Ben, ademais, é que Europa actualmente é moi bueno, respondendo tamén á súa pregunta, Europa actualmente é unha economía de servicios que representa o 70% do PIB europeo según Eurostat. Polo tanto, é completamente absurdo estar intentando trasladar la economía de Europa a un sector del que no pertenece, de que Estados Unidos y China nos llevan décadas de ventaja. Es que es absurdo. ¿Su pregunta? Como evidencian que o feito de que Europa dependa do sector servizos sexa algo beneficioso para Europa? Xa o dixen anteriormente, representa o 70% do PIB europeo. Ben, ademais, es que es líder en áreas como, por ejemplo, diseño industrial, la aeronáutica, etcétera. Por lo tanto, no necesitamos reindustrializarnos para competir mundialmente. Con nuestro argumento de competitividad? Pues respondiendo de nuevo a la pregunta, es que ya somos líderes en sectores estratégicos, como por ejemplo en sectores de valor añadido. No contamos con los Airbus, no contamos con empresas de coches de alta gama. Bien, el problema es que estas empresas se están intentando ir a otras industrias, a otros países como Estados Unidos o China. Por lo tanto, reindustrializarse no es lo que necesitamos. Necesitamos hacer que estas empresas se queden y que no se vayan. Bien, para finalizar nuestro argumento geopolítico, y es que existen tensiones políticas y comerciales actualmente, que es lo que llevo diciendo durante todo el debate, es que Europa, además Europa está fragmentada. ¿Cómo piensan ustedes crear una estrategia de industrialización común cuando cada país en la Unión Europea y en Europa tienen diferentes niveles de desarrollo económico, diferentes prioridades y diferentes capacidades industriales? De nuevo, es absurdo y es irreal. O pasado, que pasado quede. Moitas grazas. Moitas gracias, Ainara, pola túa intervención. Cando queira, o equipo a favor pode facer a súa segunda refutación. Vamos poñer un temporizador. É que despois me rañen a min porque retraso a sala, eh? Xa vos vou mandar a dar. Cando me diga o xurado, mándoo. Son, efectivamente, a terceira revolución industrial. Seguramente xa lles quedou un pouco máis próxima. Da miña man viu o internet, a wifi ou os robots e fun indispensable para a vida de hoxe en día de todos e cada un de nós. Bo día a todos, o meu nome é Antía Ruiz Felpeto e son a encargada de realizar a segunda refutación argumentativa neste debate. Lembremos que nos posicionamos totalmente a favor, é dicir, defendemos que Europa si debe apostar pola reindustrialización. Antes de comezar, gustaríame comentar o exposto polo equipo contrario, comezando pola súa tese: reindustrializar Europa é pagar máis por menos nun camiño que non avanza noutro sentido. Saben vostedes o que ten que pagar Europa? 13,94 billóns de euros de débeda do PIB, segundo o INE. Vostedes creen que o sector terciario que evidencian no seu segundo argumento é necesario para pagala? Evidentemente non, porque como se evidencia nun estudo de World Capital Barcelona, durante a pandemia do COVID-19 Europa perdeu un 20% de cuota de mercado na produción industrial global. Así que equipo contrario, Europa non pode competir, como evidencia no seu segundo argumento, pero é debido a que depende do sector servizos. É por iso que non podemos continuar así, porque estamos subidos a aranceis, subidas de prezos, e mesmo a nosa propia vida depende dos países externos, sí? Tendo en conta que Europa conta con unha gran deuda pública, como pensan reindustrializarse se non teñen cartos para iso? Deixar de invertir tanto no sector servizos, que non está dando ningún tipo de resultado porque só está incrementando a débeda pública, e optar polo sector secundario, que sí que pode ser unha solución a longo prazo. Continuando, dependendo do sector servizos, Europa non pode sustentar a súa economía. Neste mesmo estudo evidénciase que a reindustrialización é a maior solución para a decadencia europea. Porque, equipo contrario, estamos de acordo, Europa depende das exportacións externas. Vostedes mesmos nos avalan no seu primeiro argumento. Máis razón aínda, debido aos aranceis de Trump, Europa, segundo a mesma Comisión Europea, evidencia a vulnerabilidade da súa economía tras a guerra e por iso, segundo un estudo de Funcas, Europa, debido á súa situación xeopolítica, como di o equipo contrario no seu terceiro argumento, debido á súa situación xeopolítica, debe apostar pola reindustrialización para non volver a tropezar coa mesma pedra ca no ano 2020, cando Europa se deu de conta de que o sector servizos non era suficiente para prosperar económicamente en Europa. Mais non só iso, non defendemos garantir unha dependencia total, como atacou o equipo contrario. Nós defendemos unha estabilidade económica que non dependa do sector servizos nin das exportacións externas, como pasa actualmente, porque cando hai guerras, pandemias ou crises, Europa vese sumida nun desastre global, sí? Se non quere depender de factores externos, como van a obtener esos recursos para a industrialización se depende de externos? Non estamos afirmando que Europa non pode depender externamente dos restos dos países. Que se vai facer para iso? Reindustrializarse, para precisamente non depender do exterior, non como defende vostedes. É dicir, danos a razón xa que están evidenciando que Europa depende dos países externos. E isto non pode ser así, porque como evidenciei anteriormente no meu anterior ataque, na pandemia do COVID-19 evidenciouse como Europa, por depender do sector servizos ou polas exportacións externas, caeu nunha crise. Continuando, o que defendemos non é a total independencia, senón unha estabilidade económica e ambiental, como previamente expuxo a miña compañeira Ledicia. Agora sí, lembremos a nosa tese: quen non evoluciona, morre. E por último, o noso terceiro argumento, o de innovacións, onde expoñemos todas as melloras e avances que traerá a reindustrialización para toda a sociedade europea. Segundo, vale, perdón. Pois, señoras e señores, gustaríame que recordasen a máquina de vapor, o telégrafo ou a máquina de escribir, elementos indispensables da primeira revolución industrial. Pois, señoras e señores, a nanoelectrónica, a digitalización ou a intelixencia artificial serán eses factores que leven a Europa á cuarta revolución industrial. Mais non o dicimos nós, segundo un estudo de Iberdrola, no 2016 a Unión Europea xa apostaba por esta estrategia, dando un paso aínda máis alá. Instaba as industrias a empregar as innovacións tecnolóxicas previamente expostas. Equipo contrario, isto non é un soño nin unha superstición, é unha realidade. A mesma Unión Europea xa é consciente de que debe apostar pola reindustrialización para o seu futuro e mediante a tecnoloxía. Ademais, segundo un estudo de COE, é un feito totalmente innegable que a dixitalización converteuse nun potente axente tractor para os procesos de reindustrialización. Reducción de custos, do consumo enerxético, que o equipo contrario ten tanto medo de que dependan, e alongamento da vida útil dos equipos. Equipo contrario, de verdade queren continuar dándolle as costas a todas estas vantaxes? Pídolles, por favor, que saian da caverna, abran os ollos e se abraien cos innumerables beneficios que traerá a reindustrialización. Efectivamente, fun indispensable para o futuro de todos e cada un de nós. É por iso que eu aporto o meu graniño de area. Moitas grazas. Moitas gracias, Antía, por este turno de refutacións. Cando queira o equipo en contra tamén pode facer a súa segunda refutación. Un escultor pasou anos creando unha estatua perfecta. Un día pensou que sería aínda máis valiosa se poidese moverse, así que intentou darlle vida. Golpeouna, deformouna, encheuna de engranaxes, pero o único que logrou foi rompela. Algunhas cousas teñen valor precisamente porque non necesitan cambiar. Bos días, excelentísimo xunado, compañeiros de debate público. O meu nome é Fabiola Rozados e son a segunda refutadora do equipo SEC Atlántico. En este debate, durante a miña intervención, tratarei de responder o máis claramente posible á pregunta planteada. Compensa a Europa apostar pola reindustrialización? A que respondemos cun claro e rotundo non. Planteando o seu primeiro argumento económico, tráenos unha falsa promesa de que a reindustrialización traería unha independencia e unha mellora económica. Sen embargo, incluso basando todo o seu argumento nisto, temos a clave para derribalo. E é que precisamente a reindustrialización de Europa conleva unha dependencia por a escasa produción que ten Europa de materias primas críticas como o litio, o galio e o cobalto. E é que sí, incluso reindustrializándonos, Europa continuaría tendo que importar estos materiais e, polo tanto, esa promesa de independencia queda derribada. Sí, a súa pregunta? Como evidencian que a nosa promesa dunha economía estable coa reindustrialización é falsa? Pois precisamente polo que lle acabo de comentar, é que Europa non ten esas materias primas críticas necesarias para a industria, polo tanto, necesitaría importalas de outros países como poden ser China. Que pasa? Coa situación do panorama actual, coas tensións xeopolíticas, a entrada de Trump na presidencia de Estados Unidos, a guerra comercial que mantén con China, vostedes creen que realmente é viable apostar por unha reindustrialización cando realmente dependemos deses materiais e ese corte dun suministro que pode vir cando sexa, dada a inestabilidade política, e pode paralizar a industria de todo un país e, polo tanto, non progresar económicamente como vos nos venden? Sí? Tendo en conta o seu pesimismo da situación e o panorama europeo actual, cal é a súa alternativa á reindustrialización? Continuar así? Sí, pois no, por suposto que non. A nosa alternativa é invertir máis en investigación, desarrollo e innovación e ademais nos sectores nos que Europa xa é líder, para así ter unha proposta sostible que nos poida proporcionar un progreso económico. Seguindo co seu argumento económico, gustaríanos mencionar que non é seguro que unha reindustrialización garantice que as empresas se queden en Europa. E é que sí, pódese producir un efecto de desplazamento nos que as empresas se movan hacia países de baixo coste, o que é unha opción bastante realista tendo en conta os altos precios enerxéticos, posto que o precio do kilovatio en Europa é altísimo en comparación co precio do kilovatio en Estados Unidos ou en China, e co alto precio dos salarios laborais. É que en Europa a hora laboral págase a 34,3 euros a hora, mentras que en China é tan só de 3,41. Entonces, sendo unha empresa, non é moi factible establecerse en Europa tendo os altos costes de producción. Gustaríame mencionar tamén que se apostamos pola reindustrialización, teríamos un gran coste de oportunidade frente a outros sectores. E é que, tal e como eles nos din, o sector servicios non proporciona beneficios, según eles. Pois miren, o 70% do PIB europeo provén dos servizos, entonces a nós esa idea non nos vale. Ademais, Europa é líder en sectores de valor engadido, por exemplo, a industria da automoción, e é que obtén gran parte da súa economía a través da ganancia que obtén, por exemplo, na industria aeroespacial. Aquí traemos o exemplo de Airbus. Un 80% do valor do avión de Airbus provén do diseño no que Europa é líder. Entón, por que vamos a apostar pola reindustrialización e producir ese avión en Europa cando realmente nos sale máis barato producilo noutros países e deseñalo en Europa? Apostemos entón pola investigación, o desarrollo e a innovación e así poderemos ter unha economía máis estable e máis progresable. No seu segundo argumento de sustentabilidade, proporciónanos a idea dun emprego sostible. É que a Unión Europea ten unha ventaxa competitiva na economía verde. E esta refléctese na capacidade das empresas por integrar a sostenibilidade nos seus modelos de negocio. Por que debemos apostar pola reindustrialización cando somos capaces de alcanzar os nosos obxectivos medioambientales sin ela? Por que vamos facer esta inversión se realmente estamos conseguindo os obxectivos medioambientales propostos no Pacto Verde Europeo, no Acordo de París, sen a necesidade de reindustrializarnos? É que é unha idea completamente absurda. Por último, no seu terceiro argumento que nos plantean, o de innovación, e mencionan que a dixitalización é un motor clave para a reindustrialización. Pois ben, segundo o Fondo Monetario Internacional, a tendencia global polarízase hacia o sector terciario e a dixitalización da economía. Entón, que debemos facer? Reindustrializarnos e quedarnos no pasado ou invertir outra vez en investigación, desenvolvemento e innovación para así crear cidades globais como xa temos en Berlín, que son centros de innovación que atraen inversión estranxeira directa e que fortalecen a economía europea? É que é unha oportunidade moito máis realista que xa se está levando a cabo. Polo tanto, a nosa proposta a vosa proposta de reindustrializar Europa é completamente absurda e inviable. Moitas grazas. Moitísimas gracias, Fabiola, pola túa refutación. Agora, como sabedes, é o momento no que se van invertir os turnos e, polo tanto, comeza a conclusión en contra cando queira. Intentando comprender a quenes tanto defenden a reindustrialización, démonos conta dunha cousa, e é que por moito que a senda sexa adecuada, o vento sopla noutra dirección. Bos días, membros do xurado, compañeros debatentes e público. O meu nome é Carla González e son a conclusora do equipo Secatlántico. Ben, o equipo contrario tróuxonos tres argumentos no que ao largo do debate podemos apreciar un gran choque económico entre o seu primeiro argumento e o noso primeiro argumento económico. Pois ben, este argumento decía que a reindustrialización dotaría a Europa de independencia e xeraría unha mellora da súa economía. Ben, en ningún momento nos explican como se xeraría esta independencia e como se melloraría a economía de Europa grazas á reindustrialización. Ademais, como ben dixo a miña compañera Fabiola, esto sería unha falsa promesa, posto que seguiríamos sendo dependentes de materias primas clave como o litio, o sodio ou o cobalto. Ademais, como ben di o noso argumento xeopolítico, actualmente o panorama internacional é inestable, polo que as restriccións comerciais impostas, por exemplo, por Donald Trump, terían a capacidade de paralizar esta industrialización, frenando así a economía europea. En segundo lugar, un argumento de sustentabilidade, no que dicían que a reindustrialización vai da man da ecoloxía e que as empresas así serían sostibles. Ben, pero é que, como ben demostraron as miñas compañeras Ainara e Fabiola, Europa non é competitiva debido aos seus altos costes enerxéticos e, ademais, estaríamos perdendo un coste de oportunidade ao renunciar á inversión do sector servicios no que somos líder. O equipo contrario dinos que non debemos apostar polo sector servicios. Sin embargo, como ben dixo a miña segunda refutadora Fabiola, por que non debemos seguir desenvolvendo as fortalezas de Europa en lugar de potenciar unha competencia absurda, que, como ben dixo ela, xera o 70% do PIB do noso continente? En último lugar, o seu argumento de innovación, que di que a dixitalización é o motor clave para a reindustrialización. Pois ben, Europa é líder en sectores de alto valor engadido como innovación e desarrollo. Pois ben, por que non en lugar de eso invertimos neles e creamos cidades globais como Berlín para que así Europa poda convertirse nunha potencia e, por tanto, ter unha estabilidade económica? Entonces, realmente compensa a Europa invertir e apostar pola reindustrialización cando xa é líder noutros servicios? Como ben demostraron as miñas compañeiras, non. Como ben saben, nós apoiamos a nosa postura en tres sólidos e esenciais argumentos. Un primeiro argumento económico, un segundo argumento de competitividade e un último argumento xeopolítico. Estos estaban respaldados pola nosa tese, reindustrializar Europa e pagar máis por menos, nun mundo que avanza por outro camiño. Así que deste modo, e por todo lo anteriormente mencionado, o noso equipo afirmando, razonando e evidenciando, deu unha resposta totalmente clara. Moitas grazas. Moitas gracias, Carla, por concluir a postura do teu equipo. Cando queira, o equipo a favor tamén pode concluir a súa postura. Son a cuarta revolución industrial e veño do futuro. Vós aínda non o saberedes, pero trouxen para Europa melloras económicas, medioambientais e, por suposto, moitísimas innovacións. Así que eu tamén aportei o meu graniño de area. Bos días, son Marta Pama, conclusora do equipo do IES Rafael Puga Ramón. Antes de nada, empezarei comentando a actuación do equipo contrario neste debate. Eles defenderon a postura en contra da pregunta presentada, baseándose na súa tese reindustrializar Europa é pagar máis por menos nun camiño que non avanza noutro sentido. E nos seus tres argumentos. O primeiro deles, económico. Nel falan das importacións e da produción pouco competitiva, que refutamos coas interrupcións nas cadeas de suministro, como por exemplo as dadas durante a guerra de Ucrania. O seu segundo argumento, de competitividade, no que falan de que competir con outras potencias é imposible, que refutamos con que unha base industrial forte é imprescindible para manter esta competitividade, como indica un informe do European Council. E o seu terceiro argumento, xeopolítico, no que falan da imposibilidade de crear unha estratexia común, que refutamos con que o sector servizos non é suficiente en Europa, como en casos como o COVID. Durante as quendas de refutación, presentámoslles unha pregunta sobre a falta de competitividade a que responderon cambiando de tema cara á economía de servizos e, en cambio, o equipo en contra realizounos unha pregunta sobre os traslados a Estados Unidos, a que respondemos coas axudas ás industrias por parte de Europa, e outra sobre a débeda pública, a que contestamos optando polo sector industrial e non polo sector servizos. Agora, se me permiten, procederei a comentar a nosa actuación. Nós presentamos unha tese clara e contundente que non evoluciona, morre. E os nosos tres sólidos argumentos. O primeiro deles, o económico. Nel defendemos que a reindustrialización fortalece a economía europea, impulsando a produtividade e garantindo un crecemento económico, segundo indica un informe da Conferencia das Nacións Unidas e un estudo da Universidade Politécnica de Milán. O noso segundo argumento, de sustentabilidade. Nel presentamos os beneficios medioambientais que traerá a reindustrialización, como a ecoloxización ou combater o cambio climático, por exemplo. Ademais, favorece a economía circular e impulsando permitindo a Europa unha oportunidade de medrar de forma sostible e responsable, segundo afirma un estudo da Comisión Europea e outro do Congreso Nacional do Medio Ambiente. E o noso terceiro argumento, de innovacións. Nel presentamos as innovacións e beneficios que traerá a reindustrialización. Fábricas intelixentes, reducción de custos ou mellora da produtividade son só algúns exemplos que xa están postos en marcha, segundo afirma un estudo de Iberdrola e outro da CEOE. Por último, gustaríame recordar a nosa postura totalmente a favor coa nosa tese que non evoluciona, morre. A primeira, a segunda, a terceira. Europa xa ten vivido tres revolucións industriais. A cuarta só rematará o que comezaron os nosos antepasados no século XVIII. Non teñamos medo ao progreso, apostemos pola reindustrialización e logremos descubrir o verdadeiro diamante que é Europa. Moitas grazas. Moitísimas gracias, Marta. Noraboa aos dous equipos. Como sabedes, necesitamos un segundiño para reflexionar sobre o que acabamos de ver e enseguida vos recollemos para feedback, vale? E benvidos a esta nova edición da competición de debate Parlamento Xove, organizada pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Lembro, antes de nada, a pregunta deste debate que é: compénsalle a Europa apostar por la reindustrialización? Imos xa co sorteo de posturas, un representante de cada equipo, por favor. A favor. O IES Álvaro Cunqueiro defenderá a postura a favor e o IES Nosa Señora de Ollos Grandes defenderá a postura en contra. Lembro ao público asistente, por favor, os móviles en silencio e que os membros deste xurado somos María Calo, Carlota Martínez e eu mesmo, Roberto Alvite. Sen máis, en breve comezamos e desfrutade. Pasaxeiros, pasaxeiros ao tren, atención por favor, son o maquinista. Países e continentes que estades no andén. Este tren conduciravos ao progreso, ao futuro. Se queredes subir, lembrade que o prezo do billete é a industria. Que será dos vosos habitantes sen fábricas modernas? Que será dos vosos habitantes sen ser os países máis ricos do mundo? Pasaxeiros, pasaxeiros ao tren, suban xa. Bos días, membros do xurado, equipo contrario, público. Eu son Jorge, do equipo o introductor do equipo do IES Álvaro Cunqueiro, formado por Lian, Adrián, Luciana e máis eu. E nós imos defender a postura a favor da pregunta formulada. Coa seguinte tese: Europa non debe perder o tren do futuro. Europa non pode deixar pasar a oportunidade de progresar. Podemos comezar definindo dous termos. Reindustrializar. A reindustrialización, como podemos considerar? Decidimos considerarla como a OCDE é o proceso de revitalización e modernización dun país o cal este mellora a súa productividade e a súa competitividade. Agora, quero faceros unha pregunta. Europa, que consideramos Europa? Como continente ou como Unión Europea? Podemos considerarlo como continente, pero teríamos que incluir a Rusia. Nós decidimos considerarlo como continente, excluindo a Rusia, xa que a súa economía é moi diferente á nosa. Agora, para defender a nosa tese, imos empregar tres argumentos. Un primeiro argumento de liderado internacional, un segundo argumento económico e un terceiro de soberanía. O primeiro argumento de liderado internacional fala sobre a necesidade de que Europa recupere o seu lugar no posto mundial. Así como onde naceron donde naceu a primeira e a segunda revolución industrial foi en Europa. En Europa non debemos deixar que os países industrializados como Estados Unidos ou China sean os países líderes mundial. E para iso hemos utilizado a evidencia de división estadística das Nacións Unidas, no cal vemos a Estados Unidos e China como os países industrializados líderes mundiales. O segundo argumento é un argumento económico. A reindustrialización tamén impulsará o crecemento económico de Europa, como mostra a seguinte comparativa. Acá coincide cos países co PIB máis alto e que os países reindustrializados. Esta sacamos do Monetario Internacional. E despois, sacado da páxina web estatistas.com, encontramos que no, o P, o, bueno, espera. Vale. O noso terceiro argumento é un argumento de soberanía. Europa debe ser autosuficiente. Na pandemia demostrouse que Europa non tiñamos soberanía, xa que non éramos autosuficientes, non tiñamos dereito, non teñamos o noso liderazgo ante nós. Timos que depender doutros. Como ven aquí neste evidencia do Banco Central Europeo indica que no ano 2020-2021, na guerra de Ucrania ou na pandemia, hubo unha gran fluctúa na función, os problemas nos últimos 5 anos como a pandemia ou a guerra de Ucrania. En conclusión, a nosa tese di: Europa non debe perder o futuro, non debe deixalo pasar. Moitas grazas. Señoras y señores, quiero que sean bienvenidos al canal de los Grandes. En el día de hoy documentaremos unos sucesos que no dejarán indiferente a ninguno de ustedes. Muy buenos días, mi nombre es Ángel Gallego y ante la pregunta planteada, ¿le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Nuestro equipo se sitúa totalmente en contra. Sin embargo, antes de pasar a explicar nuestra línea argumental, conviene definir unos conceptos que sin duda marcarán el curso del debate. El primer concepto es el de reindustrialización, el cual definimos como crear nueva industria. Y el segundo concepto es el de Europa, el cual definimos como el conjunto de países que entran dentro de los límites geográficos europeos actualmente establecidos. Así, exponemos nuestra tesis que dice, apostemos sobre seguro, la cual defendemos mediante los siguientes tres argumentos. Un primer argumento de viabilidad, un segundo argumento de ecocidio y un tercer argumento de desigualdad. En nuestro primer argumento de viabilidad afirmamos que la reindustrialización no es una opción factible, ya que es tratada como una estrategia para aumentar el peso de la manufactura en el PIB. Sin embargo, siendo esto, solo únicamente será una opción contraproducente, ya que de esta forma nos someteremos a una pérdida de eficiencia, además de a un aumento de costes y precios con respecto a las condiciones que obtenemos del comercio internacional. Y es por este mismo motivo por el que no se hizo una reindustrialización antes, porque no era posible hacer las nuevas industrias competitivas a nivel internacional, como afirma Jordi Palafox, catedrático en Historia Económica y experto en globalización. Es por ello que, señores, no debemos apostar por la reindustrialización, debemos apostar sobre seguro. En nuestro segundo argumento de ecocidio afirmamos que la reindustrialización supone el sacrificio del medio ambiente, ya que creando nuevas industrias no solucionaremos el problema del daño al medio ambiente que éstas suponen, ya que crearíamos nuevos agentes de peligrosidad que serían un riesgo para nuestra propia salud. De esta forma, la reindustrialización únicamente sería un gasto inútil de tiempo y dinero que únicamente agravaría el principal problema de la industria actual. Este mismo problema se expone en el estudio de riesgo medioambiental especial Lodos Rojos Hungría del año 2011, donde se muestra cómo en este caso la industria del aluminio genera enormes cantidades de residuos contaminantes que pueden llegar a causar desastres medioambientales de fuerza mayor, como fue este, la contaminación de 1 millón de metros cúbicos y la muerte de 7 personas por la inundación de lodos rojos de una planta de alúmina. Es por ello que, señores, no juguemos con nuestro propio hábitat y ecosistema, apostemos sobre seguro. En nuestro tercer argumento de desigualdad, afirmamos que debemos crear una Europa para todos, ya que a través de la reindustrialización únicamente acentuaremos la desigualdad económica en detrimento de la clase media, puesto que con ella se potenciará el crecimiento del capital y de los inversores. Sin embargo, el resto de la sociedad quedará relegada ante un crecimiento más lento de la economía, puesto que cuando los beneficios de las empresas crecen a un ritmo mayor del que lo hace la economía, las desigualdades aumentan, lo cual no solo lleva a grandísimos problemas de cohesión social, sino que también provoca la contracción de la renta global, como afirma Thomas Piketty, especialista en desigualdad económica en El Capital del siglo XXI. Por lo que, en lugar de aumentar las diferencias entre nosotros, creemos una Europa más igual y cohesionada. No juguemos con la estabilidad de nuestra propia sociedad y, por lo tanto, apostemos sobre seguro. Permítame recapitular, porque en esta introducción hemos expuesto tres argumentos. Un primer argumento de viabilidad en el que afirmamos que la reindustrialización no es una opción factible, porque resulta altamente ineficiente. Un segundo argumento de ecocidio, en el que afirmamos que la reindustrialización supone el sacrificio del medio ambiente por causas como las que vimos con el desastre de los lodos rojos. Y un tercer argumento de desigualdad, en el que afirmamos que debemos crear una Europa mejor para todos, no únicamente para unos pocos privilegiados. Y mediante estos tres argumentos es que defendemos nuestra tesis, que, señoras y señores, dice, apostemos sobre seguro. Siéntense en sus sillones si es que no lo están, y manténganse sintonizados, porque durante los siguientes tres capítulos expondremos sucesos que dejarán a todos ustedes boquiabiertos. Muchísimas gracias. Ola, veño en representación da China e de ningún xeito vou perder este tren que vai ao futuro, porque eu son o futuro, son a fábrica do mundo. De verdade alguén pode ver ao vello continente capaz de producir productos electrónicos e espallalos polo mundo como fago eu? Miña querida Europa, non te estou atacando. En verdade aprecio moitísimo a túa dependencia que me xera moitísimas ganancias. En fin, son rica e sobran meus billetes. Bos días, membros do xurado, equipo contrario e público. O meu nome é Luciana e son a primeira refutadora do equipo do IES Álvaro Cunqueiro. Xunto cos meus compañeiros Adrián, Lian e Jorge, defendemos a tese de que Europa non debe perder o tren do futuro. Ben, a formulamos en base aos nosos tres argumentos. Un primeiro de liderazgo mundial, un segundo económico e un terceiro de soberanía. Quero empezar atacando a tese do equipo contrario, é que a súa tese a poderíamos usar nosotros perfectamente, unha aposta segura é a industrialización, porque se xera moitísimos empregos e otorga este poder de liderado mundial. Ben, comezarei polo noso primeiro argumento, o de liderado mundial. Se basea no concepto dun país líder. Que consideramos un país líder? Pois son aqueles que teñen unha gran influencia na economía e na política de outros países e incluso do mundo en xeral. Este poder o teñen grazas á diplomacia e á forza militar e ao poder económico. Ben, a medida que... A pregunta? ¿Qué opina usted del movimiento migratorio que desencadenaría una reindustrialización? ¿Mm? ¿Qué opina del movimiento migratorio que provocaría unha reindustrialización? Que non sería un movimiento migratorio porque a reindustrialización xera empregos no propio país dos inmigrantes. Ben, o que iba, Europa, a medida que está deixando atrás a reindustrialización, como vemos nesta gráfica con datos do Banco Mundial, que o maior contribuidor do PIB europeo está sendo o sector servizos, e outros países como China e Estados Unidos están impulsando a súa industrialización. Esto os está posicionando como os países máis poderosos. Esto reflectimos nas seguintes evidencias. Esta primeira de aquí, feita a partir de datos da División Estadística das Nacións Unidas, vemos que os países máis industrializados son China e Estados Unidos. Esta outra de aquí, da páxina Visual Capitalist, basada nun estudo 2024 dos países máis poderosos, vemos que volven a ser China e Estados Unidos o que máis poder teñen. Polo tanto, podemos asegurar que canto máis industria teña un país, máis poder internacional vai a ter. A pregunta? Pode explicarnos como non se vai a generar un movimento emigratorio e traballo nos países inmigrantes se a industria vai xenerar en Europa? Sí, eu vou explicar co meu segundo argumento de económico. Ben, ahora voy a él. Pero antes, a, no, a esta perda de poder que está sufrindo Europa estamos vendo reflexida nas negociacións pola paz de Ucraína. Ten sentido que veñan os americanos a negociar o que está pasando nesta guerra? Pois parece que sí, porque Estados Unidos, como un líder militar e industrial, está influendo sobre todo nas estratexias da guerra e tamén nas sancións económicas. Ben, pasarei a explicar ahora o segundo argumento, o económico é que a industrialización favorece a economía porque xera emprego masivo e tamén aumenta o PIB. O emprego masivo se demostra nesta gráfica, porque vemos que os países con menos tasa de desemprego son China e Estados Unidos de novo. Polo tanto, se pode afirmar isto. Ben, ademais pasarei ao seguinte dato, que o que PIB mellora coa industria, e que outra vez temos nesta gráfica que mostra os países con maior PIB, China e Estados Unidos, que como xa dixe antes son os que máis industrialización teñen. Vale. E o emprego masivo, sobre todo, débese a esta industrialización. Vale. Quero remarcar outra vez que a industrialización é unha necesidade, porque estamos a ver como as decisións que están influindo no futuro de Europa están sendo tomadas en cidades como Pequín e Washington, en vez de Madrid, París ou Berlín. En fin. Tamén volvo a remarcar que o emprego masivo que está xerando a industria, grazas a que, por exemplo, se xeran empregos indirectos. Toda a industria, toda a fábrica necesita xente que a limpe. Tamén necesita proveedores de materias primas das que se encargan outras fábricas. Nada. Moitas grazas. Deixamos nota do aviso por deixar de usar máis de 10 segundos, xa o sabedes, que en sí tampouco ten maior relevancia, pero tede cuidado porque dous avisos sería acumulación de falta leve. Iso é xestión do tempo e ánimo que queda moito debate. Año 1780. Explotación laboral, largas jornadas y una gran contaminación por carbono. Sin duda, una época donde los empresarios se enriquecían y los obreros apenas sobrevivían. Muy buenos días, mi nombre es Julia Salvador y presento el primer turno de refutación para la postura totalmente en contra para IES a Nosa Señora dos Ollos Grandes. Antes de comenzar, permítanme recordarles nuestra tesis, y es que apostemos sobre seguro, la cual se sustenta sobre tres argumentos. Un primero de viabilidad, un segundo de ecocidio y un tercero de desigualdad. Y ahora sí, me entristece decirles que el tren está a punto de descarrilar, porque Europa, tal y como ustedes dicen, no debe perder el tren del futuro, que prefieren que pierda el del presente. Una reindustrialización no fomentaría otra cosa que las desigualdades, y así se lo voy a ejemplificar con la curiosa curva del elefante del economista Piketty. El 27% de la riqueza mundial reside en el 1% de la población y mediante una reindustrialización los empresarios más ricos seguirían fomentando esto y los más pobres cada vez en situaciones más desfavorecidas. En su primer argumento de liderazgo mundial dicen que debemos lograr nuestro puesto en el mundo. Sin embargo, esto es completamente inviable, ya que debo recordarles que no tenemos materias primas, y así lo afirma esta gráfica del Real Instituto Elcano. Casi 3/4 de la materia prima residen en Asia. Por tanto, es inviable hacer frente a una reindustrialización. En su segundo argumento económico, dicen que aumentará el nivel económico, pero bien, hay que ver dónde aumentará. Y esto es en los países ricos. Y les recuerdo que hay una gran periferización en Europa. Mientras que los países del norte se enriquecerán, los países del sur cada vez serán más pobres. Y debo recordarles que no es lo mismo un salario digno que un salario mínimo. Y por último, cuentan con un argumento de soberanía en el que buscan no depender de países foráneos, lo cual es completamente inviable, ya que, como les he comentado, no disponemos de las materias primas. Ahora procedo a retomar... Ah, disculpen. Refutaron nuestra tesis diciendo que la apuesta segura es la reindustrialización, pero ¿les parece que una apuesta segura es algo inviable, que atente contra el medio ambiente y que fomente las desigualdades? Para nosotros, no. Y es por eso que decimos que debemos apostar sobre seguro. Además, hablan de la pobreza de Estados Unidos, o sea, disculpen, dicen que hay países reindustrializados con gran riqueza como Estados Unidos o China pero bien, déjenme decirles que Estados Unidos es precisamente uno de los países más pobres, tal y como sostiene esta gráfica del orden mundial. Por tanto, si su ejemplo es Estados Unidos, no me queda otra que decirles que definitivamente el tren va a descarrilar. Y ahora sí, procedo a retomar nuestra línea argumental, comenzando con nuestro primer argumento de viabilidad, en el que afirmamos que crear una nueva industria es completamente inviable. Su pregunta, por favor. E se crear unha nova industria é inviable, que si sería viable? Viable sería modernizar las industrias ya existentes y así no fomentaríamos ni un maltrato al medio ambiente ni tendríamos que hacer frente a tantas desigualdades al dejar sin trabajo a la gente de los países tercermundistas. Su pregunta? Pero se reindustrializar é mellorar a industria é o viable é renovar a industria, en realidade o que é viable é reindustrializar. No, porque nosotros no re, el prefijo re significa volver a, y nosotros no defendemos volver a crear industria, defendemos modernizar la ya existente. Y ahora sí, retomo nuestro argumento de viabilidad, en el que les afirmamos que la reindustrialización y el poder político se están solapando, puesto que las grandes empresas están actuando como estados paralelos de gran poder, y así lo sostiene el exministro César Antonio Molina en su libro ¿Qué hacemos con los humanos? Además de que no disponemos de materias primas, como ya les comenté. A través de nuestro segundo argumento de ecocidio, les afianzamos que la creación de nuevas industrias supone un daño ambiental que no podemos asumir. Y es que la creación de nueva industria que tanto ustedes defienden supondría un gran expolio de recursos naturales que constituye un delito de ecocidio. Y esto deben saber que es el quinto delito internacional más cometido. Por ello, así lo sostiene el profesor de Derecho Penal Alejandro de Pablo, por ello no fomentemos cosas que no nos compensan. Y finalmente contamos con un argumento de desigualdad que posteriormente les explicará mi compañera Carmen. Solo les puedo decir que una sociedad desigual fomentará una economía menos eficiente y menos productiva, tal y como lo sostiene el economista Stiglitz en su obra El precio de la desigualdad. Y ahora sí hemos presentado una tesis que dice apostemos sobre seguro, que se sustenta sobre tres argumentos: viabilidad, ecocidio y desigualdad. Y ahora debo decirles que hasta aquí la retransmisión de hoy, pero que no se muevan, que tras la publicidad retomamos. Muchas gracias. Hola a todos, veño aquí en representación dun continente. Son Europa. Nada, estou pelado, sen brancas. A min gustaríame subir a este tren, o tren que vai ao futuro. Pero como comprenderedes, non teño industria abondo para comprar o billete. Que vai ser de min se quedo atrás? Que vou facer se perdo o tren? E todo por non reindustrializarme, por non apostar pola creación de fábricas e máis fábricas. Unha, dúas... Nada, non hai futuro para a vella Europa. Hola a todos, xurado, equipo rival, público. Chámome Liam e son o segundo refutador do equipo do IES Álvaro Cunqueiro de Vigo. Estou aquí xunto cos meus compañeiros Jorge, Luciana e Adrián a defender a nosa tese. Europa non debe perder o tren do futuro. A miña compañeira xa falou de argumentos de liderado internacional e de economía, mentres que eu vou centrarme no noso terceiro argumento de soberanía. Para poder rebater ao equipo rival, primeiro vou ter que explicar mellor o meu terceiro argumento, así que comezo por aí. A soberanía é definida pola Real Academia Galega como unha característica propia dunha nación ou organismo que non está sometido a outros. Que significa isto no plano económico? Pois que non se ve afectado, ou non en tanta medida, polo que suceda ao resto de economías mundiais. Isto podemos velo reflectido en datos económicos como o PIB ou a inflación. Só nos últimos 5 anos, diversas crisis afectaron a economía europea: a pandemia, a guerra de Ucraína. En todos estes casos, a economía de Europa vese fortemente afectada, como podemos ver na seguinte gráfica feita cos datos do Banco Central Europeo, na que vemos as baixadas drásticas que tivo o PIB de Europa tanto na pandemia como nos comezos da tensión entre Rusia e Ucraína no 2021. A súa vez, como vemos na seguinte gráfica obtida a partir de datos de Eurostat, a inflación de Europa é máis alta agora que nunca. A maior causa sendo a guerra de Ucraína, e a pesar de que ambos países do conflicto, Rusia e Ucraína, non forman parte da Unión Europea, o seu conflicto afectou drásticamente a nosa economía. Iso debido á falta de soberanía de Europa. Pero, de onde vén esta dependencia? A súa orixe atópase na falta de industria en Europa. Nun mundo cada vez máis globalizado, todo nos vén de fóra. A gran maioría de produtos chéganos de países como China, India, Bangladesh ou incluso Estados Unidos. Europa converteuse en dependente destes países industriais. Na seguinte gráfica de Estatista, elaborada con datos de Eurostat, vemos como a maioría de exportacións que chegan a Europa veñen de China e de Estados Unidos, representando un cuarto do total, mentres que as exportacións europeas son case na súa totalidade produtos agrarios. Como xa dixeron o equipo contrario, Europa non ten materias primas, pero ao non ter industria é dependente de materias primas e de industria. Se Europa reindustrialízase, esa dependencia baixaría a metade. A independencia total non é unha posibilidade nun mundo de economía e de comercio como no que vivimos. Para esa independencia total da que falades, habería que renovar o sistema de comercio enteiro. Ademais, falades da división entre os países europeos. E a solución pasa por traballar en equipo os países do norte con máis riqueza, como decides, e os países do sur, xa que os países do sur teñen un recurso cos que o do norte non contan, maiores enerxías renovables como a solar ou a eólica. É por iso que a solución pasa por traballar xuntos os países para construír unha nova industria máis ecolóxica e mellorar a que xa temos, reindustrializar a que xa temos coa innovación do presente, para facer unha nova industria que respecte o planeta e non dane o medio ambiente. Decides que a vosa tese non a podemos usar. Sí que a podemos usar, porque esa riqueza económica vale, o 27% estará no 1%. E que pasa co resto do porcentaxe? 27 non é 100. O resto está nos países, noutras empresas. E Europa é líder mundial en gastar esa riqueza no estado de benestar que axuda aos cidadáns europeos. A industria é moi grande, un enorme taboleiro de xadrez. Hai moitas cousas que non podemos controlar, pero a industria é unha das que si podemos. Entón, fagámolo, non deixemos que nos controlen. Fagamos un esforzo para que cando, por desgraza, chegue a próxima crise, sexamos capaces de manternos fortes, para que, cando chegue o tren do futuro, podamos subir a el co resto do mundo e marchar cara a un futuro máis limpo, máis sostible e máis seguro para todos e con mellor economía para todos. Moitas grazas. Damos outro aviso por deixar de usar máis de 10 segundos neste caso. Bueno, unha falta leve, 5 puntos menos na nota final, pero hai moito máis en xogo. O sea, rematado o debate tan ben como sabedes. Seguimos co seguinte quenda. Debo pedirles que tengan cuidado por donde pisan, porque los residuos químicos son una amenaza invisible en esta época de peligro. Desigualdades, humo, caos. Bienvenidos a 1870. Muy buenos días, mi nombre es Carmen Ánguez y durante esta segunda explicación argumentativa venimos a demostrarles por qué a Europa no le compensa la reindustrialización, para lo cual queremos dejar muy clara nuestra tesis, y es que apostemos sobre seguro. Dicho esto, nos gustaría contestar lo expuesto por el equipo contrario, que en su exordio nos hablan de un tren, proponiéndonos que este es el precio. Sin embargo, ¿saben cuál es el verdadero precio de coger este tren para el futuro, el presente? Y está claro que nosotros no lo vamos a coger. Además, en su tesis nos dicen Europa no debe perder el tren del futuro. Le respondo con lo mismo, el que no debe perder es el tren del presente. Y con una reindustrialización estaríamos perdiendo nuestro presente, porque no es una idea viable. Acabaríamos con el medio ambiente y además no tenemos las materias primas y se incrementarían las desigualdades. En su primer argumento hablan de liderazgo mundial, de algo que realmente también hablan en su tercer argumento, así que no tenemos muy claro la línea divisora entre estos dos. Pero bueno, en su primer argumento nos hablan de revoluciones anteriores. Que revoluciones anteriores hayan salido bien no significa que una ahora pueda salir bien, esto es completamente una falacia. Además, nos hablan de la influencia mundial, pero el problema aquí es que es mucho más barato comprar a otros países que hacer aquí las materias primas, tal y como vemos en Strategic Perspectives de la Comisión Europea. En su segundo argumento económico nos hablan de que subiría el PIB, pero saben que también subiría las desigualdades, y aunque al parecer un 27% no les parece un porcentaje abrumador, que el 27% de la riqueza mundial esté en el 1% es una barbaridad. Y no podemos dejar que con una reindustrialización estas desigualdades se vean incrementadas, tal y como nos explica Piketty, el economista, en la gráfica del elefante. En su tercer argumento de soberanía nos hablan de autosuficiencia. ¿De qué autosuficiencia nos están hablando realmente? Si Europa no tiene las materias primas. Veamos esta gráfica de World Mining Data de 2023. Fijémonos bien, porque Europa aquí está en números rojos, un menos 31%, frente a otros continentes que tienen un 113% y un 136%. De verdad, esta idea les parece viable, porque a nosotros, desde luego que no. También nos dicen que buscaríamos una independencia total. Nosotros, por supuesto que no buscamos una independencia total, puesto que esto es una utopía. Y ustedes nos hablan de que los países del norte y del sur podrían trabajar juntos. Esto también es una utopía, porque solo pasaría que estos se coordinaran para trabajar juntos en un mundo perfecto. Sin embargo, en esta gráfica les explicamos nuevamente que las desigualdades por la reindustrialización van a estar muy claras y que, tal y como nos dice Branko Milanovic en Dependencia, en su libro Dependencia, está claro que los países periféricos están en riesgo de ostracismo por una reindustrialización, es decir, que no van a tener las mismas oportunidades que otros países para poder reindustrializarse y por lo tanto quedarían atrás. Esto está claro que no es una idea viable, que acabaríamos con el medio ambiente porque, por ejemplo, porque las medidas medioambientales no se están cumpliendo, tal y como vemos en esta gráfica de infracciones a las normas medioambientales climáticas de la UE, de la Comisión Europea, las medidas medioambientales no se están cumpliendo. De verdad, esto les parece una medida nuevamente viable, que no fomente las desigualdades y que no acaba con el medio ambiente. Está claro que una reindustrialización es nuestra peor opción. Dicho esto, pasaré a explicar nuestro tercer argumento, en el cual hablamos de las desigualdades que aparecerán generadas por una reindustrialización. Repito nuevamente a Branko Milanovic, que nos explica que los países periféricos europeos están en riesgo de ostracismo, es decir, están en riesgo de quedarse atrás con esta reindustrialización, porque los países del norte tienen una clara superioridad. Y vaya, perdón que me tropiece, pero espero que Europa no cometa mi mismo error tropezándose dos veces con la misma piedra apostando por la reindustrialización, porque tal y como demostramos en nuestros tres argumentos, con un primero de viabilidad en el que explicamos que una idea inviable no es apostar sobre seguro, con un segundo de ecocidio en el que decimos que no debemos acabar con nuestro presente, por lo tanto con el medio ambiente, y un tercero de desigualdades en el que afirmamos que las desigualdades no son justas, afirmamos que debemos apostar sobre seguro. Muchísimas gracias. Señoras y señores, prepárense porque en el día de hoy tengo el placer de presentarles un último capítulo de este documental de la Tercera Guerra Industrial. Voy a proporcionarles un pequeño adelanto. Las desigualdades están en auge. Muy buenos días, soy Claudia Pico y recuerden, apostemos sobre seguro porque resume a la perfección nuestra postura totalmente en contra ante la moción planteada en el día de hoy. Por la otra parte, el otro equipo presenta una tesis que dice que Europa no debe perder el tren del futuro y como les contestó mi compañera Julia, es mejor que lo pierda porque este tren está a punto de descarrilar. Presentan un primer argumento de liderazgo mundial en el que hablan de recuperar un puesto mundial importante, pero como les hemos dicho, esto es algo totalmente inviable porque según el gráfico de The World Mining Data, ¿cómo pretenden hacerlo el equipo contrario? No tenemos materias primas, tenemos un menos 31% de la producción. Luego tienen un segundo argumento de económico y hablan del impulsamiento económico que traería la reindustrialización. Creo que se están confundiendo. Como ya les ha dicho mi compañera Carmen y Julia, el único impulso que tendría sería el de las desigualdades. Prestemos atención una vez más a la gráfica de Piketty, un impulsamiento de la clase alta, porque el 27% solo lo tiene el 1% y está desapareciendo la clase media, señoras y señores. Luego presentan un tercer argumento que hablan de soberanía y dependencia de otros países si no reindustrializamos. Y como ya les han dicho mi compañera Carmen y Julia, dependencia, sí, pero si reindustrializamos. ¿Por qué? Porque una vez más no tenemos materias primas. Entonces la otra solución sería comprarlas y ahí sí que generaríamos una peligrosísima relación de dependencia. Y finalmente nos mencionan en muchos casos a Estados Unidos como ejemplo que nos serviría, porque como pueden ver tiene un elevadísimo índice de pobreza causado por la reindustrialización. Ahora sí, pasemos a desarrollar nuestra propia postura. Presentamos un primer argumento de viabilidad, que ya hemos dicho, la reindustrialización no compensa porque no es viable. Europa no tiene materias primas, tal y como hemos podido ver en repetidas ocasiones en el gráfico de The World Mining Data, Europa está en números rojos en cuanto a producción, en un menos 31%. La otra solución sería comprar materias primas, generando un peligroso nivel de dependencia. Un segundo argumento de ecocidio, porque la mayoría de empresas son contaminantes y volver a traerlas a Europa constituiría un crimen de patrimonicidio, como asegura Alejandro de Pablo Serrano, profesor de Derecho, que se vería triplicado con una reindustrialización. Y un tercer Atención, atención, o tren do futuro está a piques de partir. Unha vez pechadas as portas, non poderá subir nadie. Atención, o tren xa está preparado para aqueles países que queren avanzar cara ao futuro. Mentres o mundo avanza, os países que se quedan no andén verán pasar diante dos seus ollos a única oportunidade que tiñan de ter un futuro brillante. Atención, pasaxeros ao tren. Bos días, eu son Adrián Mansilla e son o conclusor do equipo do IES Álvaro Cunqueiro. Eu, xunto aos meus compañeiros, vamos a defender a nosa tesis. Europa non debe perder o tren do futuro. O primeiro vou falar dos argumentos do equipo contrario. O seu primeiro argumento é a dependencia. É verdade, nós somos dependentes, pero se non nos industrializamos, a nosa dependencia vai ser dobre, sobre todo en produtos manufacturados. O segundo argumento é do cambio climático. É verdade, a antiga industria era contaminante, pero nós falamos de reescribir o que é industria para que sexa máis sostenible e mellor para o medio ambiente. E o voso terceiro argumento é a desigualdad. Pero, como ben demostramos, a industria fai que haya máis postos de traballo e, polo tanto, máis diñeiro e mellores calidades de vida. Agora vou falar dos nosos argumentos. O noso primeiro argumento xira alrededor da idea de que reindustrializarse aseguraría o liderado internacional de Europa. Así explicou a miña compañeira Luciana, achegando datos que demostran que os países con maior industria son aqueles que están máis arriba no ranking de poder do mundo. O noso segundo argumento foi un argumento económico. Sen dúbida alguna, a reindustrialización tamén impulsaría o crecemento económico de Europa. Isto podemos ver cos datos que nos proporciona o Fondo Monetario Internacional. Coinciden os países con maior nivel de industria cos que teñen o PIB máis elevado. E isto non só faría eso, sino que ademais melloraría o emprego, como podemos ver coa comparativa de estatistas.com. Como último argumento, nos centraremos na soberanía, un punto fundamental para que os países manteñan o control sobre os seus recursos e a súa capacidade de poder decidir o seu propio futuro. Durante o coronavirus, o PIB europeo baixou. Neste intre demostrouse que Europa non tiña soberanía e, polo tanto, non podía avanzar. Polo tanto, como argumentaron os meus compañeros, Europa debe recuperar a súa antiga industria. E para iso é necesario, perdón, a súa antiga gloria. E para iso é necesaria industria, que nos permitiría ter un futuro máis próspero e independente. E como ben dixo no exordio, ou subimos agora no tren ou nos vamos a quedar no andén. Entón veremos pasar por diante nos nosos ollos a única oportunidade que tiñamos de ter un futuro próspero. A reindustrialización é a única, é a clave para que Europa siga avanzando cara ao progreso. Moitas grazas. Grazas aos dous equipos, noso xurado imos deliberar uns minutos e vémonos para o feedback despois. Perdón, Rosalía de Castro Bos? Non, Bos, vale, perdón. Xa empezo a liar, xa empezo a liar. Bueno, moi bos días, benvidas e benvidos a este debate do Parlamento Xove 2025, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. O primeiro de nada, darvos as gracias por apostar por esta actividade, polo traballo que xa traedes feito, gracias a vos e tamén gracias ás coordinadoras polo traballo que facedes para que eles poidan estar hoxe aquí. Vamos facer o sorteo de posturas e así xa vos podedes ir organizando e asentando un pouquiño na postura que vos toque. Se me acompaña un representante de cada equipo? Sí? Vale, genial. Asinades a cámara, por favor, e en conta, perfecto, podes quedar cos papeis. Vale, entón... Polo tanto, decidiuse no sorteo de posturas que os compañeiros do IES Rosalía de Castro van defender a postura a favor e, polo tanto, os seus compañeiros do IES República Oriental do Uruguai van defender a postura en contra no dilema que nos trae hoxe aquí, que é se realmente lle compensa a Europa apostar pola reindustrialización. As persoas que temos o placer de estar hoxe con vos somos Coral, Martín e a que vos fala, Natalia, e pola miña parte nada máis que engadir. Espero que teñades moita sorte no debate e que disfrutedes moito do que vai acontecer agora. Cando queirades. O progreso non é un accidente, é unha necesidade. A industria non é a causa da nosa decadencia, senón a condición da nosa rexeneración. John Stuart Mill. Bos días, o meu nome é Xiao Leis, do Instituto Rosalía de Castro, e xunto co meu equipo defenderemos a nosa tese. A industria é o camiño que Europa debe seguir. Retomemos a idea de Mill. Que nos di da industria? Pois ben, indícanos que é o principal motor de desenvolvemento das nosas sociedades. Nós non apostamos por unha industria desactualizada ou unha que non sexa consecuente coas necesidades imperantes do agora, especialmente co cambio climático, unha situación realmente preocupante. Ademais, partindo destas bases, mostrámonos firmemente a favor da reindustrialización de Europa e apoiarémonos en tres firmes argumentos. En primeiro lugar, un de referente ao paradigma xeopolítico. En segundo lugar, un económico e, por último, un de índole social. Ben, comezaremos polo primeiro. Actualmente, e tal e como mostra o informe Draghi, Europa ve exponencialmente minguadas as súas capacidades de actuación frente a potencias estranxeiras. Isto débese principalmente a dúas razóns. A primeira delas é unha clara desvantaxe en termos de productividade frente a potencias como Estados Unidos ou China, de acordo con esta gráfica da OCDE. Por outra banda, a falta de unidade legislativa é déixanos situacións de clara dependencia frente a estas potencias estranxeiras. Un caso recente, a implementación das políticas arancelarias de Donald Trump. Estes exemplos fan vixente que sexa imperante contar cunha economía que nos dote do calibre necesario para poder facer frente ás potencias estranxeiras e que non poidan abusar de nós. Ben, para pasar ao segundo argumento, vou pedirlles que recordemos o ocorrido durante a pandemia do coronavirus aquí en Europa e máis particularmente en España. A falta de recursos, non só tanto máscaras como tamén guantes, isto é un claro exemplo da nefasta consecuencia que ten o non ser capaz de autoabastecernos. Non fai falta tampouco ir moi lonxe para encontrar outro exemplo, a guerra de Ucrania. Foi un conflicto sen precedentes en Europa e tivo un impacto enormemente negativo na economía, especialmente en Alemaña, tal e como demostra un estudo elaborado por Tom Krepp e Isabella Weber. A aposta pola reindustrialización permitiranos solvencia frente ás adversidades e que situacións desgrazadas como estas que acabo de comentar non poidan poñernos en xaque. Finalmente, a reindustrialización ten un punto moi a favor, que é a creación de postos de traballo. Estrella Galicia, unha empresa galega ubicada na Coruña, que ademais conta co certificado de residuo cero e mostra un firme compromiso cos obxectivos polo desenvolvemento sostible promovidos pola ONU. Pois ben, esta empresa dá emprego a máis de 1.500 persoas. Isto é algo moi positivo. Que queremos facer con esta industria? Acabar con ela? Non promovela, acaso? Nós opinamos que debemos promovela, dende logo. E, por outra parte, a industrialización é unha ferramenta clave na capacidade que ten para evitar a despoboación de zonas rurais, algo preocupante en España. Implementar industrias nestas zonas permitirá que se peche o grifo das migracións masivas cara ás grandes urbes. En conclusión, señoras e señores, apostamos firmemente pola reindustrialización partindo dos argumentos expostos. Dotaranos de sostibilidade, independencia, poder e ademais presenta beneficios tales como os que xa comentei, poder frear a migración cara ás grandes urbes, apostar polo desenvolvemento do rural. E volvendo á cita de Stuart Mill, o progreso non é un accidente, é unha necesidade, e a industria é a necesidade aquí en Europa. Hai que apostar por ela, e así lograremos a nosa rexeneración. Volvamos á nosa tese, señoras e señores. A industria é o camiño que Europa debe seguir. Moitas grazas. Moitas gracias, Xiao, por presentar a postura do teu equipo. Cando queira, o equipo en contra tamén pode facer a súa exposición inicial. Pompas de jabón. ¿Vanidades? Piensen en aquel texto que comenzaba en el Antiguo Testamento. Vanidad de las vanidades y nada más que vanidad. Imaginen que para crear estas pompas hace falta un pompero con tres huecos que al soplar salen las burbujas que vuelan, cual Ícaro, a merced del viento o el sol, con el único objetivo de no impactar contra un obstáculo que precipite una desaparición de una aparición tan efímera. Es algo inconsistente, voluble y transitorio, que perseguimos como niños, pero que al querer agarrarlo se convierte en la nada. Esta metáfora representa a la perfección la absurda competición que la Unión Europea, los Estados Unidos y China están llevando a cabo en estos momentos. Buenos días, mi nombre es Sofía Salgado y estos son mis compañeros de equipo, Yago Álvarez, Antón Álvarez y Hugo Regueiro. Juntos representamos al IES República Oriental de Uruguay y vamos a demostrar que la reindustrialización de la Unión Europea no es justa, ecológica ni revolucionaria en nuestros argumentos ecológico, social y geopolítico, apoyándonos en nuestra tesis Vanitas Vanitatis. Esto es el proyecto de Europa. Empezaré con nuestro argumento ecológico. La avaricia y codicia que Jasón practicó al buscar el vellocino de oro, en nuestro tiempo lo llamamos tierras raras. Con ellas, destruyendo, solo construimos semiconductores, inteligencia artificial y esa falsa sensación de transición ecológica con la que pretendemos silenciar nuestras conciencias. No importa lo que suceda ni quién quede en el camino. No analizamos si la sobreexplotación de recursos podrá garantizar la continuidad de un modelo tan agresivo en nuestro entorno. Tampoco tenemos en cuenta si esta nueva industria 4.0 o 5.0, en nombre de un inerte progreso, va a convertir la esclavitud decimonónica en un juego de niños con el que nos tocará convivir. No podemos dejar de observar cómo las revoluciones industriales anteriores cimentaron su nacimiento en la destrucción de la vida como leitmotiv, desde un trabajo que podía llevarte a la muerte hasta perpetrar Hiroshima, obteniendo hoy de esos lodos nucleares una tecnología que subyuga la felicidad de nuestras vidas. Toda esta vorágine tecnológica actualmente solo se sostiene por dos argumentos, la guerra de Ucrania y la COVID-19. Pero la transición digital y ecológica que propone la economía comunitaria utiliza eufemismos para conseguir lo mismo que quieren China y los Estados Unidos. Lo refleja claramente el técnico comercial y economista del Estado, Mario Busán García, con estas palabras. Las propuestas recientes de la Unión Europea representan una respuesta a la ambiciosa política industrial emprendida por Estados Unidos y China y a la necesidad de dedicar recursos públicos para afrontar con éxito las revoluciones ecológica y digital. Continuamos con nuestro argumento social. Entendemos que la Unión Europea solo centra su reindustrialización en dos revoluciones, que se repelen como dos imanes de idénticos polos. Pero no puede haber una revolución tecnológica que requiere de materiales raros y difíciles de extraer de forma esclavista y agresiva con nuestro entorno. ¿Queremos para los europeos trabajos infrahumanos? ¿Queremos grandes desplazamientos poblacionales como se propone en Cádiz para obtener litio? ¿Queremos que se empleen silicio, cobre, indio, galio, selenio o teluro de cadmio en nombre de una revolución ecológica? ¿Queremos acaso imanes de neodimio para que se muevan las hélices de nuestros comodines quijotescos? Todas estas preguntas tienen una respuesta muy clara, que es no, a menos que a la Unión Europea solo le importe el negocio por el negocio y la vanidad por la vanidad. Estamos inmersos en una carrera en la cual los europeos no están unidos en un bien común de alcance mundial. ¿Cómo vamos a competir cuando internamente saboteamos nuestros pactos por mero proteccionismo subsidiario? Tampoco podemos si nuestros pactos energéticos no tienen un equilibrio real que proteja nuestro entorno natural. Y por último, simplemente, no tenemos las herramientas para conseguirlo. Esto refuerza que la reindustrialización debe seguir otros derroteros, centrándose en energías verdaderamente renovables, la industria farmacéutica o la automoción. Pero la geopolítica que está llevando a cabo la Unión Europea cayó en un peligroso giro autárquico y proteccionista con sus grandes contendientes. Es entendible y loable que la Unión Europea quiera conseguir el objetivo de reducir su dependencia del resto del mundo, pero esto le está llevando a favorecer con ingenuidad e inconsciencia a otros bloques, Alemania y Francia. Estos son contrarios al espíritu de apertura y cooperación de sus fundadores, pero aquí son entran en juego la endeble Ucrania y la samaritana Europa. Aunque, ¿de verdad nos mueve el altruismo o más bien nos mueve la avaricia y la vanidad por la vanidad? Me gustaría recordaros nuestra tesis. Vanitas vanitatis, esto es el proyecto de Europa. Y nuestro exordio para finalizar, necesitamos que Europa se... Perdón, gracias. Moitas gracias, Sofía, por comezar a postura do teu equipo. Agora, cando queira o equipo que realiza a postura a favor, pode comezar cas refutacións. Sí. Me gustaría comenzar por mostrarles el siguiente gráfico de Eurostat que muestra el peso que tienen las distintas naciones en las importaciones que Europa recibe. Aquí podemos ver cómo el 12% de las mismas provienen de Estados Unidos, mientras que el 22% de China. Buenos días, mi nombre es Luis Docampo, proveniente del Instituto Rosalía de Castro, y junto con mi equipo defenderemos nuestra tesis La industria es el camino que Europa debe seguir. ¿Qué nos mostraba el gráfico anteriormente mostrado? La enorme dependencia que Europa sufre de las grandes potencias internacionales, como pueden ser Estados Unidos o China. ¿En qué posición nos deja esto? En una en la cual nosotros no podemos hacer frente en caso de situaciones desesperadas, como puede ser la COVID-19 que ambos mostramos antes o la guerra de Ucrania, puesto que si, en caso de que estas potencias decidan dejar de exportarnos los materiales que necesitamos, los productos que necesitamos. Por ejemplo, podemos ver esto en las recientes políticas trumpistas que imponen aranceles a Europa. ¿Sí? ¿No creen que es por eso por lo que debería potenciarse, por ejemplo, la industria farmacéutica para, en el caso del COVID, poder plantar frente a otra pandemia sin necesidad de abastecernos de fuera? Precisamente lo que estamos diciendo es que buscamos potenciar la industria, esa es nuestra tesis a favor. Nosotros consideramos que es efectivamente prioritario potenciar todo tipo de industrias siempre y cuando se busquen unas laxas para con el medio ambiente. Es decir, ustedes en su primer argumento tratan lo perjudicial de la industria para con el medio ambiente. Nosotros traemos aquí no una, sino que dos casos de industrias que son Estrella Galicia, que recibe el certificado de residuo cero, así como también Endesa, que también recibe el certificado de residuo cero, que tengo por aquí. Ambas dos plantean políticas muy laxas para con el medio ambiente, es decir, tienen intención de resultar prácticamente, no resultar para nada perjudiciales para el mismo. Sin embargo, otros países, como podemos ver a través de este gráfico que muestra las emisiones totales de gases de efecto invernadero, podemos ver como China, Estados Unidos emiten muchísimos más gases que Europa. Es decir, nuestras industrias pueden llegar a ser laxas para con el medio ambiente, pueden llegar a ser beneficiosas incluso, es decir, una apuesta por la reindustrialización aquí podemos conseguir que se potencie una lucha para con la crisis climática que estamos viviendo, mientras que seguir dependiendo de estas potencias, que es lo que ustedes plantean, puesto que el único motor para poder cambiar esta situación geopolítica de dependencia es la apuesta por la industria, nosotros opinamos que es necesario esa apuesta para, por un lado, evitar la independencia y también mejorar nuestra situación medioambiental. Sí. Hablan constantemente de que es necesaria la reindustrialización y que es el camino que debemos seguir, pero ¿cómo pretenden hacerlo? Pues precisamente potenciándola desde, por un lado, desde una mayor unidad en todos los territorios de la Unión, una unidad legislativa para así hacer frente de una mejor manera a una apuesta por esta industrialización, y también potenciando una separación de los otros países como puede ser Estados Unidos, es decir, buscando independencia, que no aislamiento. Cabe recalcar que ustedes hablaban de un argumento social, que nosotros pretendemos hacer propuestas esclavistas, una industria esclavista. Nosotros no decimos eso. Nosotros apostamos por una industria siempre adecuada, primero con el medio ambiente y adecuada con la seguridad de los trabajadores. Es decir, una independencia de estos países nos otorgaría, pues, una mejor condición en todos esos aspectos que ustedes proponían. Para, con su argumento, es mejor una apuesta por la industrialización que no hacerlo. Luego, me gustaría acabar por argumentar en favor de nuestra tesis, por un lado, el argumento geopolítico que antes mencionaba, es decir, una apuesta por la industria fomenta una situación de independencia que no de aislamiento, es decir, nosotros podemos seguir manteniendo contacto con otras potencias para conseguir recursos que ahora mismo no dispongamos de ellos en Europa, etcétera, es decir, no aislarnos, pero sí obtener una situación suficientemente, de suficiente actividad internacional, es decir, convertirnos en una actriz principal en la geopolítica internacional para que políticas arancelarias como pueden ser las de Estados Unidos vistas actualmente no nos afecten en gran medida. Por otro lado, nuestro argumento económico, que dice que la industria no solo ofrece solvencia, sino que también ofrece, en caso de alguna situación desesperada, como mostrábamos antes, en el caso de la pandemia, en el caso de la guerra de Ucrania, podamos mantenernos en una situación estable, puesto que aquí mismo tenemos los productos necesarios para poder hacer frente a esas situaciones. Y por último, nuestro argumento social, que, como decía antes, la apuesta por las industrias siempre verdes, como mencionábamos, que ofrecen, por ejemplo, el caso de la cervecera, 1.500 trabajos directos y el de Endesa más de 9.000, pues potencian una situación de bienestar general muy productiva. Y con esto me gustaría remontarme a mi tesis. La industria es el camino que Europa debe seguir. Muchas gracias. Moitas gracias, Luís, polo primeiro turno de refutacións. Cando queira, o equipo en contra tamén pode facer a súa primeira refutación. ¿Se escucha? Bueno, ya. Buenos días, mi nombre es Yago y hoy os voy a explicar nuestra tesis Vanitatis Vanitatis, Vanitas Vanitatis, el gran proyecto de Europa. Como muy bien ha indicado mi compañera Sofía, la falta de objetividad del proyecto europeo es notable e importante. No debemos ser idealistas. Si me lo permiten, me gustaría citar una frase del ilustrísimo don Jesús Maestro, docente universitario. La guerra es una cita con la realidad y no se puede ir a ella con idealismo, sino con un racionalismo que supera el del adversario. De lo contrario, es el fracaso. Y sí, estamos en una guerra por sobrevivir en un nuevo mundo en la que todos estamos de acuerdo en que vamos perdiendo. Ahora mismo, para ilustraros esto, os voy a dar tres argumentos. Uno ecológico, no, espera, tres argumentos ecológicos. Uno que va a tratar sobre energías renovables, otro sobre semiconductores y el tercero sobre tierras raras. Con respecto a las energías renovables, os comentaré que estas no son baratas. Esto lo que viene a decir es que, aparte de suponer una importante inversión, no pueden ser igualmente aprovechadas por todos los países, ya que en la Unión Europea hay países ricos, como por ejemplo Dinamarca, Alemania, etcétera, que tienen el potencial para verdaderamente hacer estas inversiones, pero también cuenta con países pobres, sobre todo por la zona de los Balcanes, Rumanía, Hungría, Austria. Dichos países no pueden permitirse hacer este tipo de inversiones porque necesitan usar el dinero para proyectos más vitales. Su pregunta, por favor. La Agencia Internacional de Energías Renovables publicó ya en 2020 que las energías renovables, el 62% de las energías renovables ya son más baratas que las energías no renovables. ¿Cómo explicaría entonces esto desde el punto económico? No invertir en ellas. Pues que las energías renovables requieren una alta inversión inicial para la cual muchos países no están preparados. Además de esto, la energía renovable depende mucho de las condiciones climáticas, lo cual puede llevar a periodos de cortes de energía. No solo eso, sino que un informe elaborado por dos importantes analistas americanos, Barry Brook y Corey Brettschach, dicen que sería necesario usar un 17% del territorio norteamericano para este fin. Su pregunta, por favor. ¿Está diciendo que no es necesario fomentar la apuesta por las energías renovables? No. Lo que estoy diciendo es que el dinero que habría que desembolsar no disponen de él todos los países. Además, y aunque sí que es verdad que podemos aprovechar la energía del sol, apenas la podríamos usar, ya que solo se usa un 0,04%. Con respecto a los semiconductores, argumentar que la experta en IAS, Kate Saenko, dijo que el entrenamiento de modelos de IA norteamericana, más concretamente ChatGPT, consume más CO2 que más de 100 vehículos al año. Su pregunta, por favor. No caso de para o ChatGPT non sería máis ben ca sector industria o sector cuaternario que está emerxendo? He pasado de... No la he entendido, me la puede repetir? Sí, claro, que digo que se comentas ChatGPT, sí, máis que no sector industria non formaría parte do emerxente sector cuaternario? No, porque para usarlo es necesario la producción, porque para emplearlos se es necesaria la producción de industria. Lo explicaré más adelante. Además de esto, se estima que una búsqueda en ChatGPT consume entre 4 y 5 veces más que una búsqueda en Google. La IA en China, por su parte, DeepSeek, consiguió lograr resultados mejores que ChatGPT, aunque ya que optimizaba más. Y por último, comentar que en Europa ya contamos con dos IAs que son mucho más respetuosas con el medio ambiente, gracias a que funcionan por superordenadores, los cuales consumen mucha menos energía. Estas IAs son Le Bloom y Le Chat. ¿Y qué podemos hacer para superar nuestra dependencia del carbón? Pues muy bien, un informe han sugerido que se pueden usar carbón y lodos rojos para no tener que depender de las caras de China. Ya por último, me gustaría señalar que la reindustrialización en Europa es el claro ejemplo del tópico veritas vanitatis, puesto que no es más que una quimera. Muchas gracias. Moitas gracias, Iago, pola túa refutación. Agora, cando queira, o equipo a favor pode facer a súa segunda refutación. Me gustaría pedirles que se fijasen en la imagen que les muestro. Lo que podemos ver aquí es el río Yangtze, un río de la China meridional, que como pueden comprobar en esta fotografía se encuentra en un estado de contaminación deplorable. Esto se debe al modelo industrial que practican en el país nombrado, pero que también se aplica en muchos otros lugares, como por ejemplo India, Bangladesh, Vietnam, países de los que Europa importa en gran medida. Hola, soy Diego Fagúndez, vengo del Instituto Rosalía de Castro y junto con mi equipo vamos a defender nuestra tesis. La industria es el camino que Europa debe seguir. Me gustaría comenzar refutando los argumentos del equipo contrario. En primer lugar, ustedes hablan del impacto medioambiental que tiene la industria. Sin embargo, como ya les mencionaba en mi exordio, el modelo industrial de los países de los que hablan, donde, como además mencionaban ustedes, existe abuso de los empleados y son trabajadores que carecen de derechos laborales como los que aquí practicamos, son los países de los que más importa Europa. En esta gráfica pueden observar que el mayor emisor de gases de efecto invernadero del mundo es China, el segundo India y el tercero Estados Unidos. Y eso, como ya mostró con anterioridad mi compañero Xiao, es Son los países de los que Europa más importa. Por lo tanto, lo que nosotros pretendemos es crear una industria dentro de Europa que no sea perjudicial para el medio ambiente, por lo tanto, haciendo que no sea necesario importar desde estas potencias para que se reduzca allí la producción de esta forma tan perjudicial para el medio ambiente. Hablan ustedes también de un argumento social. Sí, adelante. Una visión así idealista es admirable, pero ¿en qué se basan para afirmar que una reindustrialización así es factible? ¿Cómo podríamos, por ejemplo, con la producción de semiconductores, cuando Europa produce menos del 10%, desafiar a empresas como Intel o Nvidia? Bien, eso lo tratamos en nuestro argumento geopolítico, pero se lo responderé ahora. Y es que nosotros no abogamos por aislarnos completamente de la industria, de la economía global, porque eso en el mundo en el que vivimos es completamente imposible. Lo que nosotros creemos es que es necesaria una independencia, al menos parcial, de estas potencias para que no tengan tanto control sobre nosotros. Hablaban ustedes de un argumento social y me gustaría utilizar nuestro argumento social para refutarlo. Y es que, como en los casos que mostró mi compañero Lois, existen ya empresas que son muy favorables tanto para el medio ambiente como para la creación de empleo. Y les muestro aquí un artículo de la OECD en el que se habla del poder multiplicatorio de la industria. Por lo tanto, no sería solamente los empleos directos, sino también los indirectos que ésta genera. Adelante. No tocante a la importación europea de países como China o la India, con la que habéis empezado vuestra exposición, los tratados de la Unión Europea se rigen bajo el Acuerdo de París, como por ejemplo el Tratado Mercosur con la Unión Europea o con Chile. ¿Cuál es su base para argumentar que esa contaminación es debido a estos acuerdos? Esa contaminación no es debido a esos acuerdos. Esa contaminación se debe a la producción industrial masiva que ocurre en China. Y Europa, consumiendo este tipo de productos, está promoviendo que se continúe. Sí, adelante. Pero los acuerdos de Europa se rigen bajo el Acuerdo del Clima de París, por lo tanto, estos acuerdos están comprometidos con el medio ambiente. Ya que menciona usted ese acuerdo, me gustaría decirle que ni China ni Estados Unidos están en ese acuerdo de París 2050, por lo tanto, no tienen en cuenta ese tipo de medidas. Bueno, me gustaría pasar a nuestro argumento geopolítico para contrarrestar el suyo, a nuestro argumento económico, refiriéndome a este gráfico en el que se muestra el aumento del PIB durante las últimas décadas, durante la última década de las potencias globales. Y como ven, China es la que más ha aumentado. Por lo tanto, necesitamos recuperar el poder de nuestra industria para recuperar nuestra posición, tanto en la economía como en la geopolítica mundial. Me gustaría terminar con una reflexión y me gustaría preguntarles cómo quieren que sea la Europa en la que ustedes vivan en un futuro. Si bien una Europa dependiente de los intereses, caprichos o cambios de gobierno de potencias ajenas a nosotros, o una Europa independiente que sea capaz de elegir su rumbo. Desde nuestro equipo lo tenemos claro y es por eso que defendemos nuestra tesis: la industria es el camino que Europa debe seguir. Muchas gracias. Moitas gracias, Diego, pola túa intervención. Teño que dar un aviso ao equipo de República de Uruguai por facer unha pregunta máis longa dos 15 segundos que se permiten. E aproveito tamén para dar un aviso polo anterior, antes esquecéuseme, ao Rosalía de Castro, porque tamén fixo unha pregunta que superou os 15 segundos, vale? De momento, tranquilidade, os avisos non van conlevar unha penalización, a non ser que se acumulen, vale? Cando queiras, perdón. Sabemos desde hace 30 años que la industria europea ha vivido anestesiada y deslocalizada. Se ha llevado a países emergentes con el fin de ahorrar costes y maximizar el beneficio. Y ahora encontramos en China o la India la industria que antes teníamos en Europa. Esto es fruto del hedonismo moral, que, como decía Kant, es algo material, que no proporciona valores fundamentales para el bien común. El COVID y la guerra de Ucrania nos han despertado en nuestra ignominia y ahora queremos recuperar algo que no tenemos. La industria está en el centro del debate, tanto europeo como mundial. Sin embargo, en el europeo no la encontramos desde la firma del Tratado de Maastricht, que establecía el mercado único. Y es por esto por lo que nos hemos quedado atrás respecto a China o Estados Unidos. Hemos extraído enseñanzas del COVID-19. Se ha concluido que, según dice en la web del Consejo de Europa, debemos responder a las dependencias estratégicas, reforzar la resiliencia del mercado único y acelerar las transiciones tanto económica como digital. Sin embargo, esto no es posible. Aunque se ha firmado el plan industrial del Pacto Verde, las divergencias entre los países de Europa nos impiden llevar a cabo este plan. Aunque este plan dice que Europa ganará una competitividad al 20% del PIB y creará 35 millones de puestos de trabajo, como bien ha dicho el otro equipo, la industria, sí, crea trabajo, es irrealizable. No podemos pensar y actuar según la invasión de Ucrania o haya más o menos tensión sobre Taiwán. Llevamos años siguiendo una falsa transición ecológica y hemos dejado la transición geopolítica en un cajón, a un lado. Debemos actuar ya, ser honrados y trazar un plan real, sentarnos y acordar sobre la naturaleza, los peligros y las oportunidades que reindustrializarnos traería consigo. Europa debe decidir cuál es su lugar en el mundo. Sin embargo, no es posible reindustrializarnos, porque los intereses nacionales son divergentes. Los países de Europa divergen en lo tocante a seguridad, energía, tierras raras y relaciones internacionales, lo cual obstaculiza hacer un marco geopolítico común que nos sitúa en una posición vulnerable ante otras organizaciones como la BRICS. Adelante, su pregunta. ¿No les parece que precisamente la manera de cambiar este paradigma es mediante potenciar la industria y de esta manera unir todos los países de la Unión Europea? No, no estamos de acuerdo, porque precisamente, como ya he mencionado, es imposible unir a todos los países de la Unión Europea. Un ejemplo de esto es la dependencia del gas ruso. Francia y Alemania tienen estrechas relaciones con Rusia debido a la necesidad del gas ruso. Por eso se ha construido el Nord Stream 1 y el Nord Stream 2, dos gasoductos que traen gas desde Rusia al centro de Europa. Alemania, en un intento por diversificar sus fuentes de gas, propuso el proyecto MidCat, un proyecto que traería gas desde la península ibérica al centro de Europa, un gasoducto transpirenaico. Sin embargo, Francia se opuso. Y Francia se opuso porque ya produce su propia energía y no necesita más. Es por esto que diverge de Alemania. No son países con los mismos intereses y ambos están en Europa. Es más, son limítrofes. Es decir, sí, su pregunta. ¿No cree que tras el aumento del costo de la luz cuando Rusia cortó la energía a Alemania, todos los países deberían de preocuparse por esto, puesto que fue un problema de toda la Unión? Sí, es evidente que todos los países deberían preocuparse, pero en la práctica es algo que no sucede, y es por esto por lo que es imposible reindustrializarnos. Bien, me gustaría continuar estableciendo qué podemos hacer para superar nuestra dependencia respecto a China en lo que a tierras raras se refiere. Y bien, para esto tampoco es necesario industrializarnos, porque ya hay estudios sobre el reciclaje de ceniza del carbón, por el que se pueden obtener tierras raras, y también estudios sobre el lodo rojo, del cual se puede obtener escandio, la tierra rara más cara. Además, existen acuerdos comerciales que establecen que aseguran la planificación a largo plazo y sin miedo al desabastecimiento de la industria. Por ejemplo, el Tratado de Libre Comercio con Chile y Perú respecto al cobre. Y como ya mencioné antes, estos tratados siguen el Acuerdo de París. Bien, por todo esto, no podemos construir casas de barro. Estamos siguiendo una quimera, la reindustrialización. ¿Qué vamos a hacer? ¿Cuál es nuestro lugar? Nuestro lugar es no centrarnos en reindustrializarnos, centrarnos en potenciar la industria que ya tenemos, aprovechar los recursos de los que ya disponemos. La mayoría de recursos de tierras raras de los yacimientos que tenemos en Europa están en zonas densamente pobladas o con severas leyes medioambientales. Por lo tanto, será muy difícil extraer de ellos esas tierras raras. Debemos diversificar nuestras relaciones, crear acuerdos internacionales. No podemos actuar en consecuencia de los avances de China, Rusia o Estados Unidos, nuestros principales competidores, de forma totalmente desesperada. Vanitas vanitatis, una quimera. Este es el proyecto de Europa. Muchas gracias. Moitas gracias. Antón, acerto? Sí, vale, xenial. Moitas gracias, Antón, pola túa refutación argumentativa. Agora é o momento no que se invirten os turnos e, polo tanto, comeza a conclusión en contra cando ti queiras. Hola, mi nombre es Hugo Regueiro y en nombre del Instituto República Oriental de Uruguay, hoy voy a explicar, voy a analizar los argumentos expuestos en este debate bajo la tesis de Vanitas Vanitatis. Este es el proyecto de Europa. El camino kantiano que propone el equipo contrario es admirable, pero mis compañeros ya explicaron lo voluble, inconsistente y transitorio que puede ser la reindustrialización europea. Actualmente, Europa se centra en una sobreexplotación de recursos, donde impera la avaricia y la vanidad por la vanidad. Por eso, explicamos durante nuestras exposiciones que es imprescindible que tomemos aire y reflexionemos sobre las implicaciones de la reindustrialización de nuestro continente. Se construyen castillos en el aire y se habla de invertir miles de millones como si esto fuese lo único que nos vaya a garantizar el éxito. Hemos intentado presentar una visión que creemos mucho más realista, con una realidad palpable, a diferencia de la posición del equipo rival. Lo tachamos como una reacción tardía y desesperada ante los conflictos entre China, Estados Unidos y Rusia. Es una reacción que dice ser el camino que debemos seguir, pero no se dan cuenta de que en este camino hay un muro muy grande e impenetrable. Este muro está construido por los ladrillos de geopolítica, ecología, economía o política, entre muchos otros. Y estos son los argumentos que voy a sintetizar en esta conclusión final. Como bien dicen en la geopolítica, es necesario contar con estas relaciones, pero Europa ha pasado décadas deslocalizando su producción y dependiendo de terceros para el suministro de materias primas. En el presente, tras la crisis del COVID y de la guerra ucraniana, se pretende recuperar la producción en Europa. Sin embargo, vemos un ejemplo con el gasoducto MidCat, en el que Francia ha bloqueado este gasoducto. ¿Cómo podemos hablar de una política industrial unificada si ni siquiera podemos ponernos de acuerdo entre nosotros mismos? Por otro lado está la contaminación, que dicen que es necesaria bajarla, pero vimos que la producción de semiconductores y el mantenimiento de ciertas infraestructuras tecnológicas conllevan un altísimo consumo energético. Europa apenas produce menos del 10% de los semiconductores a nivel global, mientras que Taiwán más del 65%. Construir una industria prácticamente desde cero para competir como empresas y funciones como Intel, Nvidia o TSC es simplemente imposible, porque en este mundillo siento decirles que no hay discriminación positiva. Obviamente no podemos quedarnos de brazos cruzados, deberíamos centrarnos en fortalecer e invertir lo que ya tenemos, asegurar en un camino sí factible y no idealizado nuestros pasos. Esto lo podríamos hacer invirtiendo en sectores como la farmacéutica, la automoción y que generan un superávit comercial realmente admirable. Si queremos construir una economía fuerte y sostenible, debemos priorizar la investigación y desarrollo en sectores clave para aumentar nuestras ventajas competitivas y la diversificación de proveedores mediante tratados comerciales. Vanitas, vanitatis. Este es el proyecto Europa. Moitas gracias, Hugo, por rematar a postura do teu equipo. Cando queira a conclusión a favor, tamén pode proceder. No podemos construir un futuro próspero dependiendo únicamente de lo que otros producen. Angela Merkel. Buenos días, mi nombre es Noa Vázquez y en el día de hoy me gustaría finalizar este debate haciendo la conclusión de la postura a favor de la reindustrialización. Entonces, para esto vamos a empezar comentando lo que dijo el equipo contrincante, los cuales niegan que Europa debe apostar por la reindustrialización. En su primer argumento, de carácter medioambiental, explican que la industria compromete al cambio climático y además una transición verde es inviable, pues las energías renovables son muy caras y esta inversión sería complicada. Sin embargo, nosotros hemos rebatido esto señalando que hay muchísimos ejemplos de industrias comprometidas con el medio ambiente, como puede ser Estrella Galicia. Y además, este tipo de industrias, las cuales se encuentran en Europa, es la solución a que de todas las importaciones que tenemos de otras potencias mundiales, pues ahora sean simplemente vengan de Europa. Y de esta manera no contribuiríamos a que no haya tanto cambio climático. En segundo lugar, tenemos el argumento social en el que explicaron Que se requieren materiales raros y para conseguirlos serían necesarios pues desplazamientos, por ejemplo, para obtener litio e incluso esclavizamiento humano. Sin embargo, nosotros explicamos que este caso de industria es el que ocurre en sitios como puede ser China o India. Y precisamente lo que buscamos es una nueva industria renovada en Europa en la que estas cosas no pasen. Y además de esta manera se estarían generando puestos de trabajo, como dije antes, con empresas como Estrella Galicia. Y por último, en su argumento geopolítico explican que no hay recursos necesarios para reindustrializarse. Pero nosotros enfatizamos que lo que buscamos es una independencia, pero no un aislamiento radical. Entonces, de esta manera, seguiría abriendo conexiones con otros países. No obstante, nosotros sustentamos muy sólidamente nuestra tesis. La industria es el camino que Europa debe seguir y para esto nos apoyamos en tres argumentos. En el primero, el argumento de carácter geopolítico, explicamos que la industria es la solución a la dependencia de otras potencias mundiales y lo ejemplificamos con las políticas trumpistas. En segundo lugar, el argumento de carácter económico, decimos que nos ayuda a reabastecernos de diferentes, en caso de crisis. Y por último, en el argumento social, explicamos que la reindustrialización supone una generación de puestos de trabajo y lucha contra la despoblación rural. Y para esto nos evidenciamos con la documentación de empresas como Estrella Galicia o Endesa. Señores, señoras, la reindustrialización no es solo una opción, es una necesidad para garantizar innovación, empleo y soberanía económica. Apostemos por un futuro donde la industria sea sinónimo de progreso y sostenibilidad. Con visión, compromiso y acción podremos devolverle a Europa la fuerza productiva que merece. Y ahora remontémonos a la cita de John Stuart Mill. El progreso no es un accidente, es una necesidad. La industria no es la causa de nuestra decadencia, sino la condición de nuestra regeneración. Y es por esto que nuestro equipo concluye. La industria es el camino que Europa debe seguir. Muchas gracias. Moitas gracias, Noa. Noraboa aos dous equipos polo debate. Nós necesitamos un segundiño para, bueno, pues para falar sobre o que acabamos de ver e enseguida estamos con vos para feedback, vale? Moitas gracias. Gracias. E benvidas a un novo debate desta nova edición da competición Parlamento Xove organizada pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Sabedes xa que a pregunta deste debate é a seguinte: compénsalle a Europa apostar por la reindustrialización? Imos agora xa co sorteo de posturas, así que un representante de cada equipo, por favor. A favor. O equipo de La Salle defenderá a postura a favor e o equipo de Cacheiras defenderá a postura en contra. Lembro ao público presente, por favor, os móviles en silencio. Nós os membros deste xurado somos Carlota Martínez, María Calo e eu mesmo Roberto Alvite. En breve comezamos, así que desfrutadeo. Estas dúas pezas representan a economía de Europa. Esta de aquí é a industria do continente, como podedes ver, totalmente baleira. Pero esta outra contén todas as fontes de ingresos do noso continente, toda a economía. Por aquí temos o ovo dos servizos, o ovo do transporte ou, por exemplo, o ovo da defensa. Todo, absolutamente todo, depende da seguridade desta pequena e fráxil cesta. Moi bo día, o meu nome é Ainara Rodríguez e xunto aos meus compañeiros Gael González, Antía Lois e Simón Collantes representamos ao Colexio La Salle Santiago neste debate. Ante a pregunta formulada, compensa a Europa apostar pola reindustrialización? Posicionámonos totalmente a favor, de acordo á nosa tese, o barato sae caro. A cal defendemos con tres argumentos. Un primeiro medioambiental, un segundo laboral e un último de abastecemento. En primeiro lugar, presentamos o noso argumento económico. En primeiro lugar, presentamos o noso argumento medioambiental. As leis medioambientais, as políticas de eficiencia enerxética e a concienciación da poboación europea garantirían a creación dunha industria limpa, eficaz e respetuosa co medio ambiente. Segundo este estudo da European Environment Agency, que afirma que as políticas de eficiencia enerxética reduciron as emisións de dióxido de carbono mentres aumentaba a produción. Outro punto importante, segundo o Consejo da Unión Europea, é que mentras noutras rexións como China desbotan todos os seus refugallos industriais, no noso continente esta taxa aumenta hasta o 47,7%. En países como Alemaña ata supera o 60%. Señoras e señores, busquemos unha Europa máis limpa, unha Europa reindustrializada. Continuamos co noso segundo argumento, o laboral. Afirmamos que a Europa sí lle compensa apostar pola reindustrialización debido aos beneficios económicos e aos empregos que xeraría. Segundo este estudo de Eurostat e da Comisión Europea, que afirma que se reindustrializase Europa, o sitio reindustrializado aumentaría o seu PIB ata un 1,2% adicional, é dicir, 24.000 millóns de euros no caso de España. Señoras e señores, como todos sabedes, no noso país o sector servizos é a base da economía. Ao reindustrializar, xeraríamos novos postos de traballo industriais, mellor remunerados e máis estables. E ademais da creación destos novos e bos empregos, reindustrializando en Europa, tamén dicimos non. Dicimos que non ao abuso infantil, non a violar os dereitos humanos. Dicimos que non ás empresas que lucran destas malas prácticas. Europa non debe mercar estes bens, debe producilos ela mesma e así acabar con estas barbaries. En definitiva, o barato sae caro. Por último, preséntolles o noso argumento de abastecemento. Seguro que lles soan estas noticias de fai apenas 5 anos. Coronavirus. ¿Dónde están las mascarillas de la Unión Europea? Esta mostra, esta crise sanitaria foi unha gran mostra da dependencia que ten Europa cara aos países industrializados. Fágolles unha pregunta. Terían en China este mesmo problema da pandemia do COVID-19? Todos sabemos que non. Afortunadamente, a pandemia é auga pasada, pero quen de vostedes me pode asegurar que esta situación non se volva a repetir? Europa debe aprender dos seus erros, e para iso é necesario deixar de depender. Segundo este estudio da industria europea, se reindustrializásemos Europa, aumentaríamos o noso balance comercial e competitividade, diminuindo así as importacións e aumentando as exportacións. Pode que producir fóra sexa máis barato, señores, pero a coste da nosa propia autonomía de abastecemento. Reindustrialicen Europa e acabaremos con eso. Para rematar este debate, para rematar esta intervención, gustaríame nomear a Robert Schuman, un dos pais fundadores da Unión Europea, que di: a Europa non se fará de súpeto nin nunha construcción de conxunto. Farase grazas a realizacións concretas que queren, en primeiro lugar, unha solidaridade de feito. Moitas grazas. Fagamos unha viaxe á Alemaña do século XIX, cando era o corazón industrial de Europa. Cidades como Essen ou Berlín enchéronse de fábricas e ferrocarrís e unían todo o país. Alemaña converteuse nunha potencia, pero a que custo? A medida que a industrialización avanzaba, o país fíxose dependente das fábricas, as terras de cultivo desapareceron, e cando chegaron as guerras e as crisis económicas, a nación quedou atrapada nun modelo que non podía sosterse. Logo da Segunda Guerra Mundial, a Alemaña Oriental continuou con este modelo, con un uso intensivo de enerxía de combustibles fósiles, mentres a Alemaña Occidental intentou arreglar isto. Intentou innovar con regulacións ambientais, enerxías limpas e zonas verdes. As consecuencias destas políticas son evidentes hoxe en día. Temos unha Alemaña occidental centrada na industria sostible, mentres que a zona oriental ten moitas dificultades ambientais, económicas e laborais. Agora, no século XXI, a Europa fala de reindustrialización, pero antes de lanzarnos esa carreira outra vez, non deberíamos preguntarnos se realmente nos compensa repetir a mesma historia esperando un final distinto? Bo día, chámome Iago, pertenzo ao grupo do IES de Cacheiras e xunto aos meus compañeiros Pablo, David e Daniel imos defender por que a Europa non lle compensa apostar pola reindustrialización. Comezamos co que nós entendemos como reindustrialización. Reindustrializar ou volver a invertir pola industria para nós supón agora un inconveniente. Buscaríase un modelo máis renovado, claramente. Pero non dispoñemos dos medios, tecnoloxías nin enerxías renovables para levalo a cabo, polo que caeríamos nun modelo de industria totalmente anticuado. Para demostralo, presentámosvos os nosos tres argumentos. Un argumento de obsolescencia, un argumento económico e un argumento social. Apoiados pola nosa tese, a reindustrialización é unha trampa, non unha solución. E así comezamos con o noso primeiro argumento. Unha industria tradicional que é obsoleta fronte aos desafíos ambientais e sociais. A industrialización tradicional, aínda que forxou un progreso de modernización durante o século XX, converteuse nunha das principais fontes de degradación ambiental. O informe Towards a Sustainable Europe da Comisión Europea subliña que, no ámbito industrial, as emisións de CO2 superan cos límites recomendados para conter o cambio climático, evidenciando a necesidade dunha transformación radical. Outro punto fundamental é que baseámonos nunha economía basada no coñecemento e na tecnoloxía. Non podemos pretender, nun mundo de constante evolución tecnolóxica e digital, volver a instaurar un sistema que non ten capacidade para adaptarse a estas novas tecnoloxías. Europa corre o risco de quedar ancorada nun modelo que non só é ineficiente en termos de sostibilidade ambiental, senón que tamén é incapaz de responder ás demandas do mercado económico do que constatamos na nosa actualidade. E falando de economía, conectamos co segundo argumento. Riscos económicos da aposta pola industrialización tradicional. Recordamos que isto sería unha gran inversión e, como todos sabemos, nunha inversión podemos ou gañar ou perder. Destiñamos todos os recursos financeiros, humanos e tecnolóxicos a un modelo industrial que se encontraba anticuado, en vez de destiñalos a invertir en renovar o sistema, en innovar e buscar todos os recursos que nos fan falta para melloralo. Estudos como o OECD sostén que as economías que apostan pola innovación e tecnoloxía experimentan taxas de crecemento sostible e unha mellor adaptación a cambios de mercado. Outro aspecto moi relevante son os riscos asociados a este financiamento industrial. Aposta pola reindustrialización, sen unha revisión profunda dos modelos de produción, pode levar ao endebedamento público-privado, facendo que os países non podan responder en situacións de crises ou emerxencias. E agora, continuando con discurso, damos paso ao terceiro e último argumento, os impactos sociais en transformación laboral que pode levar unha reindustrialización. Nós falamos desta desigualdade que provocaría volver á industrialización. Sabemos, como xa pasara no século anterior, que coa industrialización desenvolvemos cidades específicas. Ter un núcleo moi desenvolto tampouco favorece a periferia, xa que faría que as cidades máis desenvoltas tiveran que manter as cidades menos desenvoltas. Por outra banda, recordamos que Europa xa non é un continente industrial, senón un dedicado aos servizos. Non podemos pretender que a nosa poboación, agora adestrada para traballos máis serviciais, se dedique de novo a unha industria como no século XIX, máis pesada e menos sedentaria. Para evidenciar isto é tan fácil como mirar o artigo de Voz de Galicia deste mércores, o artigo escrito por Julián Conde Cordonier, o propio decano do Ilustre Colexio Oficial de Inxenieros Industriais de Galicia. Menciona como necesitaríamos máis de 200.000 novos inxenieros para satisfacer as demandas do mercado actual. Moitas grazas. Coidado, non vos acerquedes, son a COVID-19 e non vos quero contaxiar. Todos estes inxenuos puxeron todos os seus ovos na mesma cesta. E agora, cheguei eu e vou acabar coa hostelería, co turismo e coa sanidade. E sabedes o mellor de todo, que todos eles pertencen ao sector servizos. Desta vez sí que van escachar todos os ovos. Desta vez sí que todo vai a pique. E da seguinte, que o pensen mellor antes de apostar todo ao mesmo número. Bo día a todos, son Gal González e serei o encargado de realizar a primeira quenda de refutación para o equipo a favor. Gustaríame recordarlles inicialmente a nosa tese: o barato sae caro. E a partir desta premisa tan sinxela comezarei refutando os argumentos do equipo contrincante. Tras o seu exordio, dicían unha tese que a reindustrialización é unha trampa, non unha solución. Pois ben, a reindustrialización non é unha trampa, a reindustrialización é unha necesidade. De xeito seguido comentaban que nós non dispoñemos dos recursos precisos para reindustrializar. Eu respondereilles cun dato de Eurostat. Segundo Eurostat, Suecia é líder en ferro, Polonia en cobre, Noruega en gas natural, Reino Unido en petróleo, Dinamarca en enerxía solar e España, Francia, Finlandia e Suecia son líderes en distintos tipos de enerxías. Recursos os temos, outra cousa é que non os estemos aproveitando a día de hoxe. O primeiro argumento que presentaron como tal é o argumento medioambiental no que falan de contaminación que suporía para Europa. Cal é a cuestión? A cuestión é que a contaminación en Europa podería ser maior, pero a contaminación de Europa non está desligada da contaminación do resto do mundo. O que o equipo contrincante propón é seguir producindo en Asia, noutros países, e contaminar o mundo, pero o aire e o mar non teñen cancelas. Non podemos importar produtos de outros países e exportar o noso refugallo. De feito, aquí teño evidencias de que en Europa a reindustrialización sería moitísimo mellor. Este é o río Llobregat, o río máis contaminado de Europa. Pode parecer unha mala imaxe, está cerca dunha industria petroquímica, pero é que este é o río Ganges, o río máis contaminado de. de todo Asia. Sí, dígame. E que pasaría con todas as persoas, perdón. E que pasaría con todas as persoas de avanzada idade que perden o seu emprego pola automatización da industria? Ninguén está falando de automatización da industria, nós na nosa argumentación inicial non expoñemos en ningún momento, non estamos falando de automatización, pero do que sí falamos é de os postos de traballo e o que lle pasaría aos nenos de Asia que a día de hoxe están sendo explotados día tras día para fabricar os obxectos e a roupa que todos nós levamos postos. Ben, o segundo argumento que presentan é o de riscos económicos. Falades todo o rato de diñeiro e a cuestión é que non todo va de diñeiro. Por qué? Por que íbamos a perder diñeiro e por que íbamos a arriscarnos a perdelo? Por principios, por ética. Porque Europa debe ser o faro ético que guíe o resto dos países nos pasos que deben seguir para que o mundo sexa mellor. Nós, cando falamos de reindustrialización, falamos de evitar que os nenos en Asia sigan sufrendo e a seguinte vez que manteñan que debemos seguir producindo en Asia, non o fagan mirándome a min ou ao meu compañeiro Simón e fágano pechando os ollos e pensando neses nenos. Sí, dígame. Entón, polo que ti dis, pensamos neses nenos, pero non deberíamos entón estar centrando os nosos esforzos en que en Asia os nenos teñan mellores condicións de traballo en lugar de traer. A cuestión é que a pregunta deste debate fala de Europa e nós non podemos impoñer regulacións en Asia. O que sí que podemos facer é reindustrializar e así non depender de Asia e quitarlle a demanda de produtos feitos por nenos. Ben, agora ampliarei o noso primeiro argumento, o argumento medioambiental. A política medioambiental da Unión Europea baséase en catro principios xerais: a precaución, a prevención, a corrección da contaminación na súa fonte e quen contamina, paga. Ben, tal e como amosamos na nosa argumentación inicial xunto a estes catro principios, a reindustrialización sería limpa e sería respectuosa, porque xa o proverbio indoamericano dicía: solo cuando el último árbol esté muerto, el último río envenenado y el último pez atrapado, te darás cuenta de que no puedes comer dinero. O noso segundo argumento, o argumento económico. Tal e como amosa este gráfico do FMI, as rexións que adoptaron políticas de reindustrialización en Europa experimentaron un crecemento económico significativo e unha reducción do desempleo en sectores clave e importantes. Non podemos seguir dependendo tanto do sector servizos, que agora supón dun 70 a un 75% do produto interior bruto e tan só dun 20 a un 25% a industria. E para rematar, gustaríame dicirlles por que reindustrializamos. Reindustrializamos para dicirlle non ás malas praxis, para dicirlle non á explotación infantil, para dicirlle non á destrucción do noso planeta, que é o noso maior valor, e para dicirlle sí, en definitiva, á reindustrialización. Esta é a cuestión elemental deste debate. Moitas grazas. Pechade os ollos e imaxinade por un momento a ría de Bilbao. A maioría de vós imaxinaredes un espazo verde e limpo, pero isto non foi sempre así. Durante a década dos 80, Bilbao tivo que convivir con unha industria moi pesada e moi contaminante que facía mella na saúde e no ecosistema dos bilbaínos. É esa a reindustrialización que queremos para Europa? Bo día, eu son Pablo e veño facer a primeira quenda de refutación do equipo en contra, na que imos intentar rebatir os argumentos do equipo rival. Mencionades a cesta, mencionades que metemos todos os ovos na mesma cesta. Eu o único que quero recalcar aquí é, nós non estamos dicindo que non precisemos unha reindustrialización. Apoiamos que a reindustrialización ten que ser no momento debido. Non é o momento actualmente para facer unha reindustrialización. Actualmente non lle compensa a Europa. Se intentamos meter ovos nunha cesta que non está rematada, os ovos caen e escachan. Mencionaban que tiñamos que aprender dos nosos erros. Non é un erro a primeira reindustrialización que ocorreu en Europa hai un par de séculos, unha reindustrialización contaminante, explotadora e sin ningún tipo de importancia co medio ambiente. Os seus tres argumentos son un medioambiental, un laboral e un de abastecemento. Eles mencionan que precisamos unha industria limpa. Unha industria que non contamine, e respetuosa co medio ambiente. E nós non dicimos que non teñamos recursos en Europa. Dicimos que a tecnoloxía dispoñible actualmente non é a suficiente como para levar a cabo unha reindustrialización totalmente verde. E facelo agora mesmo sería precipitarse e poder caer nun modelo anticuado. Xa que mencionou anteriormente que a anterior industrialización en Europa foi explotadora e foi un erro, como é que prefiren non reindustrializar e seguir explotando a nenos en Asia? Acabo de dicilo, nós non falamos en ningún momento de que queiramos explotar nenos en Asia, simplemente queremos asegurarnos de que sexa o momento perfecto para reindustrializar aquí e non caer en explotarnos aos nenos europeos tamén. Rebatimos o seu primeiro argumento ambiental co noso argumento de obsolescencia. A industria actual non está o suficientemente desenvolta como para ser todo o 100% limpa e 100% verde. Hablan dun argumento laboral. Creen que a reindustrialización xerará postos de emprego. Din que non é boa idea ter como base da sociedade o sector servizos. Eu pregunto, que facemos con todos eses traballadores que non están especializados actualmente en traballos industriais? Como conseguiremos? Nos presentamos o noso argumento social. A reindustrialización requeriría moitísima formación, requeriríamos renovacións laborais e sociais que levarían moito tempo e precipitarse, como xa dixen varias veces, pode supoñer escachar os ovos. Dígame. Entón, o que dixo anteriormente, que pensa vostede da xente que está altísimamente cualificada para traballar no sector industrial, pero xa que non hai, está traballando no sector servizos? Vale. Temos en Europa industria. Temos industria, simplemente o que estamos defendendo neste debate é si merece a pena reindustrializar. Eu non digo que non haya xente cualificada por aí adiante que non teña traballo, simplemente digo que actualmente, que é moitísima máis a cantidade de xente que traballa no sector servizos que podería quedar sen traballo por culpa da reindustrialización, ou tería que reinventarse e buscar unha nova formación. E isto non é posible para todo o mundo. Xente xove, xente de 20 ou 30 anos, pode reinventarse, pode estudar e poden centrar a súa carreira laboral en outro ámbito da sociedade. Pero a xente maior, xente de 40, 50, 60 anos que aínda non deixaron de traballar, non ten prácticamente forma de integrarse nese novo mercado que supondría a reindustrialización. Para rematar, quero recordar a nosa tese, que a reindustrialización é unha trampa, non unha solución, e quero facer fincapé nisto porque a reindustrialización é un cabalo de Troia. Realmente non é progreso, é un cúmulo de problemáticas sociais disfrazados de progreso. O noso terceiro argumento, perdoa que non o contei, o noso segundo, perdón, é un argumento económico. A reindustrialización supón demasiado risco. Non estamos dispostos agora mesmo a asumir ese risco, porque podería traer un momento de podría traer un momento de crise económica. Gracias. afternoon, Europeans. My name is Donald J. Trump, President of the United States of America. Moi bo día a todos. Eu son o presidente dos Estados Unidos e malia que me gusta moito o viño albariño que me exportades dende Galicia, vai ser que lle vou poñer uns altos aranceis. Vós veredes que facedes, pero mentres, o ovo do sector agroalimentario vai ser que escacha. Eu aconsello que diversifiquedes e apostedes por un sector moito máis seguro, como é o da industria. Moi bo día, o meu nome é Simón Collantes e serei encargado de realizar a segunda quenda de refutación para o equipo a favor. Comezarei desenvolvendo e explicando un pouco máis o noso terceiro argumento, recórdolles, o de abastecemento. Neste argumento explicamos e evidenciamos que ao reindustrializar Europa deixamos de ser tan dependentes. Dende o noso equipo sabemos que é totalmente imposible deixar de depender completamente do resto do mundo. De feito, as relacións comerciais internacionais son moi frutuosas para todo o mundo. Mais debemos saber e aprender que hai produtos que poden e deben ser producidos en Europa. A reindustrialización é a mellor opción para que Europa poida seguir prosperando. Unha vez dito isto, gustaríame pasar a comentar distintos aspectos da liña argumental do equipo contrario. No seu primeiro argumento, o de obsolescencia, falan de que o CO2 é moi alto, non? De que en Europa pois estás a contaminar moito. Bueno, pois a min gustaríame amosarlle esta evidencia da Comisión Europea, feito un estudio no 2022, que afirma e estudou que o CO2 en Europa baixou, eso está moi ben, pero baixou aumentando a produción. Que máis evidencias queren de que Europa cumple rigurosamente as leis medioambientais mentres aumenta a súa produción? Sí? Gustaríame saber en que momento do noso argumento mencionamos que Europa está actualmente contaminando moito, que é o que estás ti a dicir. Nós simplemente dicimos que a industria que poderíamos levar a cabo actualmente sería unha industria demasiado contaminante, nun caso hipotético. Bueno, non sei cal é a pregunta, pa min que é máis unha aclaración. Bueno, se xa lle deixo ao seu refutador segundo para que mo diga. Por outra banda, no seu segundo argumento, o económico, falan de riscos, falan de que gañar ou perder. Mentira, isto é unha aposta gañada. Nós temos todos os boletos porque nós xogamos á lotería comprando todos os boletos. Isto, dínolo así, unha evidencia da European Industrial Strategy, que fala de que máis de 2 millóns de empreos se crearán en Europa reindustrializando. E aínda por riba, estos empreos serán totalmente verdes, xa que contarán cas legislacións vixentes medioambientais en Europa, polo que será moito traballo bo e moi bo co medio ambiente tamén. Seguindo co seu terceiro argumento, o social, falan de desigualdades, de que Europa non é industrial. Moi ben, é precisamente o que estamos a debater aquí. Nós queremos que Europa sexa máis industrial e que invirta e que aposte a unha causa segura. Ademais, este argumento choca frontalmente co noso terceiro argumento, o de abastecemento. Europa debe ser máis independente para así deixar de depender de outros países. Como decía a miña compañeira Inara, que pasa cando vén unha crise sanitaria? Que pasou na COVID-19? Non tiñamos mascarillas, unha simple mascarilla. É tan difícil de producir, señores? Non, en Europa debe haber fábricas para esos momentos de crises. Por último, tamén me gustaría falar sobre o que me están a comentar sobre distintas épocas históricas sobre a industria en Europa. Falábame da Ría de Bilbao ou outras moitas como a de Alemaña no século XIX. Estamos de acordo que sí que pudo haber algúns efectos malos, sí, pero é que eso precisamente é o que nós queremos acabar con eles. Queremos unha reindustrialización nova, segura, boa, que traiga unha prosperidade cara a Europa. Por último, xurado, público aquí presente, equipo contrincante, quero amosarlles as compras que fixen onte. Eu fun a unha gran superficie que produce en Taiwán. Esta camisola custoume 10 euros. Mais esta, producida por unha empresa que veu dende Marrocos ata España fai tan só 2 anos, custoume 40. O equipo contrincante, como só pensa nos cartos, vai elixir a de 10 euros. Mais nós queremos a de 40. Saben por qué? Porque sempre hai que mirar. que hai máis alá das camisetas. Temos que mirar por que o precio. Temos que mirar por que a camiseta de 10 euros costa 10 euros. E é polo abuso infantil, explotación, traballos precarios e violación de dereitos humanos. Moitas grazas. O meu bisavó Manolo era un marisqueiro que vivía preto da ría de Pontevedra. Alí, el exercía o oficio que herdara do seu pai e que era o sustento de toda a súa familia. Porén, todo mudou coa chegada de Ence, unha nova celulosa que tiña como obxectivo base a innovación e o progreso. Con todo, a realidade que viviu o meu avó foi completamente distinta. Un ano despois da construción destas instalacións, debido aos residuos que se emitiran ao longo de todo ese ano na ría, o meu avó perdeu o seu emprego. Chámome David e serei o encargado de rematar estas refutacións deste debate. Para comezar, quero facer énfase en que vós, ao mencionar o caso de Europa e a reindustrialización, mencionades todo o rato que vai ser unha inversión segura e que sí ou sí vai dar beneficios a longo prazo. Nós o que mostramos é unha versión realista. A día de hoxe parécenos imposible levar a cabo esta reindustrialización 100% sostible e medioambiental, debido a que a día de hoxe non temos suficiente investigación, nin hemos desenvolvido suficientes tecnoloxías como para poder levar a cabo esta reindustrialización sostible co tempo. Ademais, quero facer énfase co emprego. Ao desenvolver esta nova industria vanse automatizar moitos procesos tecnolóxicos e, polo tanto, moita xente de avanzada idade que está metido xa na industria en Europa vai quedar sen empleo. E a realidade é que a ser persoas de avanzada idade, a falta de recursos e a falta de capacidade de aprendizaxe vaille costar moitísimo poder acadar un novo emprego. É o que mencionaba o meu compañeiro Pablo. A cantidad de xente, ademais, que hai no sector terciario que necesita especializarse para entrar neste emprego, a maiores de toda esta xente de avanzada idade, é un número moitísimo maior con respecto ao número de persoas que teñen unha especialización a día de hoxe e necesitan buscar emprego nunha nova industria. Xa que fala de que é imposible unha reindustrialización medioambientalmente sostible, cree que as industrias coas que estamos abastecidos a día de hoxe son medioambientalmente sostibles? En comparación a outros continentes do mundo, sí, son bastante sostibles. O único problema é que é imposible, repito, que é a nosa postura, nós se pudésemos, levaríamos a cabo esta reindustrialización. A causa é que non podemos, non temos as enerxías renovables que nos permitan desenvolver esta nova reindustrialización 100% sostible. Énos imposible. Ademais de que supón un custo moi elevado. Hai unha experta, unha economista francesa de renome, ganadora do premio Nobel, Esther Duflo, que desenvolveu isto mismo que eu vos podo dicir. Os custos que leva unha reindustrialización supón unha emisión de débeda moi grande, que co tempo supoñerá que Europa tarde moito en poder pagar todo isto. Entón, a larga reindustrialización non compensa. A día de hoxe, levar a cabo esta reindustrialización non lle compensa en absoluto en Europa. Ademais, quero destacar que no momento onde se está levando todo este proceso de reindustrialización, o elevado endebedamento asociado á modernización das infraestructuras industriais convencionais pode comprometer a propia estabilidade do país e de toda Europa en xeral. Non cree vostede que compromete máis a estabilidade de Europa e do país ter que estar abastecidos por outros países que se hai algún conflito quedaríamos totalmente vendidos? A día de hoxe non. A día de hoxe, tal e como se encontra Europa, creo que rompería moitísimo máis a estabilidade por completo intentar levar a cabo esta reindustrialización por todo o que dixen, porque non temos as tecnoloxías suficientes, porque non temos a innovación suficiente, E por todo o custo que lle daría a Europa ao longo do tempo, este desenvolvemento da industria non vexo que vaya a compensar, en absoluto. A maiores, quero repetir a tese que xa mencionou o meu compañeiro Iago, que xa mencionou o meu compañeiro Pablo. A reindustrialización é unha trampa, non unha solución. E xa para ir rematando o meu turno, quería volver a recapitular os tres argumentos que nós defendemos neste debate. A obsolescencia, a industrialización tradicional é un modelo obsoleto fronte aos desafíos ambientais e sociais. Os económicos, a ineficacia e os riscos económicos da aposta pola industria tradicional. E o social, para min o máis importante, os impactos sociais e a transformación laboral que sería negativa para Europa en caso de que se dese esta reindustrialización. Desta maneira, repito cal é o noso pensamento sobre a reindustrialización. Se nós puidésemos, levaríamosla a cabo, por suposto. Sería increíble, pero a realidade é que tal e como se encontra Europa a día de hoxe, parécenos imposible que se poda desenvolver esta nova reindustrialización. Polos custos, porque non temos as tecnoloxías suficientes e porque simplemente non sería viable. Moitas grazas. 29 de marzo de 1979. Manuel Tubío Fernández falece en Pontevedra con 60 anos de idade despois de 16 anos sobrevivindo duramente grazas aos pequenos traballos que atopaba na aldea na que vivía. Cidade de Bilbao. A medida que a industria se afasta da cidade, a ría vai recuperando a súa cor azul e a perpetua néboa gris desaparece, o que dá paso a espazos limpos, verdes e saudables. En Alemaña, a cicatriz da reindustrialización segue aí. Incluso hoxe, os efectos da febre industrial seguen afectando a saúde das persoas e ao equilibrio ecolóxico. A taxa de desemprego é moito maior e vemos como na zona oriental de Alemaña se segue votando á ultradereita. Bo día, son Daniel e veño a facer un resumo do debate que acabades de presenciar entre o meu equipo e o equipo rival. Un debate moi pertinente neste momento, xa que se está xerando unha guerra comercial debido ás políticas que Trump está impoñendo. Incluso despois de escoitar atentamente os argumentos que o equipo rival nos intenta convencer da súa postura, seguimos convencidos de que a nosa é máis axeitada. A Europa non lle compensa apostar pola reindustrialización. Comezo recordando a nosa tese. A reindustrialización é unha trampa, non unha solución. E agora vou expoñer os nosos argumentos e a maneira na que foron refutados. Comezaba o equipo rival co seu argumento medioambiental, donde decían que a industria tiña que ser limpa. Isto quedou perfectamente refutado co noso argumento de obsolescencia. As tecnoloxías de hoxe en día non farían posible esta industria limpa e verde. O seu segundo argumento é un argumento laboral, que din que a reindustrialización xera emprego mellor remunerado e máis estable e elimina as explotacións de Asia, o que quedou perfectamente refutado co noso argumento social. Requerimos formación para levar a cabo a reindustrialización. O seu último argumento era o argumento de abastecemento, dicindo que Europa dependía das importacións de outros países, mencionando o caso da COVID-19. Nós dixemos que non compensa. É mellor aguantar que facer unha reindustrialización prematura. Para finalizar, lembrarvos que nós non estamos en contra da reindustrialización, senón que neste momento creemos que non é o camiño a seguir. Por qué? Polos nosos tres argumentos. Un argumento de obsolescencia: a industria tradicional é un modelo obsoleto fronte aos desafíos ambientais. Polo noso argumento económico, que apostar pola reindustrialización supón altos riscos. Polo noso argumento social, os impactos sociais e as renovacións laborais a reindustrialización supón impactos sociais e renovacións laborais. Por que estamos en contra da reindustrialización? Porque non compensa, señores. Moitas grazas. Quito todo o mundo. Son o bloqueo do canal de Suez e teño tras de min completamente inmobilizadas centas de embarcacións das que depende o suministro de Europa. Eu sentíndoo moitísimo, vou ter que coller este último ovo do transporte e escachalo. Unha pena deste continente. Bo día a todos, son Antía Lois e antes de nada gustaríame dar as grazas a todos por estar aquí e por ofrecernos esta oportunidade. Nesta quenda de conclusión quero reafirmar a nosa resposta ante a pregunta formulada. Compensa en Europa apostar pola reindustrialización? A cal é un rotundo si. A continuación, sintetizarei brevemente o transcurso deste debate, no cal o meu equipo máis eu defendemos a nosa tese: o barato sae caro. Ben, vós comezabades expoñendo a vosa tese, a cal quedou totalmente invalidada polo noso refutador Gael, xa que, como el dixo, a reindustrialización si que é unha necesidade para o medio ambiente, para o empleo e o abastecemento de Europa, como demostramos ao longo da nosa liña argumental. Ben, ademais, vós presentastes os vosos tres argumentos en contra. O de obsolescencia tamén quedou totalmente invalidado polo noso refutador, xa que el presentou este estudo de Eurostat, o cal di que os países europeos si que contan cos recursos que lles permiten ser reindustrializados, pois moitos deles incluso son líderes na produción destes mesmos produtos, chocando totalmente co que vostedes din neste argumento. O voso segundo argumento económico tamén quedou totalmente invalidado polos nosos refutadores, xa que, como ambos os dous dixeron, para tomar a decisión sobre se é compensable ou non reindustrializar o continente, debemos centrarnos nalgo máis que nos cartos, debemos centrarnos nos principios éticos. E finalmente, o voso terceiro argumento social tamén quedou totalmente destruído polo noso refutador Simón, xa que, como el dixo, choca frontalmente co noso argumento de abastecemento, pois vós estades a defender que Europa sexa dependente de outros países, algo que, como nós afirmamos nese argumento, pode ser solucionado coa reindustrialización. E finalmente, gustaríame recapitular os tres argumentos expostos na nosa argumentación inicial por Ainara. No primeiro deles, o medioambiental, evidenciamos con este estudo da European Environment Agency que Europa sería perfectamente capaz de crear unha industria limpa, eficaz e respetuosa co medio ambiente. No noso segundo argumento, o laboral, demostramos mediante un estudo da Comisión Europea que a Europa sí que lle compensa apostar pola reindustrialización debido aos beneficios económicos que esta xeraría. E finalmente, no noso terceiro argumento de abastecemento, evidenciamos con este mesmo estudo precisamente da Comisión Europea que a reindustrialización permitiría ao continente deixar de ser tan dependente de outros países en moitos aspectos. Señoras e señores, como puidestes comprobar, as dúas cestas quedaron completamente vacías. E sabedes por qué? Porque Europa decidiu poñer todos os ovos na mesma cesta e deixar de lado a industria. En definitiva, o barato sai caro. Moitas grazas aos dous equipos. Imos de deliberarnos como xurado, pero quérovos preguntar se queredes o feedback antes ou despois de comer. Antes. Antes. Pois imos a darlle fume logo. Vale. Pois ben, pois vémonos nuns minutos. We'll. Todo por aquí. Vale. Ía ser o cabe por aquí e Muralla Romana por aí. Vale, pois moi boas tardes xa. Benvidas e benvidos a este debate do Parlamento Xove 2025, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. Primeiro de nada, darvos as gracias por volver a estar aquí. Sabemos que é un esforzo grande, entón eso, querémosvos agradecer a vosa participación e tamén, pois, gracias aos docentes por acompañalos sempre neste proxecto que, bueno, ao final eu creo que sacades moitas cousas boas para o voso futuro. Vamos facer o sorteo de posturas e así xa vos podedes ir organizando e asentando no que vai ser a postura que defenderedes. Eso, se me acompaña un representante, ensinades á cámara, A favor. En contra. Podedes quedar cos papeis. Polo tanto, o que se decidiu deste sorteo de posturas é que as compañeiras do IES Río Cabe defenderán a postura a favor, mentras que os seus compañeiros de Muralla Romana van defender a postura en contra no dilema que nos trae hoxe aquí nesta fase clasificatoria, que é se realmente lle compensa a Europa apostar pola reindustrialización. As persoas que temos o placer de estar neste momento con vos somos Martín Coral e a que vos fala, Natalia. E pola miña parte, nada máis que engadir. Espero que teñades moita sorte e que poidades disfrutar moito do encontro. Gracias. Cando queirades. Somos os irmáns Wright, pioneiros do noso tempo. En 1903 construímos o que a xente pensaba imposible, unha máquina capaz de surcar os ceos. Superamos o escepticismo, as dificultades e a falta de confianza da sociedade, porque estábamos convencidos de que o progreso non pode deter a aqueles que soñan. De aí a nosa tese, voemos cara ao futuro. A reindustrialización en Europa non só é posible, senón imprescindible. A pesar de ser criticada por algúns, como foi no caso dos irmáns Wright, Europa pode e debe volver a liderar a nivel industrial. Moi bo día, eu son Carolina Costa e xunto co meu equipo do IES Río Cabe vimos defender que a Europa sí lle compensa apostar pola reindustrialización. Para sustentar a nosa tese empregaremos tres sólidos argumentos ben evidenciados. Un primeiro argumento de carácter medioambiental, un segundo político e un terceiro argumento de carácter socioeconómico. Agora procederei a desenvolvelos. O noso primeiro argumento, de carácter medioambiental, básease en que a reindustrialización debe ir acompañada dunha descarbonización para garantir unha industria sostible. Isto implica sustituír procesos contaminantes por tecnoloxías limpas que reduzan as emisións de CO2 e o impacto ambiental, conseguindo así unha transición verde que melloraría a eficiencia enerxética e permitiría a Europa cumprir cos seus compromisos climáticos, tal como figura no Pacto Industrial Limpo emitido pola Comisión Europea en febreiro de 2025, que desenvolverán as miñas compañeiras posteriormente. O noso segundo argumento, de carácter político, baséase na defensa e autosuficiencia. Segundo o informe Autonomía Estratéxica da Unión Europea, elaborado por Daniel Calleja, director xeral do Servizo Xurídico da Comisión Europea, Europa debe alcanzar unha independencia estratéxica en canto a defensa, tal como propuxo o pasado 4 de marzo de 2025 a presidenta Ursula von der Leyen na Comisión, explicando tres fontes de financiación para a compra de equipamento militar, e que explicará a nosa compañeira Laura máis tarde. Alén disto, neste mesmo informe afírmase que Europa debe acadar unha independencia doutros mercados, como por exemplo dos Estados Unidos na materia de defensa, en Rusia no tocante a enerxía e, por suposto, de China no que se refire á industria, para non verse perxudicada ante calqueira contratempo, tal como vimos ca guerra de Ucraína ou coa COVID-19. Por iso, cómpre recorrer á reindustrialización. Por último, o noso terceiro argumento, de carácter socioeconómico baséase fundamentalmente no benestar social, no emprego e na innovación. A mellora da calidade de vida da cidadanía conseguirase grazas á reindustrialización, ao proporcionar unha maior estabilidade económica e menor desigualdade. Seguindo o informe La autonomía estratégica de la Unión Europea, elaborado pola Comisión de Industria e Turismo en marzo de 2025, a Unión destina á investigación e desenvolvemento unha porcentaxe máis baixa do PIB anual que os Estados Unidos. Europa un 2,2% e Estados Unidos un 3,5%. Isto produce, entre outras moitas cousas, un efecto de fuga de cerebros, dado que os mellores investigadores e innovadores da Unión Europea trasládanse a países nos que ofrecen mellor condicións. Por isto, é imprescindible reindustrializar Europa para que as persoas formadas poidan traballar no seu propio continente sen a necesidade de emigrar e así reter o noso gran talento. Dito isto, gustaríame voltar ao comezo e recordar a nosa tese. Voemos cara ao progreso. Esta tese a defendemos cos nosos argumentos, un primeiro, medioambiental, un segundo de carácter político e, por último, un terceiro de carácter socioeconómico. Moitísimas grazas. Moitas gracias, Carolina, pola túa exposición inicial. Cando queira, o equipo en contra tamén pode facer a súa. As primeiras relixións remóntanse ao Neolítico, Exipto e Mesopotamia. Posteriormente, aparecen as tres grandes relixións do libro. Nos últimos séculos, seguramente o sentimento relixioso está a retroceder, sobre todo en Europa, mais segue a ser maioritario no mundo. De feito, nunca deixaron de xurdir novos movementos relixiosos, mormóns, testemuñas de Xeová, ciencioloxía, e tamén outro ben presente na Unión Europea, e do cal lles falarei cando chegue o momento. Bo día, xuíces, xuízas, público asistente e compañeras debatintes. Non teman, non lles vou falar agora de relixión. O que si vou facer é presentarlles hoy es Muralla Romana de Lugo, formado por Laura, Sara, Pablo e o que lles fala, David Pereira. Compensa a Europa apostar pola reindustrialización? Aclaremos, antes de nada, esta pregunta. Consideramos que se refire a Europa non como realidade xeográfica, senón política. Isto é, falamos da Unión Europea. En canto ao termo reindustrialización, a Real Academia Galega define industrializar como facer que unha determinada zona fabrique de forma industrial. Segundo isto, reindustrializar significa repetir a industrialización que coñecemos, incluindo a teima de acumular riqueza, a prioridade do crecemento e a obsesiva preocupación xeopolítica. Tendo todo isto en conta, temos que responder negativamente á pregunta do debate, partindo da seguinte advertencia como idea principal. Coidado co PIB. Non é a salvación da humanidade. Unha tese que desenvolveremos explicando con argumentos tres tipos de límites para a industria. Límites nos recursos, límites medioambientais e límites morais. Argumentos sobre límites nos recursos. En 2017, o profesor de Economía da USC, Xoán Doldán, experto en recursos enerxéticos, presentou unha iniciativa legislativa popular no Parlamento galego. Este é o texto En el explícase claramente a emerxencia enerxética mundial. Por exemplo, xa se alcanzou o teito na produción de petróleo convencional. Señoras e señores, nos recursos do planeta estamos ao límite. Que lle imos facer? Todo nesta vida ten os seus límites, mais centrémonos agora nos límites medioambientais, máis concretamente na cuestión da mudanza climática. Un exemplo, este artigo da revista Nature Medicine prevé que se producirán máis de 2.300.000 mortes no que resta de século relacionadas coa mudanza climática. E por último, non nos podemos esquecer dos límites que a moralidade impón. Por favor, señoras e señores, reparen nesta gráfica de Oxfam 2020 e observen. O 10% máis rico do planeta xera máis da metade das emisións de carbono. Algún límite haberá que poñer a esta desigualdade inmoral e iso non o faremos precisamente reindustrializándonos. Por todo o anterior, nós dende Muralla Romana advertimos coidado co PIB. Non é a salvación da humanidade. Facemos desta advertencia a nosa tese, a cal desenvolvemos argumentando sobre tres tipos de límites para a industria. Límites nos recursos, recursos estratéxicos, como é, por exemplo, o petróleo, que están a alcanzar o seu teito productivo. Límites medioambientais, se non a conseguimos deter, a mudanza climática causará máis de 2 millóns de mortos no que queda de século. E límites morais, éticamente, non é sustentábel a actual desigualdade nas emisións de carbono. Chegou po firmamento, señoras e señores, de desvelarlles o movimento relixioso, ao cal aludín ao principio desta intervención. Trátase da adoración á economía, ao PIB e ao crecemento. A aposta pola reindustrialización non é máis que unha manifestación extrema desta idolatría que está tan presente na nosa actual Unión Europea. Moitas grazas. Moitas gracias, David, pola túa exposición inicial. Cando queiran, as compañeiras poden facer a súa primeira refutación. Pasaron meses e a frustración comeza a pesar sobre nós. Levamos días e días tentando facer o mesmo e a xente só se ri de nós. Que lles pasa? Teñen medo ao progreso? Teñen medo a avanzar? Nós non nos imos a render porque sabemos que todo cambio xera resistencia. Por iso presentamos así a nosa tese. Voemos cara ao progreso. Antes de comezar a expoñer a nosa liña argumental, farei algúns comentarios sobre os argumentos do equipo contrario. No seu primeiro argumento afirman que temos un límite nos recursos. Esto, señores, é totalmente mentira. Cada día atópanse novos e novos recursos en Europa e mesmo en Galiza. Que me poden dicir das terras raras que se atoparon no barco de Valdeorras? Espero que teñan algo que dicir, porque está totalmente seguro que esto podería cambiar o futuro de Valdeorras. Adiante. E creen que todos eses recursos son suficientes para sufragar todos os gastos enerxéticos e de recursos que traerá consigo a reindustrialización de Europa que vos propoñedes? Bueno, o Pacto Limpo Industrial, por exemplo, propón varias estratexias para poder conseguir este diñeiro que nos falta para conseguir enerxía, pero ademais é preciso falar que só estamos falando de Galiza, no que toda Europa poderíamos atopar moitos recursos máis. No seu segundo argumento, no que falan sobre os límites medioambientais, permítanme dicirlles que están totalmente equivocados. Supoño que xa coñecerán a Axenda 2030, un compromiso social de 193 países para desenvolver un plan de acción a favor das persoas, o planeta e a prosperidade. Polo tanto, se plantexamos unha reindustrialización en Europa, está totalmente claro que sería unha industria descarbonizada, emitindo o menor número posible de emisións. Así o demostra o Pacto Industrial Limpo para apoiar a competitividade e a descarbonización en Europa emitido pola Comisión Europea. Agora comezarei adiante. Tes algunha evidencia de que en Europa existen máis recursos dos que falades? Non, pero é obvio que si podemos atopar algo nunha comarca moi pequena, sería moi posible atopalo en toda Europa, que está composta por moitos países. Agora comezarei a expoñer os nosos tres sólidos argumentos, un medioambiental, un político e un terceiro de carácter socioeconómico. O noso primeiro argumento, o de carácter medioambiental, a modernización industrial está basada na descarbonización e trae beneficios a través de políticas e proxectos que promoven o uso de enerxías renovables, implementación de tecnoloxías limpas e adopción da economía circular. Segundo o Pacto Industrial Limpo, emitido pola Comisión Europea. europea, a enerxía asequible é a base da competitividade necesaria para que a nosa reindustrialización teña éxito. A Comisión adoptou un plan de acción para unha enerxía asequible, mobilizando un total de 100.000 millóns de euros que se relaciona xusto coa pregunta que vostedes me fixeron antes. Neste mesmo pacto redáctase a Lei de aceleración da descarbonización industrial que aumentará a demanda de produtos fabricados na Unión Europea, mediante a imposición de criterios de sostibilidade, resiliencia e fabricación en Europa. O noso segundo argumento, de carácter político. Centrámonos na defensa e tamén na autosuficiencia. O 4 de marzo de 2025, a presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen, presentou este plan de estratexia para poder financiar o gasto militar en Europa. Para ello contamos con tres puntos. O primeiro punto de todo, a activación opcional da cláusula nacional de salvaguarda do Pacto de Estabilidade e Crecemento. O segundo, un novo instrumento que proporcionará un total de 150.000 millóns de euros en préstamos a diferentes estados. E un terceiro, a adopción de posibilidades e incentivos adicionais para que estados membros decidan si desexan utilizar estes programas ou non. Isto é unha enorme oportunidade de reindustrializarnos nun sector no que actualmente somos totalmente dependentes de Estados Unidos. Por último, presentareilles o noso terceiro argumento, o de carácter socioeconómico, pero non por elo menos importante. No noso terceiro argumento, o principal obxectivo é a reindustrialización europea e mellorar a calidade de vida dos seus habitantes. Esta mellora de calidade de vida dáse grazas a dous factores: unha maior estabilidade económica e unha menor desigualdade. Aquí mostrareilles o índice Gini. Segundo datos de Eurostat, a Oficina de Estatística da Unión Europea, este índice mostra como Alemaña e Suecia, con fortes industrias, teñen menor desigualdade nos seus ingresos que países con economías basadas no sector dos servizos, como poden ser España, o noso caso, ou Grecia. Ademais, segundo el orden mundial, o caso de Italia é outra das maravillosas perspectivas que nos amosa este caso. O norte, moitísimo máis industrializado ca o sur, ten un PIB per cápita e menores taxas de desemprego ca o sur, que están máis basados no turismo e tamén na agricultura. Gustaríame recordarlles os nosos tres sólidos argumentos, un medioambiental, un político e un socioeconómico. E tamén recordarlles a nosa tese. Voemos cara ao progreso. Moitas grazas. Moitas grazas, Laura, pola túa intervención. Cando queira, o equipo en contra pode proceder ca súa primeira refutación. Un pequeno recordo, de momento non pasou nada, pero en mesa hai que ter cuidadiño porque estamos super cerca do orador, entonces vamos a intentar que non suba o volumen. Xa digo, de momento, si mantemos este volumen, xenial, pero por si acaso, vale? Desde o 2001, o 11 de setembro remite inevitablemente aos atentados de Nova York contra as Torres Xemelas. Nesta ocasión, o fanatismo terrorista levou aos pilotos de dous avións a esnafralos voluntariamente contra aqueles emblemáticos edificios da Gran Mazá, causando case 3.000 mortos. Superáronse todos os límites do fanatismo terrorista coñecidos ata o momento. Bon día, son Laura García e quero falarles do que está en xogo neste debate. Temos que saber con seguridade se a reindustrialización traspasa ou non límites existenciais do planeta e da Unión Europea, como son os recursos limitados, os límites medioambientais ou, obviamente, os límites morais. Esa é a cara da proba que nos soportamos e tamén os nosos contrincantes. E a verdade é que por agora está claro que a pretendida reindustrialización non é posible sen superar estes límites. E os nosos contrincantes están en absoluto a demostrar o contrario, comezando polo seu primeiro argumento, o medioambiental, no que decides que cómpre unha descarbonización e sustituir as enerxías contaminantes polas limpas. E decides que é mentira eso que decimos de que non hai suministros, pero é que non digo eu que non haya suministros, digo este libro chamado Servidumbre Eléctrica, no que está escrito por profesores da Universidade de Sorbona do Instituto das Minas e Telecomunicación. Di que unha transición ecolóxica, digital e verde non é posible, porque unha digitalización completa da produción da Unión Europea require unha cantidade de enerxía que as enerxías renovables xamais lle poderán proporcionar. A continuación, o seu segundo argumento, o político, no que decides que temos que ter defensa propia e unha autonomía estratéxica. Pero diríamos eu, non nos podemos centrar en se mañá nos van a atacar, temos que centrar no que. sucede se mañá estala unha guerra mundial? Pero é que estou repetindo, non podemos decir se mañá estala unha guerra mundial, é que non é como nos pretendemos defender. O que pasa é que non temos recursos para facer esa defensa, non nos podemos centrar en e se mañá morro, pois é que non o sabes. Tes que preocuparte do que pasa agora mesmo, e o que pasa agora mesmo é que non hai petróleo, que as demais enerxías non rinden igual ca el, non tes con que industrializarte. Seguirei co seu terceiro argumento socioeconómico, no que decides que a reindustrialización vai traer emprego e benestar. Pero direi o seu, neste ranking dos países con maior PIB por cápita, vemos primeiro Luxemburgo. Está o primeiro da Unión Europea. A maioría de todos estes países tamén están na Unión Europea, pero quero que vos centredes especialmente en Luxemburgo, que posto ten o número 1. Ben, esta outra gráfica do índice de desenvolvemento que é un programa das Nacións Unidas, valora o PIB, a sanidade e a educación. Sabedes que posto ten Luxemburgo? Nada máis e nada menos que o posto número 20. E se o PIB está tan alto, que é o que está baixo? Pois ese benestar que vostedes defenden. A sanidade e a educación. A que lle conceden vos a importancia? Sí? Que sentido ten entón para vostedes a vida se non pensamos nun futuro? Pero é que claro que estamos pensando nun futuro. A ti esta gráfica, por exemplo, non che parece de pensar nun futuro? Non che parece ben mellorar a sanidade e a educación en vez de atender só ao PIB? Porque repito a nosa tese. Coidado co PIB, non é a salvación da humanidade. Ben, e non me gustaría rematar a miña intervención sen desenvolver un pouco os nosos argumentos. O primeiro é o do límite de recursos, que como xa dixen neste relatorio de Manuel Casal, membro da asociación Véspera de Nada, vese como xa chegamos ao teito do petróleo, non hai recursos para seguir crecendo, que dá igual que queramos crecer, é que eso é adoración ao PIB, non podemos crecer, solo podemos de crecer de xeito ordenado e nos mirando pouco a pouco. Non vos parece o mellor? E en segundo lugar, o noso argumento de límites medioambientais. Para que queredes reindustrializar Europa? Para xerar máis enerxía, para ter máis produtos de fabricación industrial, para aumentar a tala nos bosques, para o transporte, a produción de alimentos, a enerxía nos edificios. Sabedes que son todas estas causas, segundo este informe da ONU? As principais causas da mudanza climática. E en terceiro lugar, volvería á gráfica da que falei anteriormente. Os límites morais. Parécevos moral, entonces, se xa temos tanto ranking, neste ranking de 20 países con maior PIB por cápita, máis ou menos 14 dos 20 que hai son da Unión Europea. Que facemos? Seguimos crecendo nós e os demais? Nada. Temos que ser así de egoístas. Temos que seguir e seguir e seguir. Eu penso que non. Señoras e señores, non sei se recordan a foto dos atentados do 11S dos que falei ao principio. Nesta ocasión superáronse todos os límites do fanatismo terrorista coñecidos ata o momento. Do mesmo modo, o fanatismo industrialista e productivista pode levar a Europa hasta uns límites que non debería sobrepasar xamais polo ben da súa propia supervivencia. Temémonos que se non abandonamos o dogma do crecemento do PIB, dificilmente conseguiremos dita supervivencia. Moitas grazas. Moitas gracias, Laura, pola túa intervención. Cando queira, o equipo a favor pode facer a súa segunda refutación. Tras proba erro, non nos rendemos. A xente dicíanos que estábamos tolos, que facíamos, pero nós o que facíamos era avanzar cara ao noso futuro, cara ao noso único obxectivo, poder voar. E de aí a nosa tese, voemos cara ao progreso. Moi bo día, meu nome é Isabela López e veño, xunto co meu equipo, argumentando os tres argumentos expostos polos meus compañeiros e procederei a rebater o equipo contrario. Rebatendo a vosa tese, non tomamos o PIB como unha salvación, senón como unha forma de medida do benestar ou situación económica dun país. Mostrades unha preocupación única polo presente. Que facemos mañá, entón? Se só nos preocupamos nun hoxe, pan para hoxe, fame para mañá. Co referente ao voso primeiro argumento, os límites nos recursos estratéxicos, centrádevos únicamente no petróleo, pero nós apostamos por unha industria verde. Esa industria verde necesita unha reindustrialización. Propoñemos unha descarbonización. Esta descarbonización temos un plan perfectamente desenvolto para levar a cabo, como este plan que informa a ONU. Dígame. Pero como sabes que as enerxías verdes teñen a mesma eficiencia que, por exemplo, o petróleo? Porque xa se ocorreu en moitos sitios fora dentro da Unión Europea que viven perfectamente grazas ás enerxías verdes. E por último, o voso terceiro argumento, o de límites morais. Non é certo que só emiten os países máis ricos, xa que estes usan os máis débiles para aumentar a súa industria. Polo que xa están repartindo as emisións, se estes países non os utilizan, teñen por que non facer os que o poden. Dígame. Pero tes algunha evidencia de que esas enerxías renovables funcionan igual que o petróleo en outros lugares, entón? Non, pero por exemplo, a enerxía do Pacto Verde Industrial sírvenos perfectamente como exemplo a esta, xa que esta axuda unha enerxía verde que é moi beneficiosa para o medio ambiente e para a industria en xeneral. Dito isto, vou lembrar os nosos tres argumentos. Un de carácter medioambiental, que consiste na transición humana cara a unha industria máis moderna e sostible. Se apostamos por unha industria máis moderna, apostamos tamén por unha transición cara a métodos máis limpos e sostibles, como por exemplo o Pacto da Unión Europea, o cal defende que Europa se convertirá no primeiro continente total climáticamente neutro para 2025, cunha reducción dun 55% para 2030 das emisións de gases de CO2 con respecto a 1999, promovendo as enerxías renovables e reducindo a dependencia de combustibles fósiles. O noso segundo argumento, o argumento político, baseado na defensa, como xa explicaron as miñas compañeiras, e na autosuficiencia. Reducir a dependencia de mercados estranxeiros, como por exemplo China, é moi beneficioso e é o que necesita España, a industria europea. Por exemplo, como se di en la autonomía estratégica de la Unión Europea, polo Servicio Xurídico da Comisión Industria e Turismo, publicado o 13 de marzo de 2025. Non só isto, tamén necesitamos diminuir a importación e fortalecer a independencia económica, como por exemplo, depender menos de Rusia. Aquí temos o REPower Up, proposto pola Unión Europea, que busca diversificar o suministro e reducindo a demanda e aumentando a enerxía ecolóxica. O noso terceiro argumento, de carácter socioeconómico, baseado no impulso e innovación do emprego. Se invertimos en novas tecnoloxías en colaboración dunha empresa e universidade, potenciaremos así o emprego. A industria moderna baséase en dous piares fundamentais, a creación do emprego e a retención do talento. Para apostar pola innovación e a mellora necesitamos uns empregos, que eses fortalécense grazas á cohesión social e unha defensa estratéxica, como ben di a Estratexia Europea de Emprego en 2020. No tocante á retención de empreo, as oficinas de transferencia de resultados de investigación, ORTRI, presentes en moitas universidades, facilitan a gran colaboración entre o mundo académico e as empresas, promovendo así as transferencias de coñecemento e a creación de emprego no sector tecnolóxico. Non podemos deixar que os nosos medos impidan o noso crecemento e o noso progreso. Necesitamos confiar en que esta industria é o que necesita Europa. Se nos aferramos aos nosos medos, que vai ser de nós? Por exemplo, cando estudamos sentímonos máis tontos, cando en realidade estámonos volvendo máis listos. Moitas grazas. Moitas gracias a ti, Isabela, polo teu turno. Cando queira, o equipo en contra pode facer a súa segunda refutación. 2019. Nun hospital de Milán, Italia, os médicos atenden a unha paciente que como consecuencia dunha caída sofre unha grave conmoción cerebral. É urxente realizarche unha transfusión sanguínea, senón morrerá. Trátase dunha menor de 10 meses que o consentimento dos seus pais é preceptivo para proceder á transfusión. Porén, saben que? A súa familia pertence ás Testemuñas de Jehová e néganse rotundamente a dar ese consentimento. Boa tarde, son Sara Pico do IES Muralla Romana e gustaríame comezar matizando certos aspectos sobre o voso xordio, no cal contades a historia de como en 1903 o primeiro avión e o primer vuelo dáse en Europa. Pero saben que lles digo, saben que ocorre nada máis e nada menos que 11 anos despois? No ano 1914, a primeira recesión do crecemento e do PIB lévanos á Primeira Guerra Mundial. E o que buscamos nese debate é que a historia non se volva a repeter. Saben que ocorre coa industrialización? Que nada máis e nada menos, repito, faría que esta historia sí se puidera volver a repeter. Por iso nos atopamos totalmente en contra da reindustrialización de Europa. Observen atentamente a gráfica que teñen na pantalla. O 10% máis rico do planeta, é dicir, a sociedade máis industrializada do planeta, saben cantas emisións de dióxido de carbono consume? Disculpade. Proporciona ao noso medio ambiente negativamente, claro está. Nada máis e nada menos que máis da metade. Porén, saben cantas emisións de dióxido de carbono produce a restante proporción desta gráfica? Nin que siquera a metade, o 47%. Entón, pregúntovos eu, é a resposta para non volver a repetir esta historia de reindustrialización? Porque claramente sei que non. En segundo lugar, a vosa tese, voemos cara ao futuro. Pero, saben que ocorre? Que hoxe en día só temos dous alternativas, ou aterrizar ou impactar brutamente contra a realidade, porque a realidade está aquí, está presente hoxe en día. E a realidade é que non podemos reindustrializarnos, porque o que temos que optar é por un decrecemento e, deste mesmo xeito, temos dúas formas de crecer ordenadamente ou brutamente, como así o afirma Manuel Casal, membro da asociación Véspera de Nada neste relatorio. Leo textualmente, nalgún momento debemos de crecer, e por iso é óptimo facelo de xeito organizado. En segundo lugar, gustaríame reparar en certos aspectos que mencionasteis sobre a nosa liña argumental. En Europa podemos obter máis recursos. Se en Galicia non podemos obter máis recursos, matemáticamente en Europa tampouco, pero non é que o diga eu, é que a realidade está aí. Saben a quen recurremos para obter máis recursos? O terceiro mundo, os países do terceiro mundo, América Latina. E saben que estamos facendo? Estamos impactando negativamente na súa biodiversidade, na súa auga e na súa propia saúde, como así afirma este artigo dunha profesora da Universidade Mexicana. A vosa pregunta? Se dependemos de outros países non sería moito mellor reindustrializarse para así non depender de outros Pero continentes? o que estou defendendo neste debate é que non podemos reindustrializarnos porque non hai recursos. Non hai recursos, por eso estamos esclavizando ao terceiro mundo. En Europa iso non será posible, porque, repito, non temos recursos, señoras e señores. Gustaríame falar do voso primeiro argumento, o medioambiental. A reindustrialización debe ir acompañada dunha descarbonización e dunha dixitalización, pero xa dixemos que non é posible porque, repito, non temos recursos. Todo aquilo que afirma Mario Draghi, todo aquilo que afirma Enrico Letta non está a ser posible. Así o afirma o libro A servidum eléctrica, escrito por dous profesores da Sorbona e o Instituto de Minas e Telecomunicacións. Leo textualmente: o que propón Draghi e Letta non é posible. A reindustrialización con obxectivos digitais, ecolóxicos e verdes non pode darse con enerxías renovables debido a que non son suficientes para dixitalizar toda a economía. Entón, teremos que elexir verde ou digital. Eu prefiro crecer. Así que, no voso segundo argumento, falarei ao político. Afirmades que debemos ter autonomía estratégica, pero eu direivos, é hipótese, pode invadir Europa, Ucrania, pero, disculpade, Rusia, pero a realidade é que non podemos facer iso porque xa o estamos a ver na actualidade. Xoán Doldán propón ao Parlamento galego neste informe que tome medidas polo aforro enerxético e a racionalización do consumo porque xa se alcanzou o teito do petróleo convencional. Porén, a vida dunha filla é un límite sagrado para a maioría dos pais, agás para as familias testemuñas de Xeová, que, como no caso real que referín ao principio, por motivos relixiosos deixan morrer os seus fillos. Do mesmo xeito, os adeptos á relixión do PIB son capaces de traspasar todos os límites do sentido moral. pasado, con tal de que este indicador macroeconómico non deixe de medrar moitísimas grazas. Moitas gracias, Sara, por este turno de refutacións. Como sabedes, é agora o momento no que se van invertir os turnos e, polo tanto, comezará o IES Muralla Romana coas conclusións. Non abonda con dicir Deus falou e foi así. Xuliano Apóstata, emperador de Roma. Bo día, o meu nome é Pablo Venado Loureiro e sou o encargado das conclusións deste debate representando ao IES Muralla Romana de Lugo. Pregúntasenos se a Europa lle compensa apostar pola reindustrialización. Mais non se trata de apostar, senón de apostatar, como Xuliano, da relixión do PIB. Porén, os nosos contrincantes preséntanse mantenéndose nesa fe macroeconómica. Por exemplo, preséntanos unha tese, voimos cara ao futuro. Unha tese que refutamos dicindo que só temos unha alternativa para este futuro, a do decrecemento. Sustentan esta tese en tres argumentos. Un primeiro argumento medioambiental, onde falan de unha industria acompañada dunha descarbonización, empregando enerxías limpas. Non obstante, explicamos que é imposible unha transición digital que vaia da man das enerxías verdes, evidenciando co libro A servidumbre eléctrica. En segundo lugar, preséntanos un argumento político, onde falan de lograr unha autonomía estratéxica e lograr tamén unha defensa propia. Mais tal e como expuxemos, non hai recursos e a reindustrialización é unha alternativa totalmente utópica, evidenciando co artigo de Casal Nogueiro. En terceiro lugar, presentan un argumento socioeconómico, onde comentan que a reindustrialización traerá un maior emprego e benestar. Mais tal e como expuxemos, o crecemento non é a clave do benestar, pois non vai acompañado do desenvolvemento humano, tal e como evidenciou a táboa sobre o IDH. En canto á nosa liña argumental, comeza cunha advertencia. Cuidado co PIB, non é a salvación da humanidade. Facemos desta advertenza a nosa tese, argumentando sobre tres tipos de límites para a industria. En primeiro lugar, límites nos recursos. Recursos estratéxicos para a industria, como o petróleo, están a alcanzar o seu teito productivo. En segundo lugar, límites medioambientais. Se non a logramos deter, a mudanza climática causará máis de 2 millóns de mortes no que resta de século. En terceiro lugar, límites morais. Éticamente non é sustentábel a actual desigualdade en emisións de carbono. En canto aos límites nos recursos, presentamos tres evidencias: a iniciativa legislativa popular, o artigo Casal Lodeiro e o libro A servidumbre eléctrica. En canto aos límites medioambientais, dúas evidencias: a revista Nature Medicine e a ONU. En canto aos límites morais, catro evidencias: a nota informativa da OTAN, o ranking dos 20 países con maior PIB, o IDH e o artigo dunha economista mexicana. Polo tanto, tres grandes límites, nove evidencias. Ben, gustaríame acabar comentando que, segundo a Real Academia Galega, apostatar significa renunciar pública e formalmente da propia fe. Fomos educados na relixión da macroeconomía, o crecemento e o PIB. Chegou a hora de que a Unión Europea renuncie, tanto pública como formalmente, da fe que foi mantida durante xeracións de europeos. Moitísimas grazas. Moitas gracias, Pablo, por rematar a postura do teu equipo. Cando queira, o equipo a favor pode tamén concluir a súa postura. Así é, estamos voando. Dicíades que era imposible, pero aquí estamos, no aire. E vostede, equipo contrario, fixeste exactamente o mesmo que dudaron de nós, dudastes do progreso. Pero a historia fala por si mesma, o avance é inevitable. Por iso, voemos cara ao progreso. Porque ás veces, para avanzar, hai que dar un paso atrás, perdón, tomar impulso e alzar o voo. Bo día, son Ximena París e hoxe veño xunto co meu equipo a sinalar a nosa postura ante este debate. Europa non debe reindustrializarse. Tras unha detida observación do debate, comezarei a analizar a postura do equipo contrario. Primeiramente falarei da súa tese. Cuidado co PIB, non é a salvación da humanidade. Permítanlle dicirlles que, como dixo a miña compañeira Sabela, o PIB non é unha salvación, senón unha forma de medida do benestar, como ben sinalamos. Como argumentos presentaron tres tipos de límites. O de recursos, onde indican que nos atopamos nunha emerxencia enerxética polas limitacións das fontes. Pero mesmo aquí ao lado, no barco, móstranse a aparición dun espazo con terras raras. Se hai aquí en Galicia, como non van a aparecer noutros lugares de Europa? O segundo, o medioambiental, onde manifestan que producirase unha mudanza climática. Pero, como ben sinalaron as miñas compañeiras, esta mudanza non se producirá debido a que co noso terceiro argumento, o medioambiental, sustentamos o uso da descarbonización, unha enerxía totalmente verde que evitará eses 2 millóns mortes das que falabades anteriormente. E o terceiro, da moralidade, onde sinalan que o 10% dos países máis ricos xera máis da mitade das emisións. Pero, como indicou a miña compañeira, estas emisións están repartidas ao longo do mundo entre países que usan os terreos dos que non os usan. Ademais, recalcar que evitaron todo o rato pensar no futuro. No, que evitaron todo o rato pensar no futuro, centrándose unicamente no presente, como sinalou a miña compañeira, que faremos mañá se únicamente pensamos no día de hoxe? Agora, continuarei cos nosos argumentos. O primeiro, medioambiental, onde resaltamos o uso da descarbonización, que permitirá a Europa cumprir cos seus obxectivos do Pacto Verde e do Pacto Industrial da UE. O segundo, o político, onde indicamos que Europa debe alcanzar a súa autonomía estratéxica en defensa, reducindo a dependencia de países como a UE e China. E o terceiro, socioeconómico, co que pretendemos mellorar o benestar social, reducindo as desigualdades a través do investimento en intelixencia artificial, segundo Eurostat e a Estratexia de Europa de Emprego. En conclusión, a nosa postura ante este debate é clara. Europa debe reindustrializarse. E desta forma, pechamos a nosa intervención, nomeando unha cita de Jan Zielonka. En tempos de globalización, a reindustrialización non só é un obxectivo económico, senón tamén un medio para recuperar a cohesión social e rexional e asegurar a estabilidade política ao longo prazo. Por iso, moitísimas grazas. Moitas gracias, Ximena. Noraboa aos dous equipos polo debate. Como sabedes, necesitamos un segundiño e enseguida estamos con vos para feedback. Boa tarde a todos e todas, e benvidos a un novo debate desta edición de Parlamento Xove, organizado pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Antes de nada, lembro a pregunta deste debate, que compénsalle a Europa apostar pola reindustrialización. Imos xa co sorteo de posturas, entón un representante de cada equipo, por favor. En contra. O equipo de República Uruguai 2 defenderá a postura a favor, o equipo de Marisa a postura en contra. Os membros do xurado neste debate somos María Calo, Carlota Martínez e eu mesmo, Roberto Alvite, e lembro ao público, por favor, os móviles en silencio. Xa sen máis, pois, imos adiante, comezamos en breve, desfrutade. Buenas. Europa busca su industria perdida. Eldiario.es, 17 de enero de 2023. La debilidad de Europa arrastra al comercio mundial a una caída histórica. La Vanguardia, 11 de abril de 2024. Europa pierde la carrera de la cuarta revolución industrial. El Economista, 13 de septiembre de 2024. Europa al borde del abismo industrial. Diario Público, 24 de octubre de 2024. En el año 2050 no va a haber ninguna economía europea entre las 10 más importantes del mundo. BBC, 2 de enero de 2025. Estos titulares están lejos de ser protagonistas de ficción futurista. Son el hoy de un mundo en cambio, que para bien o para mal estamos obligados a asumir. Decía Víctor Hugo que el futuro tiene muchos nombres. Para los valientes es oportunidad. No podemos dar cabida al miedo patológico de las condicionales. ¿Y si Europa no tiene los recursos suficientes? ¿Y si estalla un nuevo conflicto? ¿Y si se endurecen los aranceles en las exportaciones? ¿Y si se cumplen las peores previsiones climáticas? El miedo es un motor de cambio, pero solo cuando está amparado por la operatividad. Y en este punto se sitúa nuestra defensa de la nueva política industrial europea. La Unión Europea se sitúa al borde de un precipicio y está en su mano construir el paracaídas que la salve. El paracaídas que hoy defendemos se llama reindustrialización y tiene como objetivo reforzar la competitividad de la industria y promover una economía definida con objetivos como más sostenible, resiliente y digitalizada. Uno de los puntos que se vuelven comunes en este informe son la alta tecnología de doble uso, los materiales estratégicos y el suministro energético. El primer punto va de la mano con los semiconductores, también conocidos como chips. Son la base del mundo digitalizado en el que vivimos. Desde los automóviles a los teléfonos móviles u ordenadores que usamos en nuestro día a día requieren de estos chips. Se ha impulsado ya la Ley Europea de Chips, que tiene como objetivo duplicar la producción para alcanzar el 20% del mercado global en 2030. Así, algunas de las inversiones claves en la industria de semiconductores incluyen proyectos en Italia, Francia y Alemania. La Unión Europea está tratando también de atraer a los gigantes de los chips. Se ha intentado hacer acuerdos con la empresa taiwanesa TSMC y la surcoreana Samsung para que muevan parte de su producción a Europa. El segundo punto también depende de la explotación de nuestros recursos, los materiales críticos, en los que se encuentran las tierras raras, el litio o el cobalto. Son cruciales para el desarrollo de tecnologías verdes y digitales. Tan solo el motor de una turbina eólica precisa de hasta 4 toneladas de imanes permanentes. Sin embargo, la UE importa casi un 98% de este tipo de imanes de China. Esto condujo a que en 2023 la Comisión Europea publicase el denominado Critical Raw Materials Act, que establece los puntos de referencia para garantizar la diversificación de los suministros, de los que destacamos el primero. El 10% de nuestro consumo anual ha de proceder de la extracción minera propia. Por eso ya se han identificado reservas seguras de minerales para la fabricación, por ejemplo, de imanes permanentes. Hay yacimientos en países como Estonia, Suecia, Finlandia, Grecia o España. Nuestro país cuenta con yacimientos de tierras raras, como entre Matamulas, en Castilla-La Mancha, o las costas de hierro manganeso en las islas, en los montes submarinos canarios. Del último punto señalamos que la Unión Europea aprobó el plan Repower EU en 2022, lo que implica una disminución brusca de la dependencia de hidrocarburos rusos, la diversificación de los proveedores y la aceleración de la transición energética. Buenos días. Mi nombre es Santiago Tortolero y estos son mis compañeros Gonzalo Domínguez, Lucas Fernández y Carla Pernas. Y representamos a Lías República Oriental de Uruguay en el presente torneo. Juntos escribiremos a lo largo de este debate con argumentos éticos, de datos y de necesidad para demostrar que nuestro futuro depende de saltar, como decíamos al inicio, con nuestro propio paracaídas. Por eso, nuestra tesis es, sin industria no hay futuro. Muchas gracias. Buenas, señoras y señores, y bienvenidos un año más a este programa de Izquierda. Hoy contamos con dos nuevos participantes, Martín y Miguel, los cuales lucharán cada uno por su camino para conseguir uno de los mejores premios conocidos a lo largo de la historia, el conocimiento de la realidad. Las reglas son sencillas. Yo dejaré sobre esta mesa dos sobres. Uno de ellos constará de dos pruebas para conseguir escapar del juego, y el otro, sin embargo, constará de 5, y aún así tendrá una consecuencia. Ahora sí, serán ellos los que decidirán qué hacer. Buenos días, compañeros jurado de equipo rival. Mi nombre es Alba Carbón y junto a mi equipo formado por Miguel, Martín e Iria, nos posicionamos totalmente en contra ante la pregunta planteada para este debate. Nuestra postura es clara y por ello la defenderemos con nuestros tres sólidos argumentos: salud, ético y especialización, los cuales quedan respaldados por nuestra tesis, el hombre que jugó a ser Dios. Antes de empezar a desarrollar los argumentos, me gustaría explicarles ciertos conceptos de la propia pregunta del debate, como bien puede ser la definición de reindustrialización. Pues bien, la reindustrialización es el proceso económico, social y político por el cual las industrias que abandonaron el territorio o país vuelven a establecerse en el mismo. Una vez dicho esto, me gustaría empezar con los argumentos de salud. Bien, una pregunta. ¿A ustedes en sus institutos y colegios no les han hablado nunca del medio ambiente, de la huella de carbono o de los gases de efecto invernadero? Estoy casi segura de que sí. ¿Y qué les decían en esas charlas? Exacto, que había que hacer lo que fuera para que esto no fuera más. Y es justamente lo contrario a lo que ustedes defienden. El problema es que no estamos hablando únicamente de daños a nivel medioambiental, sino que de cómo afectan esas cosas sobre nuestra salud. Esto puede ir desde simples trastornos hasta enfermedades neurológicas provocadas por el uso excesivo de ciertas tecnologías. Esto no lo decimos nosotros, sino que lo indica el Departamento de Ciencias Farmacéuticas de Albuquerque. Esto nos lleva a nuestro segundo argumento, el ético, donde hablaremos de la obsolescencia programada. No sé si se dan cuenta que poco a poco la batería de sus teléfonos móviles se agota más rápido, o que se ponen un jersey y a los 2 días ya está lleno de bolitas. Lo irónico, que hace años, las medidas que se ponen ustedes hoy en día y que se rompen al minuto, hace años se utilizaban para remolcar los coches. Curioso, ¿verdad? La obsolescencia programada no es algo que nos estemos inventando nosotros, señoras y señores, sino no son ni uno, ni dos, ni dos, ni tres estudios los que hablan sobre ella. Un ejemplo de él es el que habla, es el del gobierno de México. Aparte de las ventas creadas, queremos basar este argumento en el consumismo y de cómo esto nos puede afectar actualmente. No es ético el beneficio de usos que causa el mal de otros. Aparte, queremos hablar de la deshumanización, que, como dijo Kant, trata siempre a las personas y a los fines como sí mismos, nunca así, simplemente como medios para sus propios fines. Esto nos lleva a nuestro tercer y último argumento, el de especialización. Con este argumento queremos demostraros que la mejor opción para la sociedad europea no es volver a traer toda esa industria aquí, sino más bien invertir este dinero en las universidades y en la educación de los ciudadanos, para que así puedan aumentar su capital humano. Una teoría apoyada por un informe de la educación de la Universidad del País Vasco, donde nos confirma que a la larga nos podría beneficiar tanto económica como socialmente. Señoras y señores, no buscamos dar pasos atrás, sino seguir avanzando mediante procesos que nos puedan beneficiar en la mayor cantidad de ámbitos posibles. Con esto me gustaría volver a recapitular nuestros tres sólidos argumentos: salud, ético y especialización, los cuales quedan remarcados con nuestra tesis, el hombre que jugó a ser Dios. Una vez dicho esto, y las reglas explicadas, que comience el juego. Muchas gracias. Buenos días, mi nombre es Gonzalo Domínguez Hernández y hoy voy a presentar la tesis de que sin la industria no hay futuro. Abrir un periódico hoy en día supone asumir la posible derrota de la UE ante un mundo que avanza a pasos gigantes, mientras que los del viejo continente nos enrocamos en la roca de ladrillo. En mayo de 2019, el Consejo de la UE reclamó una estrategia de política industrial, pero la OMS ese mismo año declaraba una pandemia llamada COVID-19, que expuso la vulnerabilidad de Europa en ámbitos estratégicos como materias primas, ingredientes farmacéuticos activos, hidrógeno, semiconductores y tecnología de computación en la nube. Hubo que esperar hasta mayo de 2021 para escuchar nuevas propuestas de industrialización. Propuestas de supervivencia, porque la pregunta no es si compensa o no industrializar Europa, la pregunta es, ¿hay futuro para Europa sin industria? Esta respuesta ya la adelantamos y es un no. Si empezamos, vamos a exponer dos argumentos, uno ético y uno de necesidad. Si empezamos por la transición ecológica, señalamos que uno de los objetivos del proyecto de industrialización es cubrir el 40% de las necesidades con productos de tecnología estratégicas sin emisiones netas, como paneles solares fotovoltaicos, baterías, turbinas eólicas y bombas de calor. Hasta 2010, el gran productor de paneles solares fue Alemania, pero con la entrada al mercado de China y la falta de control de sus exportaciones provocó el hundimiento de las empresas alemanas. Como señaló la economista Claudia Kämpfer, experta en economía, apunta que era imposible luchar con los bajos costes de los paneles solares chinos. Esto produjo que 100.000 puestos de trabajo se perdieran en Alemania, debido a la falta de competencia de Europa frente a un nuevo competidor. Pues bien, la producción para fabricar los paneles solares se fabrica con polisilicio y casi la mitad de él está en China, sobre todo en Uigur, en el oeste de China, una región en el punto de mira de varias ONGs por no respetar los derechos laborales de los que ahí habitan. Joe Biden ese mismo año, en 2021, dio la ley de preservación de trabajo forzado de Uigur y, paralelamente, el Parlamento Europeo aprobó unas normas para bloquear las importaciones de productos fabricados con trabajo forzoso. Sí, dígame. Ustedes hablan de la producción de paneles solares. ¿No sería más inteligente producirlos en el país donde están los recursos y después traerlos a Europa, en vez de traer las industrias a Europa y construirlo desde aquí? Muchas gracias. Lo que estamos defendiendo ahora mismo es que debemos producir paneles solares en Europa, porque si no los producimos en Europa, los estará produciendo China, donde no se respetan las condiciones laborales y donde se explotan a los trabajadores. Así que si lo producimos en Europa, será más conveniente desde un punto de vista ético. Continuando con el argumento ético, nos va a conducir a un argumento de necesidad, porque vigilar la cadena de suministro choca con la revolución verde de la UE. Se prevé, según un informe publicado por Solar Power Europe, que la expansión de este mercado, de hecho, se prevé la expansión de este mercado. De hecho, Alemania ya vuelve a traer el juego, lanzando una serie de módulos con potencias entre 445 y 455 voltios por hora. ¿Su pregunta? ¿Y cómo serían esos principios éticos que argumenta en Europa? Bueno, en Europa no explotamos trabajadores como se hace en China, que ya está demostrado por varias ONGs. Y se respetaría mejor las condiciones de las personas que ahí trabajan. En cuanto al objetivo de neutralidad climática en 2050, la EU está tomando medidas para reducir las emisiones de los automóviles. Se propone reducir las emisiones de los coches en un 55% y la de las furgonetas en un 50%. La pregunta que se hace a algunas personas es si habrá suficiente electricidad para esos coches. Pues el ingeniero industrial Jesús Morales de Labra ya ha contestado y señala que no hay motivo para preocuparse, debido a que si el parque automovilístico español, por ejemplo, cuenta con 25 millones de vehículos, de los cuales son diésel y gasolina, para que en 2050 sean todos eléctricos, solo aumentaría el 25% de la demanda de electricidad. Asimismo, se plantea elevar de 40 y 45% la energía eléctrica mediante energías renovables, como el hidrógeno verde, que podría sustituir el gas natural, el petróleo y el carbono. El plan REPower Europe, aquí presente, plantea el objetivo de producir en el territorio de la Unión para 2030 10 millones de toneladas e importar otras 10 millones. Otro campo importante son las bombas de calor, que ya se están ensayando su desarrollo, ya que contamos con la inversión, con la experiencia y con las inversiones. Como vemos, por cada objetivo en materia de energía renovable, existen empresas europeas dispuestas a cumplirlo. Pues no tenemos otro que apostar por el futuro, como ya afirmó el CEO de Siemens Gamesa, debido a que dependemos un 100% de estas empresas y por eso debemos apostar por el futuro de Europa, para no depender de empresas chinas que no respetan las condiciones laborales de los trabajadores. Muchas gracias por su atención. Una es Kirchen, y hay dos sobres. Supongo que tendré que escoger uno. El que pone dos, supongo que se referirá a dos pruebas, y esto tiene que ser una. ¿Quién iba a ir por un camino tan sencillo, tan fácil? O el de 5 pruebas y una consecuencia. Bueno, tengo un poco más de 4 minutos y medio. Quizás me da tiempo a hacer las 5 preguntas y la consecuencia no será para tanto. Y quizás el de 2 tiene más de una consecuencia, vayas a saber. Buenas tardes, miembros del jurado, equipo rival, yo soy Miguel. Y el día de hoy, acompañado por mi equipo, nos posicionamos en contra de la pregunta que se nos ha planteado, apoyados por nuestra tesis, el hombre que jugó a ser Dios, y nuestros 3 argumentos, salud, ético y especialización. Antes de empezar, me gustaría indicarles cómo vamos a enfocar esto. Yo voy a desarrollar los argumentos salud y ético para demostrar cómo la reindustrialización es la peor de las opciones. Y mi compañero Martín desarrollará el de la especialización, indicando un modelo económico mucho más favorable que la reindustrialización, porque si ustedes se paran a analizar la pregunta, hablan de apostar. Y tanto la Real Academia de la Lengua Española como la Real Academia de la Lengua Gallega hablan de que apostar implica un riesgo. Así que nosotros hablamos de una inversión sin riesgo, priorizando otras cosas. Y eso es algo que querría comentar con el equipo rival, priorizar. Ustedes están centrando todos sus argumentos en la tecnología y economía. Y a la respuesta que la pregunta que hizo mi compañero, dijeron que China explota a sus trabajadores y que nosotros no haríamos nada así. No, nosotros no hacemos nada así. No hay inmigrantes ilegales en Europa, no hay un montón de problemas. No hay un artículo del Departamento de Farmacia de Albuquerque diciendo que los microplásticos que se emplean en el intento de reindustrialización puede cruzar la barrera hematoencefálica y almacenarse en el cerebro. Según autopsias que se han hecho en ese mismo estudio, podemos observar cómo los cerebros de personas que sufrieron demencia en vida está mucho más concentrado la cantidad de microplásticos que en el de una persona normal. Así que no, efectivamente no hay explotación en Europa, hay algo mucho peor. Ahora sí, me gustaría empezar desarrollando mi primer argumento, pero antes, dígame. ¿Ustedes creen que por esta que ustedes dicen es mejor seguir pagando a China para que explote a sus trabajadores solo por otras cuestiones externas? Gracias por la pregunta. La pregunta de ese debate se centra en Europa. Sinceramente, nuestro equipo le resulta indiferente lo que pase en China, ya que no es el tema a tratar. Ahora sí, me gustaría hablar. Dígame. ¿Están diciendo con esto que no les importan las condiciones de los trabajadores tanto chinos como europeos? No, precisamente no he dicho eso. Precisamente he dicho lo que acabo de contestar a su compañero, que no es la pregunta del debate. Así que no vamos a caer en ese juego. Ahora sí, desarrollar el argumento de la salud. La Universidad de Northwestern ha demostrado que el efecto Flynn, desarrollado por el psicólogo del mismo nombre, que demostraba que, según pasan las generaciones, el coeficiente intelectual va subiendo, somos la primera generación que lo ha revertido. ¿Y por qué ha sido? Por usar tantas pantallas. ¿Por qué? Porque, según como demuestra la neuróloga doctora Marta Ochoa, hay tres áreas del cerebro que solo se pueden desarrollar escribiendo a mano, algo que la reindustrialización no contempla, ya que intenta hacerlo todo de forma digital, como ustedes también explicaron. Para continuar, está nuestro argumento ético. Erik Brynjolfsson, economista en la Universidad de Harvard, nos habla de, en su obra The Second Machine, de cómo la industria siempre ha priorizado la alienación del individuo a su salud. Es decir, ha preferido una eficiencia en lo que se ganaba, una eficiencia económica, a sus empleados, provocando una alienación y mayor desigualdad. Con esto doy por finalizado mi discurso, no sin antes recordar nuestra tesis, el hombre que jugó a ser Dios, y nuestros tres argumentos, salud, ético y especialización, y también su tesis, sin industria no hay futuro. Es cierto, pero con la reindustrialización tampoco lo hay. Antes de terminar, me gustaría agradecer todo el viaje de debate a mis compañeros, mi familia, los miembros del equipo de oratoria del Colegio Maristas Cristo Rey y a mis dos profesores, Diego y Rubén. Muchas gracias. Buenas tardes, mi nombre es Carla y primero que todo me gustaría rebatir la posición que han argumentado nuestros compañeros diciendo que teniendo un argumento ético a pesar de que no se preocupan por los trabajadores ni de China ni de Europa. Primero que todo, decir que los minerales que se extraen en el territorio español, por ejemplo, cumplen la normativa europea y española frente a algunos minerales importados que han sido extraídos de zonas de conflicto o de zonas donde no se respetan los derechos humanos ni el medio ambiente. Sí, adelante. ¿En qué momento hemos dicho que no nos importan los trabajadores de Europa, por favor? No he dicho que nos imparte, no, o sea, si bien puede que os importen, en este debate he preguntado y la respuesta ha sido que no es el tema del debate, así que al no tener respuesta... Vale. Los europeos de hoy en día vivimos entre autócratas que prefieren una Europa dividida. Decía mi compañero que el triunfo del fracaso, que el triunfo del miedo es el triunfo del fracaso y de la unión. Por eso debemos tomar conciencia de que las guerras comerciales, las tensiones geopolíticas y la crisis de suministros existen y que la línea trazada en el proyecto que hoy debatimos es crucial para no fracasar. Primero que todo, exponer nuestro argumento de necesidad. Según Eurostat, entre 2013 y 2023, el comercio de productos de alta tecnología en la Unión Europea creció en términos absolutos, pero las importaciones crecieron a un ritmo mucho mayor que las exportaciones. Como resultado, el superávit comercial de 17 millones de euros en 2013 se convirtió en un déficit de la misma cantidad en 2023. Si dirigimos la vista a países concretos, vemos que China es el principal proveedor, representando un 32% de las importaciones en 2024. Estados Unidos, un 23%, seguido de Taiwán, con un 14%. Esto refleja la fuerte dependencia que tenemos de proveedores externos en un sector que es crucial y por eso Europa necesita fortalecer su inversión e investigación y desarrollo, y ya lo está haciendo. Un ejemplo de esto es la extracción de elementos de tierras raras de la ceniza de carbón, que ha demostrado contener concentraciones de estos minerales 100 veces superiores a las naturales. Hemos descubierto también que los lodos rojos, un subproducto del refinamiento del aluminio, constituyen un potencial fuente de escandio, que es la tierra rara más cara. ¿Pregunta? Los potenciales problemas de salud que imponen las industrias en Europa. ¿Qué problemas de salud se refiere? Mi compañero en su argumento de salud. Nosotros pensamos que los argumentos que estamos dando hoy tienen mayor importancia que su argumento de salud, si bien no decimos que no sean importantes. También tenemos que comentar que lo importante que es explorar y localizar reservas. Se está invirtiendo en la localización de depósitos de materias primas dentro del territorio europeo. La Unión Europea aprobó en marzo de 2024 la Ley Europea de Materias Primas. Con este objetivo, la Unión Europea espera que el 10% del consumo anual de cada tipo de estas materias primas sea satisfecho a cuenta de la extracción propia y el 40% se produzca en su territorio. Ya se observa el progreso de este camino. Polonia suministra carbón coque y cobre, Bélgica arsénico, Francia hafnio, España estroncio y Finlandia níquel. Además, cabe comentar que en España contamos con importantes recursos minerales estratégicos, incluyendo litio, tungsteno y tierras raras, en regiones como Cataluña y el noroeste. En el campo de Montiel, en Ciudad Real, contamos con 35.000 toneladas de tierras raras, praseodimio y neodimio, imprescindibles para los imanes permanentes que precisan las baterías de vehículos eléctricos, aerogeneradores y bombas de calor. Según el secretario general de la Confederación Española de las Industrias de Materias Primas Minerales, que sitúa a España como un país clave, porque con esta cantidad se podría abastecer a toda Europa durante unos 15 años. En cuanto a nuestro argumento económico, decir que la Ley Europea de Chips, comentada por mi compañero al principio de este debate, ya está en marcha. En Catania, la empresa STM Microelectronics está invirtiendo 5.730 millones de euros para construir plantas de producción de chips avanzados con plena operatividad prevista para el 2032. En Crolles, Francia, se ha destinado una inversión de 7.400 millones de euros para una empresa enfocada en semiconductores que empezará a operar en 2024. En Dresde, Alemania, se están invirtiendo 5.000 millones de euros en la European Semiconductor Manufacturing Company. Y en el campo de la robótica, el papel de la Unión Europea es el procesado de componentes y el montaje destacado, con unas cuotas del 21 y del 41% del suministro total, respectivamente. Con todo esto, nos queda claro que no podemos ser meros espectadores del avance. Europa debe estar unida y asumir un frente común con el proyecto de reindustrialización que estamos obligados a defender sin miedo. Muchas gracias. Dos sobres, uno con dos pruebas, supongo, y otro con cinco pruebas y una consecuencia. A ver, a mí me han dado 4 minutos 50 segundos para hacer este debate. Voy a ser inteligente, ¿no? Vamos a coger el sobre, que parece más sencillo, digamos. Buenas tardes, compañeros, jurado y equipo rival. Mi nombre es Martín Ferreiro y hoy junto a mi equipo venimos a enfrentar una postura completamente en contra de la pregunta planteada para este debate. ¿Debería Europa apostar por una reindustrialización? Y vamos a demostrar en esta intervención que no. Para empezar, quisiera desarrollar nuestro tercer argumento, el cual va a consistir en un sistema económico mucho más efectivo que la reindustrialización. Basándonos en el estudio realizado por el Centro Internacional de Competencias, por definición, la reindustrialización tiene la característica principal de relocalización industrial. Pero, ¿en qué consiste esto, señoras y señores? Es Coger las industrias de todo el extranjero y traerlas a su país de origen. Y es este punto, señoras y señores, con el que no estamos de acuerdo. Por otra parte, proponemos un sistema infinitamente más efectivo, basándonos en el informe de la UNESCO, Financiación en la Educación, y demuestra a través de la teoría del capital humano. Básicamente, este estudio demuestra que los países que invierten más dinero en la educación y la investigación acaban a la larga teniendo un mayor desenvolvimiento tanto a nivel económico como a nivel social. Y esto es debido a que individualmente cada individuo tiene un mayor desempeño en sus trabajos, debido a que tienen puestos de trabajo más efectivos y más específicos. Por lo tanto, tienen la capacidad de producir más dinero. Basándonos en esto, nos metemos por otro estudio realizado por la Universidad del País Vasco, Migración Científica, el cual demuestra que los países que invierten más dinero en instalaciones científicas y en la educación de futuros científicos tienden a atraer y mantener en sus países mentes de mayor nivel. Bien, partiendo de este punto, quisiera recordar su segundo argumento, dependencia, en el cual argumentabas que dependemos de la explotación de nuestros recursos. Pero, seamos sinceros, señoras y señores, ¿qué va a ser más sencillo? Coger las industrias de todo el mundo, traerlas a Europa y poner a construir cosas en Europa, teniendo en cuenta los riesgos que puede traer, como bien demuestra el estudio de la OMS sobre los impactos de la industria en la salud, el cual demuestra que las industrias pueden provocar problemas de salud a la gente que vive en su país, desde problemas respiratorios hasta enfermedades neurodegenerativas. Por lo tanto, señoras y señores, ¿qué va a ser más fácil? ¿Coger las industrias de fuera y traerlas a Europa o simplemente dejarlas fuera produciendo y centrarnos nosotros en la educación y la innovación? Dígame. Entonces es mejor tenerlas que enseñar fuera para que los países extranjeros sufran esas enfermedades mientras que nosotros no. La pregunta es que si debería Europa apostar por la reindustrialización. Y Europa está conformada por todos los gobiernos europeos, los cuales su única función es preocuparse por su sociedad. Por lo tanto, sí, debería darnos igual. Bien, partiendo desde el mismo punto, el equipo rival mencionó anteriormente que si bien... Dime. Entonces da igual completamente las enfermedades que puedan sufrir otras personas en otros continentes. No es que den igual las enfermedades que puedan sufrir otras personas en los continentes. La pregunta del debate es, ¿debería Europa apostar por la reindustrialización? Y los gobiernos europeos, viendo que puede traer problemas para la salud europea, no debería apostar por ello. Muchas gracias por la pregunta. Bien, quisiera mencionar lo que mencionó el equipo rival anteriormente, de que la salud es importante, pero sin embargo, la industria más. Por lo tanto, señoras y señores, ¿realmente de qué sirve que una persona tenga la capacidad de producir más dinero si al final o lo va a gastar en medicamentos nuevos o directamente no lo va a poder gastar? Señoras y señores, somos seres humanos, somos seres vivos y sin salud no somos nada. Bien, para finalizar mi discurso quería recordar nuestros tres sólidos argumentos: salud, ético y especialización. Y nuestra tesis, el hombre que jugó a ser Dios. Oye, al final el sobre de dos pruebas me ha salido bastante bien, la verdad, me sobró bastante tiempo, fui libre. A ver, hacía falta estudiar un poco para eso, eran preguntas complicadas. Pero bueno, aparte de coordinar un par de cosas, no. Solo por curiosidad. Imaginen haber escogido este sobre y tener que para empezar, que mover todas tus cosas en los sitios, gastar dinero de manera innecesaria para explotar la gente de todo el país y además, para colmar el caso, apostar por la salud de tu sociedad. Muchas gracias. Dos pruebas, dos caminos paralelos. Todo el mundo dice que hay que apostar por la industrialización. Nosotros no creemos eso. Debemos especializarnos, ir por lo que se diría lo seguro, lo fácil, aunque de toda la vida nos hayan dicho que ese no es el camino a seguir. Esta vez, ese es el camino. Debemos ir a lo seguro. Buenas tardes, público, jurado, compañeros de equipo contrario. Mi nombre es Vida Díaz y hoy, junto a mis compañeros Miguel Rama, Martín Ferreiro y Alba Carbón, hemos argumentado la postura en contra de la pregunta planteada, en la cual nos basamos en nuestros tres argumentos: salud, ética y especialización. También en ello nos apoyamos nuestra tesis, el hombre que jugó a ser Dios. Por el contrario, ellos exponían su tesis, sin industria no hay futuro, y sus tres argumentos. Su primer argumento, ético, rebatido por mi compañero Miguel, diciendo que aunque no haya explotación en Europa, hay otros problemas mayores, como los nanoplásticos, los microplásticos acumulados en el cerebro, evidenciado con el Departamento de Ciencias Farmacéuticas de Albuquerque. Su segundo argumento, datos, rebatido por mi compañero Martín, con nuestro argumento, salud, diciendo que las industrias generan enfermedades neurológicas y trastornos. Y su último argumento, necesidad, rebatido otra vez por mi compañero Martín con el mismo argumento. En cambio, nosotros pusimos nuestros tres consistentes argumentos: salud, ética y especialización. Y nuestra tesis, el hombre que jugó a ser Dios. Nuestro primer argumento, salud. Seguro que han oído hablar del medio ambiente y los problemas que están causando. ¿Pero acaso sabían los problemas que tiene esto para vuestra salud? Bueno, si no lo saben, pueden generar trastornos, enfermedades neurológicas, como ya he dicho anteriormente, y esto provocado por el exceso de las tecnologías. Nuestro segundo argumento, ética, la obsolescencia programada. Esto es una realidad que impulsa el consumismo y que claramente beneficia a unos pocos y perjudica a otros muchos. Además, también tenemos a Kant, con su famosa frase de debemos tratar a las personas como fines en sí mismos y no como medios. Por último, nuestro argumento de especialización. En lugar de traer de vuelta a la industria, lo que debemos hacer es especializarnos, es decir, fortalecer las universidades, los estudios, todo esto evidenciado con la Universidad del País Vasco. Como ya les dije anteriormente, no necesitamos grandes empresas y todo eso. Necesitamos especializarnos, hacer lo que se nos da bien, construir desde la base que ya tenemos. No hay que ser mejor en no sé qué, tenemos que seguir el mismo camino que otros, no quedarnos atrás. Y antes de terminar, agradecer a mis profesores de debate, a mi familia y a mis compañeros del grupo de debate por estas oportunidades. Muchas gracias. Buenas, soy Lucas Fernández y me gustaría recalcar nuestra tesis. Sin industria no hay futuro. Por cierto, ustedes afirmaron estar de acuerdo con esto. Efectivamente. En el cierre de este debate es imperativo recordar los aspectos comentados sobre el proyecto de reindustrialización y, sobre todo, recordarles que todos nosotros formamos parte de un mundo que no se detiene y de una idea que nació el 1 de noviembre de 1993 en los Países Bajos, Europa. Pero esta idea debe materializarse, debemos asumir como propios los problemas vecinos presentes y futuros y entender que bajo nuestra legislación y nuestros principios éticos tenemos la obligación de afrontar nuevos retos y desafíos que conviertan el mundo en un lugar mejor. Primero me gustaría repasar lo que ustedes han dicho. Por ejemplo, no debemos comprar debemos comprar paneles solares a países extranjeros. No me parece nada ético beneficiarnos de la explotación de las personas en otros países. Pero ustedes demuestran una indiferencia entre estas cuestiones éticas, aunque digan que uno de sus argumentos es la salud. Controversial, me parece. Nuestros argumentos han sido económicos, de necesidad y éticos. Económicamente, la nueva política industrial europea busca ser un actor principal en la transición energética, la recuperación de la industria alemana en la producción de paneles solares, el crecimiento del sector eólico, pues se construyeron en 2013 17 gigavatios de nueva energía eólica, las posibilidades de abastecimiento energético renovable del nuevo parque automovilístico para 2050, el papel del hidrógeno verde en ello junto con la reutilización de baterías y el liderazgo de la producción de bombas de calor son buena prueba del paracaídas que la UE ya está construyendo. De necesidad y éticos, tenemos la autonomía estratégica y la resiliencia de un mercado único que se consiguen con la diversificación de relaciones comerciales y con la explotación de recursos propios. A lo largo de este debate hemos recogido los puntos claves en ambos aspectos. Dentro del primero se presentan como candidatos idóneos para Europa, Australia y América Latina. Este último por sus fuertes lazos con nuestro país. En estos lazos cobran relevancia los objetivos del Pacto Verde, pues los países de la Unión Europea lideran las inversiones en las energías renovables. En los últimos 15 años sus empresas han asegurado el 65% de todas las inversiones extranjeras en la energía renovable. Esto permite afirmar que las empresas europeas desempeñan un papel muy importante en la descarbonización de la economía de países de América Latina, convirtiéndonos en uno de los más importantes rumbos del Pacto Verde Europeo y un socio lógico de la Unión Europea en la transición energética. Nadie garantiza que un nuevo conflicto no estalle, pero sí debemos garantizar una defensa ante las presentes y futuras adversidades energéticas, tecnológicas y climáticas. Empezábamos nuestra intervención hablando del miedo y su importancia como motor de cambio, por lo que lejos de idealismos de los que nos pueda tachar el equipo contrario, combatimos el miedo defendiendo un proyecto con datos objetivos, con la realidad que tenemos delante, que es con lo único que la humanidad debería contar para evitar el fracaso. Y como los dos equipos estamos de acuerdo, recordamos la tesis. Sin industria no hay futuro. Muchas gracias. Moitas grazas aos dous equipos. Nós ao xurado imos deliberar. En uns minutos damos vos o feedback. Vale, xenial, pois moi boas tardes, benvidas e benvidos a este novo debate do Parlamento Xove 2025, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. Primeiro de nada, daros as gracias, sabemos o traballo que hai detrás de que estedes aquí, entón, eso, primeiro de nada, noraboa, porque xa demostra moito do voso traballo e do voso compromiso con este proxecto estar aquí, e segundo, gracias de verdade por seguir participando. Gracias tamén aos docentes por acompañalos e pois, por axudalos neste traballo tan grande que fan para demostrar as súas habilidades comunicativas. Primeiro de nada vamos facer o sorteo de posturas, así xa vos podedes ir asentando na postura que vos toque. Acompáñame un representante. Genial. Asinades cámara, en contra. Perfecto. Podedes quedar cos papeis. Polo tanto, o que se decidiu neste sorteo de posturas é que os compañeiros do IES Carril van defender a postura a favor, mentre que os seus compañeiros do IES Monte Castelo van defender a postura en contra no dilema que nos trae esta fase aquí, que é se lle compensa a Europa apostar pola reindustrialización. As persoas que temos o placer de estar convosco hoxe e aquí somos Coral, Martín e mais eu, Natalia. Pola miña parte nada máis que engadir, espero que disfrutedes moito do encontro e que teñades moita sorte. Cando queira o equipo a favor pode comezar. Muy buenos días, mi nombre es Taylor Smith, presidenta de los Estados Unidos de América. Europa no hace caso a nuestras amenazas. Me estoy cansando. Muy buenos días, mi nombre es Sara Pereira y junto con mi equipo del IES Carril venimos a demostrarles que ante la pregunta planteada, ¿le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? La única respuesta posible es un claro y rotundo no. Por ello, un claro y rotundo sí, perdón. Seamos realistas. Europa está sumida en una gran crisis sin precedentes y por ello les presentamos la siguiente tesis. Condenados al desastre, cambiemos el rumbo. A partir de esta extraemos nuestros tres argumentos con los que les demostraremos por qué la reindustrialización nos puede salvar de esta crisis geopolítica, socioeconómica y ambiental que tiene Europa. Primer argumento, argumento geopolítico. Ante la crisis geopolítica que sufre Europa, la reindustrialización reduciría nuestra dependencia estratégica y nos haría menos vulnerables ante crisis globales o presiones políticas. Sectores claves como la defensa, las energías o la tecnología no deben estar en manos de terceros países y esto quedó demostrado con el COVID-19 o con la crisis de microchips. Europa se ha dado cuenta y ya está tomando medidas como la creación de la Alianza Europea de Baterías o la aprobación de la Ley Europea de Microchips en el 2023, en la cual Europa invirtió más de 43.000 millones de euros con el objetivo de producir el 20% de los semiconductores mundiales. Está claro que la reindustrialización tendría un claro impacto positivo en Europa, aumentando nuestra autonomía y nuestra soberanía. Segundo argumento, argumento ambiental. La Tierra se nos está acabando, los recursos son limitados y no hay planeta B. Si seguimos dejando que los planetas de Asia contaminen a tutiplén, estaremos cavando nuestra propia tumba. Y es que esto no va de salvarnos ambientalmente nosotros y ellos no. Pues señores, la Tierra es la misma y solo hay una. Según datos de la Agencia Europea de Medio Ambiente, China e India generan el 63% de todas las emisiones industriales globales y siguen en aumento, mientras que la Unión Europea en los últimos 20 años las ha reducido un 20%, con medidas comprometidas con el medio ambiente como el Pacto Verde Europeo. Si dejamos la producción en manos de países con regulaciones laxas, la contaminación global solo aumentará. Señoras y señores, debemos ser conscientes de que nos queda una última bala para salvar el planeta. En sus manos queda, si la malgastamos apoyando el modelo de producción asiático o si la aprovechamos reindustrializando Europa de una manera sostenible. Tercer argumento, argumento socioeconómico. La reindustrialización en Europa será clave para superar la crisis socioeconómica al impulsar el crecimiento económico, generar empleo de calidad y reducir la desigualdad territorial. Y es que lo podemos ver en nuestro propio país, como nos dice McKinsey en su informe La industria ibérica, en el cual nos demuestra cómo una reindustrialización puede aumentar hasta un 15% el PIB de España y Portugal, generando 1 millón de puestos de trabajo hasta 2030 tan solo en el sector económico, en el sector de energías renovables. Señoras y señores, aquí está la clave. En Europa estamos optando, como ya les dijimos, por una industria verde en la cual vemos que dará resultados mejorando empleos y nuestra economía. Si Europa no se reindustrializa, seguirá dependiendo de importaciones de países donde las condiciones son inhumanas. Ya nos lo dice la ONG Clean Clothes, que en Asia más del 45% de los trabajadores no tienen un salario digno. Ante esto yo les pregunto, ¿es ético seguir sosteniendo este modelo basado en la explotación del medio ambiente y de los trabajadores? En conclusión, Europa debe de apostar por la reindustrialización porque ante la crisis que sufrimos es la mejor opción, porque como les decimos en nuestra tesis, condenados al desastre, cambiemos el rumbo en el cual apoyamos nuestros tres argumentos. Estoy segurísima de que la única opción que nos queda es aumentarle en los aranceles un 300% a Europa. Muchas gracias. Moitas gracias, Mar, por presentar a postura do teu equipo. Cando queira o equipo en contra tamén pode facer a súa exposición inicial. Moi boas tardes, chámome María e vivo en China. Teño que usar esta mascarilla no meu día a día pola mala contaminación do aire. Bo día, xurado, o equipo posicionado a favor e ao público. Somos o equipo Díez Monte Castelo de Burela, posicionándonos totalmente en contra de que a Europa lle compensa reindustrializarse, afianzándonos na nosa tese de que reindustrializar non ten futuro. E para iso temos tres argumentos principais: o económico, o medioambiental e de saúde e o de recursos. Vamos comenzar falando sobre o noso primeiro argumento, o económico. Trata sobre a economía, centrándonos especialmente nos postos de traballo sustituídos pola IA ou máquinas. Nos últimos anos, outros dos sectores tradicionais que pode coñecer unha nova revolución é o do transporte e, por conseguinte, o da automoción. Os robots industriais habituais na automatización de tarefas repetitivas e pesadas está xa a supoñer un trasvasamento de emprego a áreas como lóxistica, comercialización e soporte técnico. Isto é un gráfico da Isto é un gráfico da Organización Internacional do Traballo cos empleos que corren un gran resgo de ser automatizados. Por outra banda, Elon Musk, recoñecidos polos seus audaces prognósticos sobre tecnoloxía, lanzou unha inesperada advertencia que inquieta a comunidade profesional actual. Nas súas declaracións, o director de SpaceX suxire que o avance acelerado da IA podería ter un forte impacto en sectores considerados seguros como a medicina, o dereito, etc. A través da súa conta en X, ex Twitter, Elon Musk escribiu en resposta a un post de Bindu Reddy: a IA pronto superará a médicos e abogados en case todo por unha ampla marxe, eventualmente aos humanos en case todo. O noso segundo argumento, medioambiental e de saúde. Vamos comezar falando sobre que reducir as industrias contaminantes é o realmente beneficioso para nós e para a nosa saúde. Non é necesario industrializar máis o mundo. Algo contaminante non ten futuro, é innecesario. Deste xeito, segundo a Organización Mundial da Saúde, a OMS, estímase que o aire contaminado mata aproximadamente a 7 millóns de persoas cada ano no mundo. Os datos tamén mostran que 9 de cada 10 persoas no planeta respiran aire que excede os límites recomendados pola OMS para niveis de contaminantes. Deste xeito, en China xa tense que usar a mascarilla debido á mala calidade do aire pola contaminación. Por isto, nós queremos apostar por un modelo de vida que reduza esas industrias e como alternativa, nós propoñemos o sector primario e o comercio local para así reducir esas emisións contaminantes, evitando as 7 millóns de persoas mortas comentada anteriormente. E o noso terceiro e último argumento, recursos. Vamos falar que, poñendo o foco na actualidade, a evolución do mundo tecnolóxico e digital incrementa a demanda de materias primas como o litio, o cobalto, o níquel e o petróleo, como mostra esta imaxe de AIE. Estímase que para o 2050 a demanda de litio na Unión Europea podería ser ata 21 veces maior á do 2020. Tendo en conta estes datos, como podería pensar Europa nun plan de reindustrialización sabendo que a materia prima decaerá en cantidade mentres que a demanda sobe? Por outra banda, o Fondo Mundial para a Natureza alerta da sobreexplotación dos recursos naturais, o que xera un desequilibrio enorme. Extraese un 20% máis do que se pode rexenerar. Esta porcentaxe cada vez crece de forma máis constante. Por último, no proceso de industrialización global, a medida que un maior número de países logran avances tecnolóxicos, tamén crecen as industrias cuxa actividade está a traer consigo o esgotamento de recursos naturais tan importantes para a vida como os recursos fósiles, os minerais como o fósforo, o cobre ou o zinc, ou outros minerais dos denominados raros que son intensamente utilizados na industria electrónica. Entón, chámome María, e por esas 7 millóns de persoas mortas posiciónome totalmente en contra de que a Europa lle compensa reindustrializarse, afianzándonos nos nosos tres sólidos argumentos: o económico, o medioambiental e de saúde e o de recursos. Moitísimas grazas e moita sorte ao xurado. Ao público, perdón. No. Ao contrincante. Ai, Moitas gracias, Andrea, por desexarnos sorte. Cando queira, o equipo a favor pode facer a súa primeira intervención. A primeira refutación. No, a primeira. Pois estamos esperando. Buenos días, mi nombre es Zhang Zimin, presidenta electa de China. Están diciendo que estamos contaminando de una forma terrible por culpa de nuestra eficiente industria. De verdad, menudos ignorantes. Muy buenos días, mi nombre es Marta Bancala y soy la encargada de realizar la primera refutación para el equipo de Yeso Carril. Desde nuestro equipo nos posicionamos completamente a favor ante la pregunta planteada. ¿Le compensa a Europa optar por la reindustrialización? Es decir, pensamos que sí, que a Europa le compensa y debe optar por la reindustrialización. Sin embargo, desde el equipo contrario alegan de que no, de que Europa no debe optar por la reindustrialización, y así nos lo demuestran a lo largo de su línea argumental. En primer lugar, en su exordio nos plantean que la calidad del aire en China es mala. Pero, señores, la Tierra es solo una, y si dejamos que China siga produciendo, la calidad del aire será mala tanto en China como en Europa. Siguiendo por su tesis, reindustrializar no tiene futuro. Y es que lo que no tiene futuro es seguir optando por una industria que no piensa para nada en el estado de la tierra, como por ejemplo el modelo económico de China, que es uno de los más contaminantes según la Comisión Europea. Siguiendo por su primer argumento, el económico, hablan de que los puestos de trabajo serán reemplazados por culpa de la inteligencia artificial si optamos por la reindustrialización. Pues bien, según la Comisión Europea, la actividad más sólida para generar riqueza, empleo de calidad y bienestar social es la reindustrialización. Además, es la que más crece en periodos de expansión y mejor resiste a las crisis coyunturales y estructurales. Y diría más, según el economista David González, en concreto en España, si optamos por la reindustrialización, podremos ver más de 1 millón de empleos generados. En cuanto a su segundo argumento, el medioambiental de salud, hablan de reducir las industrias contaminantes. Y es que es precisamente eso lo que les planteamos desde nuestro argumento ambiental. Y es que China, una de las industrias más contaminantes, según la Comisión Europea, es de la que más dependemos para que nos transporte materiales. Y, sin embargo, si tomamos las riendas desde la Unión Europea, vamos a ver una industria mucho más sostenible, pues según el informe Resilient EU 2030, la Unión Europea es la región más sostenible del planeta. ¿Sí? Pero reindustrializando de forma sostible en Europa, como vai garantir que China non contamine? Si está reindustrializando en Europa, non en China. Si reindustrializamos en Europa, vamos a aumentar la producción en Europa y, por lo tanto, disminuir la de China porque va a tener más competencia. Bien, por último, su argumento de recursos, en el que hablan de la escasez de materias primas en Europa. Y es que la escasez de materias primas es un problema global que incluso China, uno de los mayores exportadores de Europa, lo tiene. Pues, según el profesor de la Universidad Nacional de Río Negro, Roberto Cozzuli, China depende en un 70% de las importaciones de petróleo de Rusia y de la totalidad de los países del Medio Oriente. Bien, continuando por nuestro argumento geopolítico, ya le demostramos lo peligrosa que es la dependencia que tiene Europa de terceros países en casos de, por ejemplo, guerra o crisis. Y es precisamente por esto por lo que Europa debe optar por la reindustrialización. Y así lo está haciendo ya la Comisión Europea, que ha puesto en marcha el plan Compás para la competitividad en Europa, con el objetivo de recuperar territorio en tecnología respecto a China y Estados Unidos. En cuanto a nuestro segundo argumento, el ambiental, decirles que la Tierra se está acabando, el tiempo, los recursos terminando y por ende el tiempo agotando. Es por esto por lo que desde Europa debemos tomar las riendas. No podemos seguir trayendo materiales en grandes cantidades desde, por ejemplo, China, pues el impacto ambiental que tiene solamente el transporte de estos materiales es enorme. Y así nos lo afirma May López, la directora de Desarrollo de Empresas de Movilidad Sostenible, que el transporte supone el 90% de la huella de CO2. Y esto solo nos lleva a una conclusión. Si la Unión Europea produjera en el territorio parte de lo que importa, la huella de carbono descendería. Sí? E se os recursos se están acabando, por tanto, como vades producir en Europa se non tedes os recursos necesarios? Pois bien, según la Comisión Europea, en los últimos años se han encontrado yacimientos de materiales como litio, tierras raras o magnesio en Europa. Por lo tanto, sí que tenemos los recursos para llevar a cabo la reindustrialización. Por último, hablar de nuestro argumento socioeconómico. Y es que, ¿saben ustedes cuáles son algunas de las consecuencias positivas que puede traer la reindustrialización para Europa? Pues bien, según el informe El impacto de las políticas industriales en el desempleo y en la desigualdad publicado por la Asociación Americana de Economía, en Europa la reindustrialización generará empleo estable, aumentará el nivel de vida y reducirá la desigualdad. Y es que no podemos seguir dependiendo de países que no piensan en el bienestar de sus trabajadores, pues como nos indica la ONG Clean Clothes, ya mencionada en nuestra argumentación, son el 50% de los trabajadores asiáticos los que no cobran un salario digno. Y es que, no sé ustedes, pero desde nuestro equipo no queremos seguir dependiendo de un sistema que explota a sus trabajadores. Bien, me gustaría terminar, pero no sin antes recordarle nuestra tesis. Condenados al desastre, cambiemos el rumbo, que sustenta nuestros tres sólidos argumentos: el geopolítico, el ambiental y el socioeconómico. Bien, están diciendo que estamos contaminando demasiado, pero China es la primera economía del mundo. Vamos a seguir así porque, al fin y al cabo, ¿qué importa eso de la contaminación? Muchas gracias. Moitas gracias, Marta, pola túa intervención. Cando queira, o equipo en contra pode facer a súa primeira refutación. Son Ignacia e son a dona dun pequeno negocio de ultramariños e con isto da reindustrialización estou perdendo moita clientela. Boa tarde ao xurado e equipo posicionado a favor. Son Camila, do equipo do IES Monte Castelo, e hoxe posicionámonos totalmente en contra da reindustrialización en Europa, afianzándonos na nosa tese: reindustrializar non ten futuro, e con nosos sólidos argumentos, o económico, o medioambiental e de saúde e o de recursos. Para introducir o meu primeiro argumento, gustaríame destacar unha frase que notei, que o voso equipo mencionou en varias ocasións, que a terra é solo unha. Isto é verdade. Europa depende en gran medida de outros países que posúen a materia prima necesaria para as industrias. Por exemplo, China. Este gráfico creado por Visual Capitalist cos datos da Comisión Europea mostra a porcentaxe de materias primas que a Unión Europea importou de China en 2024. Para algúns destes materiais, Europa depende de China ao 100%, como os elementos pesados de terras raras. Deste xeito, non existen alternativas, xa que as minas chinesas parecen infinitas e cada pouco tempo atopan novos xacementos de minerais críticos, e as do resto do mundo non parecen tan boiantes. Por exemplo, a única mina de níquel de Estados Unidos empregado para baterías, moedas, recubrimentos de superficies ou aliaxes esgotarase en 2028. Pregunta. Por ejemplo, China también importa todo el 100% del petróleo que usa en su industria de Irán y sin embargo estamos viendo que la industria sí que es posible en este país, como usted bien ha dicho. Responderei a... Cal era a pregunta? Que cómo usted puede defender que la industria, que la reindustrialización no es posible porque no tenemos recursos si, por ejemplo, China también depende en un 100% del petróleo de Irán y vemos que la industria en este país sí que es posible. A reindustrialización é posible, pero non é viable, xa que ao depender ao 100% das materias primas de outros países podería xerar un impacto negativo na economía do propio país que se está reindustrializando. Pasando ao meu seguinte argumento, vos destacastedes que a reindustrialización podería producir empregos de calidade, polo que, en contraste, nós poñemos que esto podería erradicar completamente o pequeno comercio, xa que esta reindustrialización estaría focalizándose tanto no segundo como no terceiro sector. Apostar polo comercio local que está sendo sustituído polas grandes industrias. Deste xeito, en 2023 déronse de baixa máis de 6.100 comercios, un 55 máis que no ano 2022. As empresas de comercio retalista de roupa, calzado, farmacia, cosmética, flores e xoiaría encabezan a lista negra, chegando a desaparecer 422 negocios en un só ano. Séguenlles os comercios por xunto de alimentos, bebidas e tabaco, dos que se perderon 414, e as tendas de textiles, mobles, accesorios para o fogar e electrodomésticos con 309 baixas. Pregunta. ¿Por qué usted considera que es negativa la reindustrialización para los otros sectores si, como nos dice el economista Pablo Cerezal, la creación de 4 empleos en la industria genera 5 puestos de trabajo en el sector servicios? Podería chegar a ser negativo xa que, tendo en conta de que estas industrias se crearían estando ao redor do segundo do sector servizos, como mencionaste ahora, esto xeraría que o centro do consumo, o sea, que o que máis consume a xente sean produtos do terceiro servicio en vez de do primeiro. En fin, seguindo que remontando o meu argumento, <clears throat> vamos a poner un exemplo de un local que está sendo que está pechando debido á focalización dos produtos industriais e os servizos. O local de artesanía O Traio tampouco lle dan os números a fin de mes, como explica o seu xerente, e xa baixou o enreixado. No seu interior aínda quedan obras de artistas que teñen que pasar a recollelas para colgar definitivamente o cartel de pechado. <clears throat> Pois, ao remate, terei que pechar o Ultramariños. Sempre podo buscar emprego na fábrica que abriu aí ao lado, pero o veciño Ramón din que pagan unha miseria. Moitas grazas. Moitas grazas, Camila, polo teu turno de refutación. Teñoche que dar un aviso por mor dun desaxuste de tempo superior a eses 10 segundos, pero aínda así, como sabedes, de momento non vai incurrir en ningunha penalización, vale? Vale. Buenas tardes, mi nombre es Aliman. Soy presidente de India y bueno, está diciendo de mi industria que estoy explotando a mis trabajadores. ¿Se lo pueden creer? Yo, que cada vez me estoy haciendo más rico a costa de ellos, que los estoy explotando, de verdad. Que se dejen de quejar y que se pongan a trabajar, que es lo que tienen que hacer para yo poder seguir haciéndome rico. Muy buenos días, mi nombre es Blas González y tengo el placer de realizar la segunda de las refutaciones a favor para el equipo de Elías Socarril. Me gustaría ver los puntos de choque entre el equipo contrario y el nuestro y demostrarles por qué nosotros estamos en lo correcto y ellos no. Nos comienzan con su primer argumento diciendo que una industria va a reemplazar los trabajos tradicionales por culpa de cosas como la inteligencia artificial. Yo les demostraré que esto es totalmente mentira. Y es que ya nos dice McKinsey en su informe de la industria ibérica que una reindustrialización apoyada en la inteligencia artificial y la automatización aumentará la producción laboral un 40% y aumentará la calidad del empleo en un 30%, porque con medidas como por ejemplo que ya se están tomando en la Unión Europea de reducir la jornada laboral a 4 horas. Y es que además la industria no es la industria manufacturera pesada que está planteando el equipo contrario. Estamos planteando una nueva industria, una industria automatizada y tecnológica que va a ser mucho mejor para tanto como para nuestros puestos de trabajo como para nuestra vida. Enseguida se lo explico, pero antes su pregunta. Como podes facer que a xente compre os produtos fabricados en Europa e non os fabricados en China ou en Asia con eses xente explotada? Claro, es que nosotros tenemos que crear conciencia a la gente de que el planeta solo hay uno, se nos están agotando los recursos, tenemos que cambiar la mentalidad como se cambió en el siglo XVIII y dejar de pasar de y hacer como la revolución industrial, como pasó lo mismo. Tenemos que cambiar de mentalidad porque se nos están agotando los recursos, señores. El planeta es limitado y en Europa, si apostamos por una reindustrialización en el cual sí, los trabajadores cobran más, pero es que también se realizan productos de más calidad, lo que hará que la gente en realidad no consuma más, sino que consuma menos porque los productos van a durar más tiempo. Bien, como les estaba diciendo, en cuanto a la innovación y al desarrollo, que dice el equipo contrario que la industria va a limitar totalmente, yo les diré que esto es mentira. Y es que nos lo dice el economista Pablo Cerezal, que la creación de 4 empleos en la industria genera 5 en el sector de servicios y 1 en el sector agrario. Y es que además nos la avala el informe de Ecotec. Y es que, si bien es cierto que los empleados de la industria cobran un 32,3% más que el resto de sectores, pero es que además, con el poco peso que tiene la industria ahora mismo en la economía, tan solo una séptima parte del PIB, es el sector que más apoyo le da al I+D, innovación más desarrollo de España, aportándole cada euro gastado en industria, aporta el triple a la innovación y al desarrollo de nuestro país. Por eso mismo, por la industrialización, por la automatización y por la tecnología que va a aportar que los otros sectores. Después, en el segundo argumento medioambiental, nos dicen bueno, pues que no podemos tener la industria aquí porque contamina mucho. Y, señores, para nada. La industria contamina, estamos todos de acuerdo, pero ¿qué contamina más? Una industria asiática con regulaciones totalmente laxas y que, como estamos viendo, cada vez estamos consumiendo más de lo que la tierra puede producir, o una industria sostenible, renovable y, por supuesto, que es lo más importante, posible, porque le hemos demostrado que una industria sostenible es totalmente posible, porque en Europa ya se están tomando medidas como la Alianza Europea de Baterías para poder llevarla a cabo, porque planeta hay uno solo. No sé ustedes qué prefieren, si seguir apostando por este modelo de producción asiático, el cual estamos viendo que poco nos va a durar la tierra con él, o si apostar por una reindustrialización de forma sostenible, que es totalmente posible. Después, en el tercero, de recursos, que choca totalmente con el nuestro, de geopolítico, en el cual ellos nos dicen que Europa no se puede reindustrializar porque no tiene los recursos. Y yo les pregunto, ¿China tiene todos los recursos del mundo o Estados Unidos también? Déjenme decirles que no, ya se lo respondo yo. Y es que nos lo dice el presidente de la Universidad de Río Negro, o nos lo dice también el Ministerio Canadiense de Recursos Naturales, que Estados Unidos depende el 90% de su gas natural de Rusia para poder llevar a cabo su industria. Y China más de lo mismo, no se piensen ahora aquí que China tiene todas las tierras mágicas del mundo. Y es que nos lo dice el profesor de la Universidad de Río Negro, que China depende en un 70% del petróleo ruso y un 100% del crudo de Medio Oriente. Entonces, señores y señores, no es que la reindustrialización no sea posible porque no tengamos las materias, sino que no estamos sabiendo cómo llevarlas a cabo, porque además aquí también tenemos materiales, y es que nos lo dijo un estudio de la Comisión Europea, que en Europa tenemos litio, tenemos magnesio, tenemos tungsteno y tenemos muchísimos otros materiales que son totalmente necesarios para esta reindustrialización y que nos están explotando por motivos que son totalmente ajenos al debate. En conclusión, Europa sí que debe apostar por la reindustrialización, porque, como les decimos en nuestra tesis, condenados al desastre, cambiemos el rumbo. La verdad, la gente se está quejando mucho por esto de los derechos. No sé yo si será tan importante, yo lo que sé es que soy rico. Muchas gracias. Moitas gracias, Brais, pola túa intervención. Cando queira, o equipo en contra tamén pode facer a súa segunda refutación. Bo día, son Xosé, son agricultor e vivo en Palas de Rei. Desde o ano pasado quero instalar unha industria que non só rematará co meu traballo, senón tamén coa miña cultura. Por iso estou hoxe aquí manifestándome totalmente en contra da reindustrialización en Europa e dicíndolle que non, porque non quero que pasen polo mismo camiño. Bo día ao público, ao xurado do equipo contrincante. Son así Díaz Monte Castelo de Burela, que se postula totalmente en contra de que a Europa lle compense reindustrializarse, afianzando na nosa tese reindustrializar non ten futuro en os nosos tres sólidos argumentos, o económico, o medioambiental e o de recursos. Comezo recalcando algunhas cousas do equipo contrario. Miren, vostedes recalcaron unha frase bastantes veces, que é planeta só hai un, pero como lle demostrou anteriormente a miña compañera Camila, os recursos estanse esgotando. É dicir, que se sacamos recursos de Asia, sacamos recursos de Europa, ao final acabaranse esgotando e non haberá planeta que o poida soster. Pregunta. Entonces, ¿usted prefiere seguir apostando por este modelo de Asia que ya le demostramos que explota mucho más los recursos que el de Europa? Miren, nosotros apostamos polo sector primario, pero iso demostrarémoslo no noso primeiro argumento. Ademais, reindustrializando Europa, como imos asegurar que os produtos que se faigan non serán contaminantes? E aparte, como imos asegurar que os seus traballadores, os de Asia, non sexan explotados? Porque estamos, como lles dixemos anteriormente, reindustrializando en Europa. Consciencia hai que crear de que se compran os produtos feitos en Europa, pero os cartos, si é máis fácil comprar máis barato os produtos feitos en Asia, compraránse os asiáticos e non os europeos porque son máis baratos. Agora, comezo cos nosos propios argumentos. O primeiro, o económico. Analizando se a Europa lle compensa reindustrializarse ou non, vemos que non será beneficioso en ningún lugar, nin no urbano, porque provocará éxodo rural, nin no rural, xa que provocará dependencia económica. Comezo polo rural. Nós, sendo da Mariña, traémoslles un claro exemplo. Alcoa. Alcoa é a empresa que máis postos de traballo xera na provincia de Lugo e a súa actividade supón o 30% do PIB da provincia. En San Cibrao traballan cerca de 2.000 persoas É dicir, que as consecuencias de peche, xa que hai unha gran posibilidade desta industria para a poboación mariña, serán totalmente negativas e o paro dispararase. Ademais, comarcas como a Ulloa e Lugo non son como nos queren facer ver, comarcas atrasadas, baleiradas, que precisan de industria e de reindustrializarse. De feito, a Ulloa conta cun sector primario que supón o 22% da súa actividade económica, é dicir, o tope, sector polo que nosotros apostamos como alternativa á reindustrialización, porque é un sector totalmente degradado, apostar polo sector primario. Ademais, imos pasar agora co totalmente negativo, que sería reindustrializar no urbano. Pregunta. Si apuestan por basar todo en el sector de servicios, ¿cómo se pretenden defender ante una crisis como la pandemia o el COVID? Bueno, pois, basicamente, a partir do sector servicios crearemos gran riqueza económica que eso traspasarase ao resto de industrias. É dicir, a partir do sector primario creamos máis economía que pasará ao resto de industrias para acabar coa dependencia. Seguimos co urbano. Voulles dar un dato. En 2024, Lugo cidade chegou aos 100.000 habitantes. Un dato que aparentemente podería ser totalmente positivo, mais ao estar en Lugo provincia é totalmente negativo. E isto deuse por políticas como o Plan Lugo Transforma para atraer as industrias ás cidades. Isto, a consecuencia que ten é o éxodo rural. Según os últimos datos do INE, únicamente na provincia de Lugo hai 894 aldeas sen ningún veciño e veciño. E isto dáse porque a cidade de Lugo atrouxo todas as industrias. Agora, pasamos co noso segundo argumento, o medioambiental e o de saúde. Como indiquei anteriormente no meu exordio, en 2024 anunciouse a intención de poñer en marcha un proxecto en Palas de Rei chamado Altri, que ocupará 360 hectáreas e que contaminará o seu arredor e a auga do río Ulla, que desemboca na ría de Arousa, onde traballan milleiros de persoas no marisqueo. É dicir, que non só remataremos co traballo, senón tamén coa representación da cultura galega. É dicir, vostedes non só defenden destruir traballos para atraer industrias contaminantes, senón tamén destruir a nosa cultura. Todo isto que lles acabo de dicir, demostra que non hai industria limpia e sostible que se poida manter hoxe en día. Este tipo de reindustrialización é irreal e é unha utopía. Agora pasamos co noso terceiro argumento, o dos recursos. Este sistema capitalista e consumista non ten sentido. É imposible mantelo indefinidamente no tempo. A reindustrialización implica aumentar a produción de bens e case sempre conleva a maior extracción de recursos naturais, o incremento da contaminación e a destrucción de ecosistemas para infraestructuras industriais, como vimos con Altri. Por outra banda, unha das principais claves explicativas da actual crise climática actual é que convertemos en normal un modelo económico que nos países ricos consumimos moi por enriba das nosas necesidades. Así, creamos emisións e residuos moi por enriba das posibilidades da natureza para asimilalos. Así, o secretario xeral das Nacións Unidas, António Guterres, afirmou que a nosa adicción aos combustibles fósiles está a levarnos ao abismo. Deste xeito, defendemos un cambio de sistema que non sexa máis industrias limpias e sostibles, senón erradicar totalmente ca produción e o consumismo, xa que este sistema, como ben di a nosa tese, non ten futuro. Así que, como ben levamos defendendo todo este tempo e como ben di a nosa tese, reindustrializar non ten futuro. Defendímolo cos nosos tres sólidos argumentos, o económico, o medioambiental e o dos recursos. Agora que xa rematou a manifestación, sigo totalmente en contra de que Europa se acabe todas as culturas que nos representan, non a reindustrialización. Moitas gracias. Moitas gracias, Asier, pola túa intervención. Agora, como sabedes, é o momento no que se invirten os turnos e, polo tanto, vai comezar a conclusión do equipo en contra. Cando queiras. Ola, son Olara e hoxe estou aquí para reivindicar un sistema que está destinado ao futuro. Esgotamento de recursos, crise económica, dependencia de outros países. Todo isto alimenta a mesma burbulla. Bo día ao xurado e ao equipo contrincante. O meu nome é Eirín Agustí, do equipo de IES Monte Castelo, e hoxe estou aquí para facer a conclusión na postura en contra. Antes de comezar, gustaríame facer fincapé na pregunta plantexada. Compénsalle a Europa apostar pola reindustrialización? Nós posicionámonos totalmente en contra, apoiándonos na nosa tese reindustrializar non ten futuro. Comezarei falando do equipo en contrincante, que tratou de convencernos de que a Europa lle compensa reindustrializarse aportando os seguintes argumentos. En primer lugar, o argumento xeopolítico, que defende a idea de reducir a dependencia e facerse menos vulnerables, pero, como mostrou a miña compañeira, as fontes de litio, cobalto e petróleo están nas últimas, como demostra o estudo da IEA. Ademais, presentaron o argumento ambiental, no que afirma que non podemos seguir contaminando o mundo como a Asia, ao que nós respondemos que o modelo do futuro está basado no sector primario e terciario. Ademais, no argumento socioeconómico representan que e defenden que a reindustrialización traerá moitos postos de traballo e falan dunha crise socioeconómica, mas nós recalcamos que non se pode asegurar un traballo digno e con dereitos. Ademais, preguntáronnos se apostamos por industrias como a China, que non defenden os dereitos dos traballadores, mais nós, o meu compañeiro, deixou moi claro que nós nos decantamos polo sector primario e terciario. Pola contra, nós posicionámonos totalmente en contra, apoiándonos na nosa tese reindustrializar non ten futuro. E para sustentar esta tese, nós sustentámonos cos nosos tres sólidos argumentos. Número 1, o económico, tanto rural como urbano se verán totalmente afectados negativamente pola dependencia económica e o éxodo rural. Número 2, o medioambiental e de saúde. Todas estas emisións das industrias suporán un perigo para a nosa contorna e para a nosa poboación. Número 3, os recursos. A sobreexplotación de terras raras e materias primas suporá o rápido esgotamento destas mesmas e, polo tanto, levará ás industrias europeas á ruína. Como xa levamos defendendo todo este tempo, a Europa non lle compensa reindustrializarse e isto defendémolo co noso argumento reindustrializar non ten futuro. Ademais, para apoiarnos, utilizamos os nosos tres sólidos argumentos, o medioambiental e de saúde, o económico e o dos recursos. Crisis económica, dependencia de outros países, esgotamento de recursos. Todo isto englóbase nun mesmo sistema capitalista sen saída que rematará por explotar. Moitas gracias. Moitas gracias, Elín. Cando queira a conclusión a favor. Hola, mi nombre es Andrés Bianchi, presidente de la Comisión Europea. He estado observando la forma de actuar de los diferentes países y no me gusta. No sé muy bien cómo podría hacerlo. Buenos días, mi nombre es Paulo Cés y estoy aquí para finalizar este debate haciendo la conclusión de la postura a favor. En primer lugar, me gustaría dar las gracias al jurado, al público, a la organización y, por supuesto, al equipo contrario. Comenzaré hablando de estos últimos que ante la pregunta ¿le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Aportaron los siguientes argumentos. En su primer argumento, el económico, afirmaban que nuestros puestos de trabajo con una reindustrialización serían reemplazados por la inteligencia artificial y robots automatizados. Nosotros conseguimos explicar que, según la Comisión Europea, la reindustrialización sería una oportunidad para generar empleo de calidad y, según el economista David López, se generará 1 millón de empleos en España. En su segundo argumento, el medioambiental y de salud, sostienen que la industria en China es muy contaminante, provocando 7 millones de muertes al año por culpa del aire contaminado. Nosotros conseguimos desmontar este argumento explicando que la contaminación nos perjudica a nosotros también y que la reindustrialización en Europa sería una oportunidad para reducir la contaminación de la industria global, según el informe Resilient EU. En su tercer argumento, el de recursos, explicaban que Europa no tiene los recursos materiales para una reindustrialización. Nosotros conseguimos evidenciar que ni Europa ni nadie tiene los recursos del mundo, poniendo el ejemplo de China, que presenta un gran modelo industrial, pero sin embargo depende en un 70% del petróleo de Rusia. Por el contrario, nosotros dejamos bien claro con nuestra tesis, condenados al desastre, cambiemos el rumbo, que a Europa le compensa apostar por la reindustrialización. Sostenemos esta tesis con nuestros tres sólidos argumentos: un argumento geopolítico, un argumento ambiental y un argumento socioeconómico. Con nuestro primer argumento, el geopolítico, ante la crisis europea geopolítica que vive Europa, la mejor solución es la reindustrialización. Evidenciamos este argumento con la crisis de los microchips o la del COVID-19. Con nuestro segundo argumento, el ambiental, dejamos claro que la reindustrialización en Europa permitirá reducir los niveles de contaminación de la industria global. Argumento que quedó respaldado por datos de la Agencia Europea del Medio Ambiente. Con nuestro tercer argumento, el socioeconómico, evidenciamos que una reindustrialización en Europa aumentará hasta un 15% el PIB de países como lo son España o Portugal, generando además empleo de calidad, no como los de potencias industriales asiáticas. Argumento que fue evidenciado con un informe de la compañía McKinsey. Termino. A lo largo de este debate, representantes de países tales como Estados Unidos, India o China nos han ido presentando su modelo económico. Sin embargo, Andrés todavía no sabe cómo actuar. Lo que tiene claro es que con una reindustrialización dejaríamos de depender de países que explotan a sus trabajadores, que dejan un gran impacto ambiental y que además pretenden frenar nuestra expansión. Señoras y señores, desde nuestro equipo lo tenemos claro. La reindustrialización sería la clave para una nueva prosperidad global. Y es que, como dice nuestra tesis, condenados al desastre, cambiemos el rumbo. Muchas gracias. Moitas gracias, Paulo, por esta última intervención. Noraboa aos dous equipos polo debate. Como sabedes, necesitamos un segundiño para deliberar e enseguida nos vemos para feedback, vale? Boa tarde a todos e todas. Benvidos a este último debate xa desta fase clasificatoria da competición Parlamento Xove organizada pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Lembro antes de nada a pregunta deste debate que xa ben sabedes. Compénsalle a Europa apostar por a reindustrialización? E xa imos co sorteo de posturas, entón un representante de cada equipo, por favor. A favor, en contra. O IES Afonso X Salve defenderá a postura a favor e o IES Arcebispo Gelmírez a postura en contra. Lembro ao público asistente, por favor, os móviles en silencio e os membros deste xurado somos María Calo, Carlota Martínez e eu mesmo Roberto Alvite. E sen máis, comezamos en breve e disfrutade. Saben que? A semana pasada estiven en Francia. Gustoume moitísimo visitar os seus monumentos e camiñar polas súas pintorescas rúas. É que Europa é realmente preciosa. A miña actividade favorita foi subir á Torre Eiffel, e por isto trouxen esta figuriña. Moi bos días, querido público, xurado e equipo contrario. Moita sorte para vós tamén. O meu nome é Ainara Torreiro do IES Afonso X Sabio e hoxe xunto ás miñas compañeiras veño a defender a nosa postura totalmente a favor fronte á cuestión exposta. Europa debe apostar pola reindustrialización e non soamente vimos a convencelos, senón que vimos a demostrarllo baseándonos na nosa sólida tese. Se Europa quere liderar o mañá, debe construílo hoxe. O futuro non se espera, constrúese. Se Europa aspira a ser unha potencia global nas próximas décadas, debe tomar decisións estratéxicas no presente. A reindustrialización non é só unha cuestión económica, senón tamén unha aposta pola innovación, a autosuficiencia e o avance tecnolóxico. En primeiro lugar, e para a correcta comprensión da pregunta exposta, analizaremos un concepto básico a debatir: industrializar. Basicamente, a reindustrialización é o proceso mediante o cal unha rexión tenta recuperar a súa base industrial. Esta aposta tamén pola xente e pola sociedade, ao estar relacionada coa creación de empregos, a mellora da competitividade e o gran impulso ao desenvolvemento económico. A partir destes datos, defenderemos a nosa postura totalmente a favor, como xa comentei, baseándonos, cos nosos tres argumentos. Un primeiro argumento de recuperación económica, un segundo argumento de innovación e un terceiro e último argumento de dependencia. Estes argumentos serán a base que sustenta a nosa tese e serán desenvoltos polas miñas compañeiras en sucesivas intervencións. Permítame facer unha síntese dos mesmos. Comezarei falándolles do noso primeiro argumento de recuperación económica. A industrialización é a clave para a creación de emprego. Ao revitalizar a industria, non só se crean novos postos de traballo directos en fábricas, senón tamén en sectores relacionados como o transporte, os servizos técnicos e a loxística. E non pensen que isto nos queda moi lonxe de aquí. No Concello das Pontes, por exemplo, o 2024 foi un ano cheo de recuperación económica. Neste concello, onde antes había 12 naves baleiras, agora soamente queda unha. Grazas ás apostas de novos proxectos e empresas. Iso foi, bueno,. Agora, un segundo argumento de innovación e competitividade global, no que afirmamos que apostar pola reindustrialización non significa para nada volver ao pasado, senón apostar por unha industria renovable e baseada na tecnoloxía, a innovación e a sustentabilidade. Europa, por suposto, necesita reforzar todo isto. E esta reflexión xa acolle a Comisión Europea no seu estudo titulado Reforzar la competitividade europea, onde se presenta a brúxula para a competitividade e para as accións a desenvolver de aquí a 2026. Entre elas, o impulso á transformación digital, o fomento á sustentabilidade instaurando prácticas moito máis respetuosas co medio ambiente e fomentando a innovación e incrementando os investimentos en I+D. Paso agora a introducir o noso terceiro e último argumento de dependencia de mercados externos. Ao apostar pola industria local, Europa conta coa gran oportunidade de fortalecer o seu poder económico e deste xeito competir de forma moito máis independente en mercados internacionais. Europa xa se enfrentou a crisis provocadas pola falta de produtos debido á escasez deste, como xa ocurriu no 2021 cando o canal de Suez quedou bloqueado polo encallamento dun buque nel. José María del Palacio, no seu traballo Derecho Marítimo, el bloqueo del canal de Suez, rutas alternativas e incumprimientos contractuales, explica as importancias dos factores que rodean o bloqueo deste canal, un dos principais pasos marítimos para o transporte comercial. E agora, permítanme de novo recordarlles a nosa tese. Se Europa quere liderar o mañá, debe construílo hoxe. E, por suposto, co que afirmamos que Europa si lle compensa apostar pola reindustrialización. Moitísimas grazas. ¿Veis estas flores? ¿Veis lo bonitas que son? Pues esto es lo que quieren hacerle a estas flores y al planeta, no solo nuestro equipo contrincante, sino que también todas las personas que están a favor de la reindustrialización. Buenos días, mi nombre es Guadalupe, soy del IES Arzobispo Xelmírez Zoom, y hoy junto con mi equipo responderé la pregunta propuesta. ¿Debería Europa apostar por la reindustrialización? Nosotros lo tenemos claro, no. Y para ello nos basamos en una tesis sólida. Caminemos hacia el futuro aprendiendo del pasado. Esta tesis está respaldada por tres argumentos, que son el bienestar, el futuro y la salud. Muy bien, comenzaré con el futuro. Queremos recordar, en primer lugar, que nosotros, que estamos en contra de la reindustrialización, no significa que estemos en contra del crecimiento. Creemos en un futuro mucho más brillante que el que está predicando el equipo contrario, solo que lo proponemos de un modo verde, de un modo mejor. Proponemos la idea del crecimiento cero o acrecimiento, en el que es un sistema económico que no está basado en la reindustrialización, como se puede observar aquí en este artículo de la revista de Economía de la Universidad Nacional Autónoma de México. Pues perfecto, pero no solo estamos respaldados por la Universidad Autónoma de México, sino que también este artículo, Informe sobre el futuro del empleo 2023, nos da la razón. Los trabajos más demandados y los que más están en oferta no son los que apoyan a la reindustrialización, son trabajos verdes que apoyan a una economía limpia. ¿Por qué nos estamos encaminando a un futuro obsoleto cuando podemos optar por otra alternativa mucho mejor y mucho más sana? Continuaré ahora por mi segundo argumento, el de bienestar. Debemos preservar el medio ambiente para poder prosperar. La industria tradicional es uno de los sectores más contaminantes. Leo ahora del portal de la universidad un Camilo José Cela. A mediados del 2015 publicó lo siguiente. Cerca del 80% de las emisiones de gases de efecto invernadero se debieron a actividades industriales. Dentro de ellas, el 27% pertenece a industrias del sector energético, 25% al sector del transporte y 17% a industrias manufactureras y de la construcción. Yo pregunto, ¿es ese el futuro que quieren? ¿Un futuro tan distópico? Por último, el argumento de la salud. Bueno, la famosa y prestigiosa revista Nature publicó hace unos días el siguiente informe hecho por investigadores de Estados Unidos en el que se puede observar cómo han encontrado no solo microplásticos, sino también nanoplásticos en los órganos de las personas como el cerebro o los riñones. Pregunto otra vez, ¿es este el futuro que quieren? Si ahora mismo Europa se plantea la reindustrialización es porque la mano de obra es mucho más cara que la robotización, porque estamos en una época donde la robotización está extremadamente alta. Y este medio de reindustrialización ignora los derechos no solo de los propios europeos, sino de las personas que también están fuera de nuestras fronteras. Si observamos la siguiente gráfica de la Asociación Española de Robótica y Automatización, podemos observar cómo la robotización cada vez es más alta. Quiero recordarles nuestra tesis. Caminemos hacia el futuro aprendiendo del pasado. Solo podemos caminar al futuro aprendiendo del pasado. La reindustrialización no es un método viable. No solo lo estoy comprobando yo, sino que ahora lo demostrarán mis compañeros. ¿Qué quieren hacer ustedes? Muchas gracias. El fin de semana pasado estuve en Londres, una ciudad increíble. Me encantó poder disfrutar de ella, así que me traje este peluche, de la juguetería más famosa de la ciudad. Buenos días, mi nombre es Daniela Regueira y soy la encargada de realizar esta primera refutación argumentativa en la que desarrollaré dos de los argumentos citados por mi compañera Ainara, que defienden nuestra postura totalmente a favor de la pregunta planteada en este debate, basándonos en nuestra tesis. Si Europa quiere liderar el mañana, debe construirlo hoy. Para comenzar mi intervención, me gustaría refutar la tesis y los argumentos del equipo contrario. En su tesis, caminaremos hacia el futuro aprendiendo del pasado. Efectivamente, nos están dando la razón. Caminaremos al futuro aprendiendo de nuestros errores del pasado. Es lo que queremos hacer nosotras, con una industria sostenible. Paso a refutar su argumento 1. ¿Sí? ¿No sería mejor, en lugar de invertir en fábricas, invertir en fórmulas para desvincular los ingresos del trabajo, como propone la enmienda a Draghi? No, porque nosotros no queremos construir fábricas de cero, queremos rehacer las ya hechas, creando unas industrias sostenibles, y así no sería un gasto tan grande. Como estaba diciendo, estaba refutando su argumento 1 de futuro, donde dicen que estar en contra de la reindustrialización no es estar en contra del avance, pero precisamente la industria hace el avance. Y creen en un futuro brillante verde, como nosotros apostamos por una industria sostenible, ¿sí? Apostáis por una industria sostenible. Sabemos que los trabajos con más futuro son aquellos relacionados con energías renovables, con la IA. ¿Cómo podéis seguir defendiendo un modelo tan arcaico? ¿A qué te refieres? Un modelo que es la reindustrialización. Pero es que la industria nos está dando trabajos. Su segundo argumento de bienestar. Nos están hablando de ejemplos actuales, pero les recuerdo la pregunta de este debate. ¿Le compensa a Europa apostar por la reindustrialización? Estamos hablando de un futuro y, como dice vuestra tesis, caminaremos hacia el futuro aprendiendo del pasado, aprendiendo de nuestros errores del pasado, para crear un futuro brillante. Y su tercer argumento, relacionado con la salud, que nos hablan de unos microplásticos que encontraron en cuerpos de humanos, en los órganos. Pero vuelvo a repetir, eso es actual. Estamos hablando del futuro, de una industria en un futuro que sea sostenible y fuerte. Eso es lo que queremos nosotros. Paso a exponer ahora nuestros propios argumentos. En primer lugar, nuestro argumento de recuperación económica. La recuperación del empleo pasa inevitablemente por apostar por la industria. Su impulso no solo fortalece al sector productivo, sino también dinamiza áreas como el transporte, la logística y los servicios especializados, creando una red de trabajo estable y sostenible. Y esto lo vemos con claridad en el ejemplo das Pontes, introducido por mi compañera Ainara, donde 2024 marca un punto de inflexión. Como señala el economista Xavier Vence en Salarios e custo da vida, sin industria no hay economía sólida ni empleo estable. La evidencia está delante de nosotros. Una industria fuerte significa más trabajo, más estabilidad y, por lo tanto, más futuro. Pero no hablamos solo de términos numéricos, sino también de su calidad. La industria genera puestos de trabajo con mejores condiciones laborales y mayor estabilidad que otros sectores, como el turismo o los servicios. Según la Organización para la Cooperación y el Desarrollo Económico, los empleos industriales tienen salarios medios un 20% superiores y una menor tasa de temporalidad. Si queremos un mercado laboral más justo y equitativo, con empleos dignos y bien remunerados, la reindustrialización no es una opción, sino una necesidad. Unido al anterior, podemos hablar dun segundo argumento de innovación y competitividad global, en el que afirmamos que apostar por la reindustrialización no significa anclarse en el pasado, sino construir una industria más innovadora, eficiente y sostenible. Si Europa quiere mantener su liderato económico, debe fortalecer sectores clave, como la inteligencia artificial, las energías renovables y la manufactura avanzada. Mientras Estados Unidos y China combinan industria y tecnología para marcar el futuro, Europa corre el riesgo de quedarse rezagada si no actúa con decisión. Esta urgencia se refleja en la brújula para la competitividad de la Comisión Europea, citada por mi compañera anteriormente. Es avalada asimismo por el informe del Foro Económico Mundial, como la digitalización de las industrias puede empoderar la humanidad, donde se afirma que las economías con mayor grado de automatización y digitalización industrial serán las más resilientes y competitivas en la próxima década. Europa debe decidir, liderar el cambio o quedarse atrás. Recordemos nuestra tesis. Si Europa quiere liderar el mañana, debe construirlo hoy. Muchísimas gracias. Ven esta imagen? Esta imagen es de la ría de Pontevedra, de la costa gallega, uno de los paisajes más bonitos de todo el país. Como podéis ver, está siendo contaminada por una industria papelera. Nosotros defendemos la tesis de que deberíamos caminar hacia el futuro aprendiendo del pasado y deberíamos pensar en ese futuro como un futuro verde. Como nosotros indicamos en el primer argumento, que es el de bienestar, para refutar el de recuperación económica, pensamos que el futuro está basado en nuevas tecnologías. ¿Sí? A fotografía que vostede está enseñando, que non parece ser actual, non pensa que está reflectindo unha situación que, a pesar de que penso que é do pasado, non é a que nos estamos propoñendo, polo tanto non ten relación co debate? Esta fotografía es totalmente actual y refleja el ambiente y la imagen que está dando la industria en Europa. Nosotros pensamos que esta industria no puede ser la que nos perjudique. Bien, como siga argumentando con mi argumento de bienestar sobre la recuperación económica que vosotros defendíais que esta industria iba a promover una economía fuerte, una economía que iba a traer empleos, pero como podemos ver en esta gráfica del Foro Económico Mundial, los mayores empleos son empleos de inteligencia artificial, son empleos de IAs, de nuevas tecnologías que non son parte desta industria. Nosotros pensamos que deberíamos enfocarnos en nuevos sectores en los que Europa ya es vanguardista, en los que Europa ya es fuerte. Nosotros debemos adelantarnos a otros países como Estados Unidos y China que ya se están enfocando en estas industrias y no en las obsoletas. ¿Sí? Pero ¿no consideran ustedes una locura intentar compararse con economías con la de países de este tipo, teniendo en cuenta que llevan muchos más años ya avanzando por delante de nosotros? Para nada. Sería absurdo negar que China o Estados Unidos puedan tener un avance, pero nosotros también podemos tener un avance. Tuvimos un avance en el pasado, fuimos los pioneros en muchos de los sectores, como vosotros hablabais de la industrialización en el pasado. Nosotros pensamos que esa industria que vosotros defendéis está obsoleta, porque mucha del trabajo que prometéis está automatizado y está robotizado. No tenéis garantías de ese futuro. Bien, pasando al segundo argumento, al argumento de salud, para refutar vuestro argumento de innovación. Tenemos un ejemplo gráfico, la Ría de Arousa. La Ría de Arousa está siendo contaminada y se están viendo cómo se perjudica a la población de la zona. Está contaminada por las industrias que vosotros defendéis. ¿Cómo podéis argumentar que se debe innovar si no podéis sustentar a vosotros, a vuestros ciudadanos europeos? Primero va la salud de los ciudadanos y después va la salud de las empresas. Bien, también tenemos otra revista, la revista Nature, como ya mencionó antes mi compañera Guadalupe, que menciona cómo se encuentran microplásticos en estas y otros organismos de los seres humanos por las industrias. Sí. Es que no nos queda muy claro cuál es la relación que tiene esto de los microplásticos con la pregunta del debate. Si nos lo puede aclarar. Sí, por supuesto. Nosotros pensamos que la industria es la que contamina. Esto es algo bastante obvio. No pensamos que una industria de contaminación cero sea posible. Entonces, cuando se industrializa una zona, como puede ser la Illa de Arousa, la Ría de Arousa, como ya dije antes, se contamina y se contamina a la población. Nosotros pensamos que es muy perjudicial para el medio ambiente y muy perjudicial para los seres humanos, que es para los que estamos pensando, los seres humanos europeos. Bien, ustedes hablaban de As Pontes. Bien, ¿cómo piensan ustedes que perjudica o no a As Pontes la industria que quieren traer allí? Es decir, ¿no piensan ustedes que esa industria que quieren traer perjudicaría a esa población? ¿No piensan ustedes que además de poder traer posibles trabajos que no tienen garantizados porque pueden ser automatizados, podrían traer graves perjuicios económicos y de la salud, como pueden ser medioambientales? Bien, quería traer una última reflexión, y es que, ¿cómo pueden garantizar ustedes los derechos de los trabajadores? Nosotros pensamos que, como en otros países del mundo se explota a estos trabajadores, aquí también se puede hacer. Empresas como Glovo, bueno, aquí tenemos, por ejemplo, empresas que explotan a sus trabajadores fuera de Europa. Entonces, viendo esos casos en empresas como Glovo o empresas que Altri, que se pasan las leyes europeas por donde les quepa, pues pensamos que no sería garantía suficiente esas leyes para poder protegernos de esas empresas que solo quieren un beneficio económico sin pensar en el ser humano. Muchas gracias. A semana pasada estiven en Italia. Encantoume. Visitei a Torre de Pisa. Era espectacular. Todo o mundo estaba a sacar fotos e non había voz. Por eso, trouxen esta bonita bolsa, como recordo de tan espectacular viaxe. Bos días a todos, son Julia Soto e son a segunda refutadora do equipo de IES Afonso X Sabio. Antes de pasar a expor o noso terceiro argumento, gustaríame referirme ao equipo contrario, é que a min tamén me gustan as flores, encántanme. E por iso defendemos este novo modelo de industria, porque vos Estades repetíndonos todo o tempo que non podemos vivir como estamos agora, que non podemos apostar por este tipo de industrias. Esto mismo facedes coa fotografía que nos ensinades, onde reflectides unha situación actual, unha situación dunha industria actual. Pero é o que vos estades propoñendo. Estades propoñendo que non debemos de apostar por un cambio, que debemos permanecer como estamos. Polo tanto, estades propoñendo que debemos de permanecer así? Nós non, definitivamente non. Nós estamos propoñendo un novo tipo de industria, unha industria verde, sostible e, sobre todo, forte, que vos parecedes negados a intentar comprender. Además, bueno, mencionástedes varias veces que nós promovemos unha industria baseada nas máquinas ou un tipo de modelo arcaico, dicides, pero paréceme que non estades comprendendo os argumentos ou que non os estades querendo comprender, porque non paramos de repetilo. A industrialización é unha oportunidade que debemos aproveitar, unha oportunidade para nós, para a nosa sociedade, especialmente nós, os xóvenes que somos o futuro, debemos comprendelo. Debemos abrir as nosas mentes. Non podemos pensar todo o tempo nas cousas negativas. Sí? Por que baseades o desenvolvemento dun país no PIB cando hai outros indicadores que miden, por exemplo, o benestar da sociedade? No, sí, por suposto. Mira, vouche a te agradecer a pregunta, porque me estaba olvidando. Preguntástenos tamén que non podemos sustentar aos nosos cidadáns. Xa unidos con isto tamén das máquinas, vouvos mostrar este informe do Foro Económico Mundial onde se reflicten as calidades dos traballadores a partir de 2025. Sí, no futuro e non no actual, como dicides vos. Ademais, tamén creo que mencionástedes relacionado con isto, sí, que non podemos sustentar aos cidadáns cos nosas novas industrializacións, porque a industria, o avance, bueno, outro exemplo máis do Foro Económico Mundial, onde se reflicte que a dixitalización das propias industrias pode empoderar tamén a nosa humanidade e a nosa sociedade moderna. A miña compañeira Daniela xa expuso os nosos dous primeiros argumentos. Un primeiro argumento de recuperación económica e outro de innovación, cos que defendemos a nosa postura totalmente a favor fronte á cuestión exposta, baseándonos na nosa tese. Se Europa quere liderar o mañá, debe construílo hoxe. E paso mesmo agora a expor o noso terceiro e último argumento. Sí? A industria conleva innegablemente un aumento na contaminación. Como esperades crear un futuro se o poñedes en risco coa creación de novas industrias? É que vos non nos estades evidenciando que a industria ten que ir levada á contaminación. Nós volvemos ao mesmo, é unha oportunidade, un novo modelo de industria, estades obcecados na industria vella. Evidenciámolo con esto de G-Ciencia, onde a UDC propón xerar hidróxeno verde en buques metaneiros, de maneira que sería unha industria sostible. Como ia dicindo, eu defenderei o noso terceiro argumento de dependencia de mercados externos. É que Europa é vulnerable. É un exemplo claro desta vulnerabilidade observouse en 2021, co bloqueo do canal de Suez, cando o buque Evergreen irrompeu unha das principais rutas marítimas, provocando perdas estimadas en 9.600 millóns de dólares diarios, que sí, por si os volo preguntades, poderían ser empregados neste novo comercio de industria limpa. É que para mitigar este tipo de riscos, a Unión Europea está a tomar medidas, como poden ser o Pacto por unha Industria Limpia ou o Plan para a Enerxía Asequible, lanzados pola Comisión Europea. É que, ademais, proxectos como poden ser a mina de wolframio El Moto en Cidade Real destacan como estratnéxicos para a Unión Europea. É que esta propia mina, que se espera que este en funcionamento en 2027, podería satisfacer máis do 20% da demanda europea deste metal, reducindo desta maneira a dependencia de produccións externas. É que impulsar a industria local non só reforza a economía europea, senón que tamén proporciona unha maior independencia e estabilidade fronte a irrupcións nas cadeas de suministración globais. Porque, por todo isto, a reindustrialización en Europa non é só unha opción, senón unha necesidade totalmente estratéxica para garantir a nosa autonomía económica, a estabilidade dos nosos mercados e a nosa competitividade a nivel global. Porque, nun mundo cada vez máis volátil, depender de produccións externas significa acertar riscos e vulnerabilidade. E, se Europa quere liderar o futuro, debe construílo con decisión, apostando por unha industria innovadora, sustentable e, sobre todo, forte. Por último, permítanme recordarlles a nosa tese. Se Europa quere liderar o mañá, debe construílo hoxe, porque, recorden, o momento de actuar é agora. Moitas grazas. Altri non. Todos coñecemos este lema. É a voz de todo un pobo loitando contra os intereses particulares das grandes multinacionais. Non hai máis que ver os telexornal para ver a realidade. A reindustrialización en Europa únicamente traerá contaminación e descontento social. Vertidos nas rías, chemineas máis altas que a Catedral de Compostela e o fétido hedor xa coñecido pola industria da papelera de Pontevedra. Este é o futuro que nos agarda se seguimos por este mesmo camino. O equipo rival considera a foto do meu compañeiro como arcaica. Tal vez pode selo. Este informe fala dos graves danos que cometerá Altri, unha fábrica que aínda non está en funcionamiento. Esto non é información arcaica, señores. Podédeslle preguntar seguro aos centenares de persoas que hoxe mesmo se manifestaron en contra desta macrocelulosa. Bos días, o meu nome é Miguel Palacios González e hoxe estou aquí para defender a nosa postura, radicalmente en contra dunha reindustrialización en Europa. Para eso baseámonos na nosa tese Camiñemos cara ao futuro, aprendendo do pasado. E eu defenderei o noso derradeiro argumento, o de futuro. E é que non vos enganen, a reindustrialización en Europa ten un único obxectivo, aumentar os beneficios das grandes empresas. Xa o demostraron cando deslocalizaron os seus centros de producción durante a crise para producir máis a un menor custo. E se agora queren voltar, non é para cumplir os obxectivos climatolóxicos acordados polos 27, nin para mellorar a sociedade na que vivimos. Veñen para maximizar os seus beneficios á nosa costa. Sí. E teñen algún evidente que evidente este, porque nós ensinamos dos traballadores e do medio ambiente, pero parece que non son suficientes para vós. Entón, se tedes vostedes algunha? Non sei exactamente cal é a parte da que carecemos de artigos, non? Mais baseámonos principalmente neste documento, a emenda a Draghi por un debate urxente do futuro de Europa. Este documento debate punto por punto o informe Draghi, no que se basea toda a política de reindustrialización da Unión Europea. Nel deféndense posturas tales como que a industria conleva necesariamente contaminación, aínda que sexa verde, aínda que haxa proxectos europeos. O sistema que temos ata agora, o de producir máis, máis e máis, non só pon en risco os recursos naturais que xa están véndose, que están a piques de desaparecer, senón que ademais pon en risco de colapso a nosa sociedade. Debemos transitar dunha economía de consumo a unha economía de dereitos humanos, como di o propio relator especial das Nacións Unidas para os dereitos dos traballadores e a extrema pobreza. Non podemos combatir o cambio climático cos beneficios obtidos a partir das empresas contaminantes. Debemos cambiar o sistema, debemos cambiar a nosa base, debemos acadar un sistema de consumo responsábel. Non buscamos producir máis, buscamos consumir menos e con isto producir menos, unha alternativa verdadeiramente sustentábel. Sí. Pero entón non creen que vostedes nos están a dar a razón, porque nós apostamos por industrias máis sostibles. Como xa dixen antes, a industria, aínda que sexa máis sostible, implica contaminación. Sexa cal sexa o plan, dende a súa produción ata a súa execución. Sempre estamos contaminando. Acaso pretenden dun día para outro pechar todas as fábricas xa existentes no resto do mundo? Non, eso non vai pasar. A industria, aínda que contamine menos, contamina. E ata agora xa o vimos. Sempre podemos invertir parte do que gañamos e intentar solucionar os estragos co que gañamos os cartos, pero este sistema non funciona. É por eso que debemos apostar por un futuro verde, un futuro limpo. En lugar de investir en fábricas, que como xa dixen, poderían provocar contaminación e descontento social, como xa fan, nos propoñemos invertir en fórmulas que permitan desligar os ingresos do traballo. Fórmulas que permitan mellorar a calidade de vida dos nosos cidadáns. Esto, claramente, provocará un dano no produto interior bruto. Pero acaso eso importa? Que preferimos? As riquezas dos poderosos ou o benestar da nosa sociedade? Nós o temos claro. Debemos apostar por un futuro de decrecemento, un futuro de economía circular, onde a reciclaxe e o aproveitamento dos recursos sexan a parte fundamental, como tamén o fai a alianza máis alá do decrecemento, un mundo sostíbel, neste informe. Ademais, quero recalcar que a postura do equipo rival de autoabastecerse eles mismos ten unha similitude, se me disculpades, extraordinariamente enorme, coa autarquía, Gustaríame, se podedes na vosa conclusión, que citárades algún estado autárquico non autoritario, porque creemos que posturas que neguen a libre circulación e o intercambio de bens son moi perigosas. Moitas grazas. Regar estas flores parece un acto sinxelo, pero facémolo co fin de transmitirvos que se queremos unha Europa mellor, apostar pola reindustrialización non é unha opción. Por iso, vou demostrar a nosa postura a través dos nosos tres sólidos argumentos, pero antes vou refutar a tese do equipo contrario. En primeiro lugar, quero recalcar que a vosa postura é: se Europa quere liderar o mañá, debe construír hoxe. Como ides apostar por un futuro brillante se non estades ofrecendo ningunha alternativa fiable? Ademais, imos rebatir o voso primeiro argumento, o de recuperación económica, que foi refutado polo meu compañeiro Manuel, utilizando unha gráfica do Foro Económico Mundial coa que demostrou que a robotización está xerando cada vez maior cantidade de empregos. O segundo argumento é o de saúde. Para refutar este argumento que utilizou para refutar o voso argumento de innovación, utilizou o exemplo da Ría de Arousa, no que, para demostralo, utilizou a emenda Draghi, un documento que indica perfectamente que as novas industrias non poden garantir cumplir as normativas europeas. E, finalmente, voume centrar no voso argumento de dependencia, que refutou o meu compañeiro Miguel, dicindo que pretendedes autoabastecervos, pero é que isto é imposible sen defender un sistema autárquico. Non hai ningún exemplo en todo o mundo que no que tendo un sistema de autoabastecemento non teñan un réxime autárquico. Agora voume centrar na postura que defendeu o noso equipo. Primeiro, apostamos polo futuro. Demostramos claramente que reindustrializar supoñería un elevado custo. Se as industrias tamén queren voltar a Europa, non é para cumplir esas normativas, como xa o di a emenda Draghi. Na que se explica punto por punto que a reindustrialización non beneficia a Europa. Ademais, ao contrario que vostedes, nós sí que ofrecemos unha alternativa, alternativa do acrecemento, na que nos centramos en que debemos basear a nosa economía en consumir menos. O segundo dos nosos argumentos, os empregos de futuro son outros, non é a industria, son a robotización. Europa debe estar ao día para non quedarse atrás coas novas tecnoloxías. E finalmente, quero centrarme no argumento de benestar, no que demostramos que a reindustrialización non é garantía de novos postos de traballo. Agora quero lembrarlles por última vez a nosa tese. Camiñemos cara ao futuro aprendendo do pasado. Que escollen vostedes? Traer a industria a Europa e con isto o caos económico ou apostar pola saúde, o benestar e o futuro? Nós témolo claro, queremos unha industria ecolóxica. Moitas grazas. Hola, yo soy Lola Vela y mis amigas me han traído los regalos anteriormente nombrados para mí. Muy buenas tardes, jurado, público y equipo contrario. Yo soy Lola Vila, la conclusora del IES Afonso X Sabio. Empezaré comentando la actuación del equipo contrario en este debate, que han defendido su postura en contra con su tesis. Caminaremos hacia el futuro, aprendiendo del pasado, refutada por mi compañera Daniela, que en su perspectiva intervención, diciendo que la tesis nos da la razón. Caminaremos cara al futuro aprendiendo de los errores del pasado. Ahora comentaré el primer argumento, el futuro, donde nos dicen que estar en contra de la reindustrialización no estar en contra del avance. Y mi compañera respondió que la industria es el verdadero avance. También en su segundo argumento de bienestar, donde, como mi compañera Daniela dijo, están hablando de ejemplos actuales, pero nosotras estamos hablando de una futura industria. Su tercer argumento de salud, nos hablan de que han encontrado microplásticos en cuerpos humanos. Esto está claramente refutado por mi compañera Daniela, que asegura que lo que estamos buscando es una reindustrialización en un futuro, mientras ellos nos están poniendo ejemplos actuales. También dicen que la reindustrialización contamina, pero no solo lo evidencian. En cambio, nosotras les hemos enseñado varias evidencias a lo largo de las intervenciones, como por ejemplo esta de la G-Ciencia, que la UDC propón xerar hidróxeno verde en búnqueres metaneiros coa calor residual dos motores. También aquí mi compañero me pidió que añadiera una información o unas evidencias, pero esto va en contra de la acta de evaluación. Ahora, si me permiten, voy a proceder a comentar nuestra actuación. Nosotros hemos presentado la tesis de si Europa quiere liderar el mañana, debe construirlo hoy, que defiende nuestra postura totalmente a favor sobre la pregunta propuesta. Esta la hemos complementado con nuestros tres argumentos. Un primero expuesto por mi compañera Daniela, que defiende que la industria no solo impulsa una recuperación económica, sino que también favorece sectores clave como el transporte y la logística, generando un empleo estable y sostenible. El caso de As Pontes demuestra cómo la industrialización puede transformar una región. Además, los empleos industriales ofrecen mejores condiciones de salarios y laborales y salarios más altos que otros sectores como el turismo. Nuestro segundo argumento afirma que reindustrializar Europa significa volver al pasado, sino construir una industria más innovadora, eficiente y sostenible. Por último, nuestro tercer argumento asegura que favorecer la industria local en Europa significa garantizar una economía más robusta y cadenas de suministro más seguras. Para reducir este tipo de riesgos, la Unión Europea apuesta por la reindustrialización. La reindustrialización refuerza la estabilidad y autonomía en Europa En un mundo cada vez más incierto. Y ahora, déjame hablarle de los viajes de mis compañeras. La primera fue a Francia y compró esta Torre Eiffel, hecha en China. La segunda visitó Londres y nos trajo este bonito oso de peluche, hecho en China. Y la tercera visitó Italia y nos trajo esta bolsa de la Torre de Pisa. ¿Sabéis dónde está hecha? En China. Europa se está convirtiendo en un parque temático fabricado en China. No podemos permitirnos vivir en un falso mundo europeo, fabricado todo lejos de nuestras fronteras. Si Europa quiere liderar el mañana, debe construirlo hoy. Así que pensemos hoy en Europa y no en China. Muchísimas gracias. Deixamos constancia do aviso por exceder o límite de máis de 10 segundos. Máis alá diso, nós como xurado imos deliberar nos minutos e damos vos o feedback. Gracias.